Bo día a todos e a todos. Dá comezo o pleno ordinario de 13 de 4 de 2018 do Concello de Pontevedra. Primeiro punto da orde do día, aprobación dos borradores das actas das sesións ordinaria e extraordinaria do 16 do 3 de 2018. Algúnha intervención sobre esa cuestión? Se non hai intervencións, danse por aprobadas as actas do día 16 por unanimidade. E pasamos á parte resolutiva, punto número 2, expediente de modificación de crédito 5-2018, aprobación inicial. O señor secretario ten a palabra para ler o dictamen da Comisión Informativa correspondente. Vale. A Comisión de Economía e Facenda Especial de Contas, na sesión do 6 de abril de 2018, acordou someter a ditame o expediente de modificación de crédito 5/2018 de aprobación inicial, obtendo o seguinte resultado. As abstencións dos concelleiros de Marea de Pontevedra e Cidadáns e a favor 7 concelleiros do BNG, Partido Popular e PSDG-PSOE. Nada máis. Moitas grazas, señor secretario. Ten a palabra o señor González Carballo. Moitas gracias, bos días. Ben, para facer uns pequenos apuntes desta modificación, decir que ascende a casi 957.000 euros e, fundamentalmente, para financiar os incrementos producidos nas obras de Aquaes, unha vez que xa se pecharon as contas do proxecto e, digamos, é necesario orzamentar 767.503 euros para esta finalidade. Agora ben, parte desa cantidade xa a tiñamos consignado ano pasado, por tanto, non son esos 767.000, senón que menos. Outra dos aspectos desta modificación é financiar as obras de emerxencia no acceso a Monte Porreiro, en concreto na Avenida de Bos Aires, que supoñen 317.000 euros. E, por último, dúas cuestións. Unha, para dotar maquinaria, mobiliario ás dependencias do mercado, toda vez que o crédito está agotado polos fondos EDUSI, por tanto é necesario incrementalo, e tamén un convenio coa Consellería, en concreto co Instituto de Estudos do Territorio, para realizar ortofotos xeorreferenciadas e, ao mesmo tempo, imaxes de alta resolución que nos van a permitir unha mellora sustancial na cartografía municipal. Todo isto se financia con baixas e con remanente de tesorería para gastos xerais e, en todo caso, por último, agradecer o voto favorable dos resto dos grupos políticos porque, digamos, son cuestións de funcionamento e son cuestións necesarias para poder facer frente ás obrigas deste Concello por estas cuestións. Moitas gracias. Moitas grazas, señor González Carballo. Alguna intervención? Se non hai intervención, sométese o punto a votación. Votos en contra da modificación de crédito, ningún. Abstencións, dúas. Votos a favor, apróbase por maioría da corporación. Punto número 3, ratificación do acordo da Xunta de Goberno Local en relación ao informe municipal de procedimento de aprobación do Plan Básico Autonómico formulado pola Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio da Xunta de Galicia. Señor secretario, ten a palabra para ler o ditamen da Comisión Informativa. Moitas gracias, señor alcalde. A Comisión de Ordenación do Territorio, Urbanismo e Medio Ambiente, na sesión que tuvo lugar o 10 de abril de 2018, acordou ditaminar favorablemente por unanimidade a ratificación do informe municipal no procedimento de aprobación do Plan Básico Autonómico formulado pola Dirección Xeral de Ordenación do Territorio e Urbanismo da Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio da Xunta de Galicia. Moitas grazas, señor secretario. Señora Gulías Torreiro, ten a palabra. Bueno, pois moi bo día a todos e a todas. En principio, describir brevemente
o contido dos informes que se envían dende o Concello. Como todos vostedes saben, o PBA é un instrumento de planeamento para intentar axudar ou resolver algúns problemas derivadas da propia xestión do urbanismo, sobre todo o que ten que ver co tema do planeamento. Dende a Dirección Xeral de Ordenación do Territorio e Urbanismo da Xunta de Galicia se solicitan informes municipais de diversa índole para complementar e para ver as conclusións que teñen os técnicos e as técnicas municipais sobre este informe. Concretamente, se solicita informe da arquitecta, adscrita á Oficina Técnica de Arquitectura e Planeamento do Servicio de Medio Ambiente Natural, tamén se informe o arqueólogo municipal e tamén asesoría lingüística. O que se aprobou e o que se acordou tanto en Xunta de Goberno como na propia Comisión de Urbanismo enviar os informes nos que tiveron acceso no expediente municipal, e dentro destos informes se relatan unha serie de eivas en casi todos os aspectos tratados. Chama a atención, por exemplo, como resalta a propia arqueóloga, pois a non inclusión da base militar General Morillo no que se refire ás zonas de afección de infraestructuras. Tamén chama atención por resaltar do Servicio de Medio Ambiente Natural pois que no plano se marca un parque eólico no Acival que non se corresponde, e o arqueólogo municipal fai diferentes consideracións sobre o contido das fichas e a pouca utilidade que se ve por algunha deficiencia importante. No caso da asesoría lingüística, para mostra un botón e hai varias cuestións a resolver, pero, sen dúbida, a máis ilustrativa a corrección do santuario da Nosa Señora Refuxio da Divina Peregrina, que no Plan Básico Autonómico consta como Refuxio a Divina Pereira. Estas son cuestións bastante de bulto e que consideramos que hai que correxir, por eso mandamos os informes, pero aparte, unha vez consensuado cos técnicos e coas técnicas municipais, entendíamos que podíamos aproveitar este instrumento, que debe ser un instrumento accesorio, un instrumento que debe resolver certas dúbidas para solicitar aclaracións sobre diversas cuestións que nos parecen interesantes. Son tres en concreto. A primeira delas sería a aclaración con todas as modificacións legislativas que saben vostedes que foron demasiadas, a aclaración do que pasaría con aqueles soares que se encontran en parcelas que entestan con diferentes viais, algúns deles existentes, outros pendientes de facer, de construir. Por outro lado, o concepto de edificacións tradicionais. Saben vostedes que na lei se contempla como edificación tradicional todo aquilo que foi construído antes do 75, e isto inclúe diferentes supostos nos que solicitamos aclaración, é dicir, que pasa con aquelas fábricas, non, ou con aquelas naves feitas de bloques ou de uralita, non, ou de fibrocemento, que son consideradas pola lei como edificacións tradicionais, e sobre todo que acontece con estas cuestións, non, que están, estas construcións que están fora de planeamento. E por iso que solicitamos pois que se nos aclare, non solamente para o Concello de Pontevedra, posto que estas son cuestións que xorden en todo Galiza e en todos os concellos, e intentamos que teñamos uns criterios que non bailen en función da interpretación do técnico ou da técnica correspondente. E por último, tamén solicitamos pois que, tendo en conta a previsión da inminente aprobación do Gran Montecelo, que se derrogue o proxecto sectorial de Montecarrasco, que tamén constaba no PBA. Máis nada. Moitas grazas, señora Gulías. Señor Moreira Ferro, ten a palabra. Sí, gracias, señor presidente. Muy buenos días. Bien, vaya por delante que vamos a apoyar este informe de los técnicos, que a fin de cuentas, bueno, si todos los errores que se detectan son esos, yo creo que el documento está bastante bien logrado. Sí que me llama la atención que no haya intervenido aquí el gurú del urbanismo, el señor Mosquera. Realmente esto es un paso novedoso, ¿no?, en el bloque nacionalista gallego. Por lo tanto, lo que sí se le olvida, que ahora entiendo por qué no ha intervenido el señor Mosquera, lo que sí se le olvida, señora Gulías, es que una mención a para qué sirve el Plan Básico Autonómico. El Plan Básico Autonómico sirve, entre otras cosas, y tome nota de esto, tiene que servir como referencia para la elaboración de un plan general. Y esto es lo que tenemos que hacer aquí en Pontevedra, un nuevo plan general. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Moreira. Señora Gulías, quere aclarar algo? Tomo nota, señor Moreira.
Leolle un extracto do informe do arqueólogo para que vostede tamén, se lle parece ben, tamén tome nota, porque vexo que non o leu. Puxenlle algúns exemplos, algún deles de considerable calado, pero digolle, o arqueólogo di, con respecto ás fichas, só cabe decir que non serven para nada, resultan un documento absolutamente inútil para os fins para os que se supón que foron elaboradas. Isto pódese comprobar en casos como a ficha do centro histórico. Recoméndolle que tome nota, que lea os informes e que despois eu lle agradezo todas estas cuestións que podemos compartir onde vostede queira. Dito isto, sometemos a votación a ratificación. Sí, acordo de dictamen, acordamos a ratificación do informe. Sometemos a votación a ratificación do acordo da Xunta de Goberno Local en relación co informe municipal a respeito deste plan básico autonómico. Votos en contra de ratificar esas alegacións? Ningún. Abstencións? Ningunha. Votos a favor? Apróbase por unanimidade de todos os concelleiros e concelleiras presentes neste pleno. Pasamos ao punto seguinte, que é o punto número 4, aprobación definitiva do estudo de detalle na Rúa Valdecorvos en execución do convenio urbanístico para reaxuste de aliñacións e reurbanización de espacio público con rehabilitación do lavadoiro de San Amaro. Señor secretario, ten a palabra para ler o ditame informativo da comisión. Moi ben. A Comisión de Ordenación do Territorio, Urbanismo e Medio Ambiente, na sesión que tuvo lugar o 10 de abril de 2018, acordou por unanimidade determinar favorablemente a aprobación definitiva do estudio de detalle para o reaxuste de alineacións na Rúa Valdecorvos en execución do convenio urbanístico entre o Concello de Pontevedra e don Julio Araújo Loureiro para reaxuste de alineacións e reurbanización de espacio público con rehabilitación de lavadoiros en Amaro, Mourente. Así mesmo, facilitousevos unha adenda á proposta de aprobación definitiva do estudio de detalle, modificando o punto segundo porque unha transmisión da titularidade dos predios afectados en lugar de señora Araujo Loureiro, agora a favor de Ignacio Diz Gómez, don Fernando Lois Vidal e don Susana Ferreiro Rodríguez. Moitas grazas, señor secretario. Señora Gulías Torreiro, ten a palabra. Pois moitas grazas de novo. Foi un tema tratado na comisión con un voto unánime por parte de todas as formacións políticas. Simplemente explicar brevemente do que se trata, que entendo que todos e todas xa saben. Trátase dun estudio de detalle, máis un convenio, en relación a un terreo situado cerca da capela de San Amaro. O que se trata e o que se aprobou definitivamente é aprobar este estudio de detalle que consta con todos os informes favorables do Concello e tamén con un informe favorable da Xunta de Galicia, da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. Neste informe, a Xunta de Galiza recolle que non só non provoca ningún tipo de afección negativa sobre o ben protegido, senón que axuda a dignificar o espacio inmediato. Estamos a referir ao entorno da capela de San Amaro. Tamén se chega a acordo de promover unha actuación de reurbanización, de acondicionamento do espazo público, como xa mencionei, por unha cuantía de 105.814,49 euros. Tendo en conta que consta con todos os informes favoráveis de todas as administracións, que vai a ser tamén un paso nunha adecuación e nunha construción dun entorno, un espazo público máis agradável, entendemos e solicitamos que se manteña o voto da comisión. Moitas grazas, señora Gulías. Algúnha intervención? Non hai intervencións. Sometemos a votación o punto. Votos en contra da proposta. Ningún. Abstencións. Ninguna. Votos a favor. Apróbase por unanimidade da corporación. E pasamos ao punto número 5, recoñecemento extrajudicial de créditos correspondentes a facturas presentadas pola empresa CESPA por importe total de 24.484 euros. Señor secretario, ten a palabra para ler o ditame informativo. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión de Economía e Facenda Especial de Contas na sesión do 6 de abril de 2018 acordou ditaminar favorablemente a proposta de recoñecemento extrajudicial de créditos correspondentes ás facturas presentadas pola empresa CESPA por importe de 24.484,66 euros, cos votos a favor de 8 concelleiros do BNG, PP, Partido Popular, Partido Socialista, Ouro Español e Cidadáns, e a abstención dun concelleiro de Marea de Pontevedra.
Moitas grazas, señor secretario. Algúnha intervención? Non hai intervención. Sométese, polo tanto, o punto a votación. Votos en contra deste recoñecemento extrajudicial de créditos? Ningún. Abstencións? 2. Votos a favor? 23. Apróbase por maioría da corporación. Punto número 6. Ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso de proposta da alcaldía para implantación do libro de actas electrónico en aplicación do decreto 24/2018 do 15 de febreiro sobre os libros de actas e de resolucións das entidades locais galegas. Isto tratouse na xunta de portavoces, incluíse na xunta de portavoces, non hai ditamen, obviamente, polo tanto, temos que conocer o posicionamento dos grupos, non hai ningún problema para que se trate o punto por urxencia, polo tanto, tratamos o punto por urxencia. Algúnha intervención sobre esta cuestión? Non hai ningunha intervención. Está o tema suficientemente claro. Polo tanto, sometemos a votación. Votos en contra da proposta? Ningunha. Abstencións? Tampouco. Sí, 2 abstencións. Votos a favor? 23. Apróbase por maioría da corporación. Punto número 7. Ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da proposta do BNG de apoio ás reivindicacións da plataforma de afectados pola PO 531. Hai informe aquí? Non, hai ratificación de urxencia. Ben, por lo tanto, sometemos a consideración dos grupos. Apróbase a urxencia? Ben, pois, entón, sí. Sí, bueno, hai un punto seguinte que fai referencia tamén a esta actuación da 531 e que, en todo caso, os grupos poden falar das dúas cuestións e logo sométese a votación de forma diferente. Vale. Ten ditamen o do Partido Popular, pero vos non. E falta un que non ten ditamen e hai que ratificar a urxencia. Bueno, pues está ratificada a urxencia e damos a palabra ao señor Gómez Xunqueira. Ben, pois moitas grazas, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Veñen dúas mocións a este pleno motivadas polo feito de que se atopa en exposición pública o proxecto de construción dunha senda peonil e ciclista na PO 531 entre a Devesa e Bretoña, nos concellos de Pontevedra e Barro. Entendemos todos, supoño, e todas, que o que se trata neste momento, nesta fase do proxecto, é que deberíamos facer aportacións para melloralo e facer así que mellore as condicións de vida dos nosos veciños e veciñas nas beiras desta vía de comunicación pois tan importante. Entendo que con ese ánimo constructivo é como veñen estas dúas mocións ao pleno e con ese ánimo deberíamos tratalas e con ese ánimo afronta, por lo menos o noso grupo, o grupo de goberno, o trato destas dúas mocións. En primeiro lugar, a presentada polo grupo do BNG transmite literalmente as demandas da plataforma de afectados pola PO 531 na que os veciños e veciñas que viven nese ámbito demandan unha maior seguranza viaria porque consideran que iso vai redundar, evidentemente, como está máis que demostrado, pois na súa calidade de vida, no feito, por exemplo, de que poidan sair das súas casas sin temor a ser atropeladas e atropelados. Por iso piden que se contemplen neste proxecto rotondas que, por suposto, calman o tráfico e son moito máis seguras que a versión actual, que teñan continuidade os traxectos peonís, tal e como se recolle na moción, ou que a Xunta cumpla os acordos os que se chegou no ano 2010 para darlle un carácter de travesía urbana a esta vía, convertir o que actualmente é unha estrada nunha travesía urbana. Todo iso son medidas e propostas que nos parecen razonáveis, sensatas, acaídas, e por iso solicitamos o apoio desta corporación.
Entendemos que o mesmo espírito constructivo debeu ou debería ter o Grupo do Partido Popular cando presentou a súa moción solicitando que se inclúa nese proxecto, que se recolla, que exista un proxecto para dotar de saneamento a unha zona do Concello de Pontevedra, aí na zona da Devesa. Trátase, efectivamente, de 4 vivendas nun ámbito de 150 metros, as que se podería dotar de saneamento, porque actualmente non o teñen. Sin embargo, entendemos que a proposta do Partido Popular ten algúns problemas que son solventáveis e que se poderían arranxar. En primeiro lugar, o mesmo Ministerio que a Xunta de Galiza son extraordinariamente reacios a permitir a instalación de redes de saneamento debaixo das súas vías. E ás veces iso é incluso comprensible, porque son decisións técnicas, xeneran problemas, e efectivamente ese problema existe. E ademais, isto digo yo xa por experiencia propia e por experiencia que poden contrastar con compañeros seus, que é moi difícil coordenar dous proxectos no mesmo ámbito, pero de dúas administracións diferentes, con obxectivos distintos, con tempos de tramitación que non son iguais, con execucións diferenciadas, elaborados por empresas diferentes, etc. É realmente moi complexo. Sin embargo, consideramos que é posible superar estes condicionantes e conseguir unha moito mellor redacción, tal e como intentamos propoñer na comisión. Ali quedou feita unha emenda a esta súa moción. Emenda que paso a ler. Propoñemos cambiar a parte resolutiva por outra que diga instar a Xunta de Galiza a incluir o proxecto de rede de sumidoiros na Devesa no proxecto de senda a Devesa Bretoña pola Axencia Galega de Infraestructuras. Ben, que se gaña con esta emenda do BNG? Que reducimos todo a un único proxecto, vale? Fíxense que non facemos referencia aquí ao financiamento desta rede de sumidoiros. Podíamos poñer aquí unha referencia a que isto se pague con 1,5 millón do segundo convenio que a Xunta ten aínda sin gastar. Podía poñerse, vale? Non quixeron investirlo no Gafos, hai 1,5 millón de euros, podía gastarse nesta zona de saneamento. Pero non o poñemos, porque, xa lle digo, vamos con ánimo constructivo e con intención de que isto se faga. Hai máis xeitos de financiar isto. Podemos pensar en un convenio no que o Concello asuma ese financiamento. Pero non temos aínda o proxecto rematado, de feito non temos aínda o proxecto, o que temos é un estudo e parece que o mellor é ir quemando etapas de unha en unha. Reclamemos a Xunta que o faga ese saneamento, que faga o proxecto dese saneamento, que o inclúa e deixemos para outro momento quen debe ocuparse de financialo, que tampouco é descabellado pensar que o pague o Concello de Pontevedra. Vale? Así que vayamos ao principal e redactemos unha moción que teña visos de poder cumplirse. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Señor Agustín Fernández, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Nós imos a votar a favor da proposta presentada polo BNG e consensuada cos veciños, porque nos parece coherente e respetuosa co que se ven mantendo dende fai moitos anos, porque o asunto da PO 531 se poden marcar nese tipo de proxectos que se pasan anos dando voltas e acaban por convertirse en promesas perennes do goberno do Partido Popular, xa sexa da Xunta de Galicia ou de Madrid. De feito, esta estrada sigue a espera das promesas e das obras pactadas polo señor Núñez Feijóo no ano 2010. Nunha das estradas con maior densidade de tráfico da comunidade autónoma, senón a que máis. 8 anos despois, os veciños seguen a esperar. Supoñemos que dentro de pouco aparecerá alguén da Xunta e inaugurará unha maqueta ou inaugurará un plano e anunciará unha vez máis que se iniciarán en breve as obras prometidas no 10, no 11, no 12 e, sobre todo, cando hai ano electoral. E, mentras, se nos aparece con esta nova obra, o parecer complementaria, financiada con fondos europeos, que a nós, evidentemente, non nos parece mal.
sempre que se respete o acordado no seu momento. O que nos parece mal é que se estea a xogar cos veciños e incluso cos concellos, que se estea a manipular, a sacar peito por cousas que xa deberían estar absolutamente rematadas, non? E isto é unha práctica sistemática destes gobernos. Nudo de Bomberos, Hospital Montecelo, PO 531... Para o único que se deron presa foi para consolidar a ENCE 60 anos máis. Foi a única presa que lles apretou. E en canto á proposta do Partido Popular, a nós parecenos extemporánea, que está fora de lugar, que non se pode utilizar un asunto plantexado polos veciños para meterlle o dedo no ollo ao goberno municipal. Porque, mire, señor Moreira, a este goberno, desgraciadamente, sobran motivos para meterlle o dedo no ollo, non? Pero plantexar esta moción a sombra dunha iniciativa dos veciños é inadecuado. Evidentemente, nós non llevamos a decir como teñen que facer oposición vostedes, pero nós non imos a colaborar na súa estrategia de oposición. Nós temos outro xeito. Por iso non podemos apoiar a súa proposta. En todo caso, sí que parece moito máis razonable a emenda que plantexa o BNG. E xa postos a pedir, o lóxico é que sea a Xunta de Galicia quen asuma esas obras, ao igual que debería ter asumido o saneamento no rural ou, como ben comentou o portavoz do BNG, o saneamento do río Gafos. Pero esta Xunta sabe pouco de cumplir os compromisos con Pontevedra. Por lo tanto, nós anunciamos o noso voto favorable á iniciativa presentada polos veciños e polas veciñas, o noso voto favorable á emenda do BNG e a nosa abstención á proposta do Partido Popular. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández González. Señor Moreira Ferro, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bueno, pues el pasado jueves 22 de marzo, nosotros, después de que se anunciara en el DOGA la puesta en la información pública de este proyecto de plan de sendas en la carretera PO 531, a Villarcía, nos reunimos con los vecinos en Adevesa, les expusimos el proyecto, les invitamos a hacer alegaciones y les pedimos que tomaran nota de todo lo que querían para esa carretera, más allá del plan de sendas, del proyecto de sendas, y así lo hicieron y, por lo tanto, les agradecemos que hayan presentado este escrito con estas alegaciones que nosotros le pedimos. Hoy lo traen aquí, por supuesto, que lo vamos a aprobar porque nosotros lo hemos pedido. Sería absurdo que ahora no apoyáramos estas peticiones. Por lo tanto, en cuanto a esta cuestión, tiene todo nuestro apoyo, ya lo tenían desde el día 22 de marzo y hoy lo vamos a ratificar. En cuanto a nuestra propuesta para que se aprovechen unas obras que se van a realizar para ya meter los tubos para el saneamiento, hombre, yo creo que esto es la pura lógica que piden de los vecinos y que se pide en general. Una de las críticas más frecuentes y lógicas y entendibles de muchos vecinos es que no entienden cómo una administración abre una zanja para meter un tubo, tapa, a los 3 meses viene la misma administración u otra administración a levantar, abrir la misma zanja para meter otro tubo, y esto es el cuento de nunca acabar. Me parece muy lógica la petición que nos hacen. Esta moción, para aquellos que no lo sepan, de los miembros de la corporación, la traemos porque fue una de las peticiones que nos hicieron los vecinos, porque hubo una vecina que levantó la mano y dijo, ¿y por qué no aprovechan ahora para ponernos el saneamiento, que somos 4 casas? Y el señor portavoz del Partido Socialista, que entiendo que no conocía esta información, igual esto le hace rectificar su posicionamiento, debe saber que estos vecinos presentaron cada uno de ellos un escrito por registro del ayuntamiento pidiendo que se les ponga saneamiento. Con lo cual, usted, al tildarnos extemporáneos, yo no me doy por aludido, está usted diciéndole a estos vecinos que actúan de forma extemporánea y que el Partido Socialista no va a apoyar que estos 4 vecinos tengan un servicio básico como es el saneamiento. Allá usted, allá el Partido Socialista, yo no respondo por el Partido Socialista y usted tendrá que explicarles que no quiere que estos vecinos que están a pie de una carretera que conecta Pontevedra con Vilagarcía no tengan servicio de saneamiento, un servicio básico. Y en cuanto a la propuesta, en cuanto a la intervención del bloque nacionalista y a la enmienda que presentan, dicen argumentos peregrinos, ¿no? En primer lugar, que es muy complicado que la Xunta admitan que en redes autonómicas se instalen tuberías. Hombre, pues lo han hecho en muchos sitios y en Pontevedra en particular. En la carretera en Bora, en la carretera que va del Pino a Bora, pues hay tuberías y es una red autonómica. En Xeve
pois a Xunta de Galicia metió saneamento e é unha carretera autonómica, con lo cual esa excusa, desde logo, tendrá que buscar outra, pero esa non é de recibo. Son 4 casas. Hombre, decirme que hai que hacer un proyecto para 4 casas como excusa para dilatar la solución, pues usted lo verá, ¿no? Pero creo que es muy lógica la petición de los vecinos y desde luego nosotros la vamos a defender con uñas y dientes. Y luego da a entender que esto es una competencia que no es suya, una vez más. Es que para ustedes nada es suyo. El transporte, a Xunta de Galicia. Infraestructuras, eso cousa da Xunta de Galicia. Estos son frases que escuchamos reiteradamente del alcalde y de miembros del Gobierno. Servicios sociales, que eso da Xunta de Galicia. Saneamiento, el colmo, que eso da Xunta de Galicia. Hombre, cuando la ley de bases de régimen local, en el artículo 25, dice claramente que todos los municipios tienen que prestar, entre otros servicios, el de alcantarillado y el de tratamiento de agarres sudurales, pues hombre, y ustedes se empeñan en decir que no es cosa suya. Vamos a ver. Luego, problema de coordinación. Pues, ¿qué problema hay? En el convenio que firmaron con Fomento para la carretera nacional, pactaron hacer una coordinación para que mientras mientras Fomento hacía la obra de mejora de seguridad vial en superficie, ustedes hacían el saneamiento. Pero es que es pura lógica. Si queremos usar con cierta eficiencia los recursos públicos, oye, cuando una administración abre una zanja, aprovechamos para meter los servicios. Pero es que esto sí que es el ABC del manual del concejal, ¿no? O debería ser el ABC del manual del concejal. Y ustedes no lo quieren ver. Ustedes siempre, a culpa de Xunta. Eso é a Xunta. Bueno, era Xunta menos entre el año 2005 y 2009. Aí non era Xunta, aí era todo culpa de outras administraciones. En fin, a lo que vamos. Hablamos de un servicio básico. 4 casas. Una obra que le van a abrir la zanja ya, hombre, que solo van a comprar el tubo y meterlo. Y se empeñan en poner pegas, pues mire, allá ustedes, allá ustedes. Yo, desde luego, el Partido Popular va a defender esta petición de los vecinos, porque esta fue una petición que nos hicieron en esa reunión, que, por cierto, no les vi a ustedes explicarles ningún proyecto, tuvimos que ir nosotros a explicárselo, estamos encantados de explicárselo, y, desde luego, nosotros vamos a defender algo tan sencillo como que 18 años después ustedes le pongan un servicio básico a unos vecinos que no tienen un servicio básico como es el del alcantarillado. Por lo tanto, no vamos a aceptar su enmienda y si quieren apoyar esta petición de los vecinos interesados, los particulares, esto no es una asociación que dice que habla en nombre de, no, son ellos los interesados que han presentado un escrito y no está el Partido Popular detrás esta vez, pues entonces, no, en otras sí que estamos, pero aquí no estamos detrás, lo han pedido ellos y por lo tanto vamos a defender esta petición de los vecinos. Si ustedes pues quieren seguir negando un servicio básico a los vecinos, allá ustedes. Nosotros vamos a rechazar esta enmienda, vamos a apoyar la propuesta del BNG que traen los vecinos y pedimos el apoyo para la propuesta que formulamos con el alcantarillado. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señor Moreira. Disculpas, señora Moreira, tiña pedido a palabra, eu non me din conta. Pois damos a palabra á señora Moreira, que se me pasou antes. Moitas grazas, bo día. En relación á proposta do BNG de apoio ás reivindicacións da plataforma de afectados da PO 531, imos a apoiala, vamos a votar a favor. En relación á do Partido Popular sobre os sumidoiros da Devesa, en esta proposta nos parece oportuno que se establezca un convenio de colaboración entre as dúas administracións, Concello de Pontevedra e a Axencia Galega de Infraestructuras. Falamos dun convenio, non dunha coordinación. A vontade política para solucionar os problemas das persoas é para o que estamos nos aquí. En caso que non cheguen un acordo conveniado, nos absteremos neste caso. Grazas, señora Moreira. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Pois, moitas grazas, señor alcalde. Señora Moreira, non entendo ben a súa intervención. É difícil que cheguemos aquí a un acordo coa Xunta. Supoño que están vostedes dispostos a apoiar a emenda que presenta o meu grupo, pero non entendín ben. E a respecto, e grazas ao Partido Socialista polo seu apoio. De todos xeitos, o que non entendo ben é a intervención do señor Moreira. Para mí que atraía a escrita de casa e viña xa coa idea de non chegar a acordo con ninguén, trucar como se puidese e enfrontarse todo o que puidese a ver se tensionamos este pleno ou algo, non sei, non se entende ben. A ver, é difícil poñer redes debaixo de saneamento debaixo das vías da Xunta, vostede mesmo dixo, pódese facer, igual que lle dixen eu, pódese facer, pero é complicado. Vayamos facilitando o camiño para chegar a iso e poñamos dentro do mesmo proxecto iso que hai que facer.
Pódese facer por medio de un convenio? Efectivamente, pódese, xa lle dixen eu. Xa lle dixen eu que non era descabellado que asumise o Concello a medio dun convenio. Claro que sí. Claro, non fai vostede máis que darme a razón, pero vayamos ao que estamos de acordo. Vayamos ao que estamos de acordo. E no que estamos de acordo é en que os veciños e as veciñas desta zona do Concello de Pontevedra precisan saneamento. Pois fagamos unha redacción que facilite que o teñan. Si isto non se vai facer mañán, que o proxecto non existe. Facilitemos ese avance. Vale? Xa por non entrar nas súas confusións entre a Xunta, o Concello, que sexa. Que quería? Que fose o Concello de Pontevedra a falar cos veciños para explicarles un proxecto da Xunta? O lógico será que vaya a Xunta, non? Non sei exactamente que facía vostede ali. Me lo explica. Que iba? En calidade de membro da Consellería, de concelleiro de Pontevedra, de diputado, non sei. Pero bueno, moi ben. Ao mellor iba porque era membro do Partido Popular. E confunden vostedes todas esas cousas. Vale? Que non son o mesmo. E logo, xa non entendo ben por que se nega vostede a entender como funciona o regulamento do Concello de Pontevedra. Imos votar a emenda do BNG de primeiro. Está presentada en tempo, en forma. Vale, ímola votar. De acordo? Xa veremos se sai a súa ou se sai a nosa. Vale? Moitas gracias. Grazas, señor Gómez Xunqueira. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, brevemente, non? O Partido Popular e o señor Moreira teñen un problema enorme de memoria selectiva, moi preocupante, non? Lembran algunhas cousas, pero outras non as acaban de lembrar moi ben, non? Entón, falan de que os veciños teñen que lembrar ou os veciños teñen que acordarse e tal. Mire, os veciños o que teñen que lembrar é que o Concello de Pontevedra asinou un protocolo coa Xunta de Galicia para dotar de saneamento a todo o rural de Pontevedra. Durante o bipartito, eses 4 anos malditos. Ese protocolo debería desenvolverse en 3 convenios. Se asinaron 2, falta 1. Se estuvera asinado ese convenio, todos os veciños de Alba terían saneamento. Pero a Xunta de Núñez Feijóo, a Xunta do Partido Popular, négase a firmar ese convenio. Por lo tanto, non utilice esa memoria selectiva tan preocupante porque, evidentemente, algunha responsabilidade terá quen goberna Galicia en este asunto do saneamento de Pontevedra, como a ten en que non teñamos nudo de bombeiros, como a ten en que estemos con o Hospital Montecelo todavía pendiente de ver se se fai cando xa tiña que estar feito, etcétera, etcétera, etcétera. Nada máis. Moitas gracias. Grazas, señor Fernández González. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Vamos a ver, al portavoz del BNG, yo le voy a leer la propuesta. Dice, a executar as obras de instalación do saneamento no lugar de Devesa e a levar a cabo as xestións oportunas coa Axencia Galega de Infraestructuras para coordinar con ela a execución das benditas obras. As xestións oportunas, aí cabe todo. Faga o que queira, un convenio, como se quere pedir a axuda da Unión Europea, me dá igual, pero fágao. E xa non lle estamos combinando a decir de que xeito ten que facer. Fágao. Os veciños interesados teñen o pedido. Non sei se recibiría os quitos, supoño que sí, porque o recibín. Teñen pedido ese saneamento nas súas casas. Fágao como queira, pero fágao. E o que lle están dicindo os veciños é que aproveiten as obras para facelo. Me dá igual. Píntelo de colores, se quere, pero fágao. Señor Agustín Fernández, do Partido Socialista, pois eu voulle ler o artigo 25 da Lei de Bases de Réxime Local. Dice, el municipio ejercerá en todo caso competencias en los términos de la legislación del Estado y las comunidades autónomas en las siguientes materias. Punto L. Suministro de agua, alumbrado público, servicios de limpieza viaria, de recogida y tratamiento de residuos, alcantarillado y tratamiento de aguas residuales. Señor Fernández, ¿qué parte de ese artículo es la que no entiende? Creo que está bien claro. Saneamiento, competencia municipal. Que una comunidad autónoma pues quiera colaborar y pueda colaborar con un municipio para ayudarle a hacer eso, pues puede hacerlo.
Hombre, pero ayudarle a un ayuntamiento que deja 6 millones de euros sin gastar, hombre, entenderá usted que creo que hay otras prioridades y otros ayuntamientos que sí necesitan recursos de otras administraciones. Desde luego, si no se sabe gestionar, pues yo creo que echarle la culpa aquí a maestro Armero de que no hay competencia, de que no hay saneamiento, que es una competencia municipal, yo creo que usted se pierde un poco en cosas que no solucionan los problemas de los vecinos. Por lo tanto, no vamos a aceptar la enmienda y defenderemos nuestra propuesta porque es lo que piden los vecinos. ¿Y en qué condición estaba yo? Pues mire, eso salió en el Diario Oficial de Galicia. Pudieron haber ido ustedes y explicarles porque es una cuestión que afecta a los vecinos de Pontevedra. Fíjese si afecta que le presentaron un escrito pidiendo mejoras para este proyecto y presentaron 4 escritos pidiendo el saneamiento. Fíjese si afecta. ¿En qué condición voy? En la que sea, voy. ¿Vale? Allí donde está el Gobierno está el Partido Popular. Allí donde no está el bloque está el Partido Popular. Y los vecinos me recibieron perfectamente. Nadie me preguntó usted en calidad de qué viene aquí. Me dijeron, muchas gracias por informarnos. Echamos de menos que alguien nos informara, como usted, de las cuestiones que nos afectan. Nada más y muchas gracias. Brevemente, señor Gómez Xunqueira. A Xunta de Galiza ás veces hai que recoñecerlle o ánimo constructivo e hai por aí un montón de concellos, moitos do Partido Popular, donde fan saneamentos un día así e outro tamén. No Concello de Pontevedra tamén algún, pero bueno, tampouco digo porque anda vostede aí con ese problema das competencias de si é de un ou si é de outro. Si non hai, por aí non hai ninguna dúbida. Pero mire, voulle facer unha aposta aquí agora mesmo, nos tomamos un café ou nos xogamos algo entre vostede e eu, vostede e eu aquí. Eu estou seguro que este saneamento vai no facer o Concello de Pontevedra bastante antes de que a Xunta decida e saiba como se vai facer esa obra. Bueno. A cuestión, imos a votar en primeiro lugar o punto número 7. O 7? No. Sí. O punto número 7 que se trata expresamente da aprobación do apoio ás reivindicacións da plataforma dos afectados pola PO 531. Votamos inicialmente, votos en contra desta proposta ningún, abstencións ningunha, votos a favor, apróbase por unanimidade. E o punto número 8, en donde se vota en primeiro lugar como preceptivo a emenda que presentou o BNG en tempo e forma na comisión, que é expresamente. No, pero presentó outra enmienda por pleno, por registro de pleno. Claro. Bueno. Otra persona, pero presentó la enmienda al dictamen da comisión. É un voto particular, entón, chámase voto particular. Non emenda porque presentou alguén. Raimundo non é membro da comisión, non? Bueno, en todo caso, un voto particular. E no voto particular o que se dice expresamente incluir dentro do proxecto que vai a elaborar a Xunta de Galicia para a senda de Besa Bretoña, incluir dentro dese proxecto tamén a rede de saneamentos. Se vota a favor ou en contra. Entón, votos en contra desa proposta? Ningún. Abstencións? En contra, sí. En contra 7. Abstencións ninguna. Votos a favor 18. Apróbase por maioría. Por lo tanto, xa decai coa proposta, claro. Coa emenda chega. A aprobarse a emenda se está aprobada. Efectivamente. Recoño, foi sempre así. Foi sempre así. Votaron as dúas cousas. Non sei o que sería anterior José Luis, pero sempre, eu na miña experiencia sempre foi a emenda, acabou. Porque a emenda xa recolle outros e se aproba. Podemos facer outra cousa. Sí. Claro. 24 horas antes, sí. No, No, que as emendas, se queren votar, podes votar. Pero, decir,
A emenda se aproba, suponse que non diga o texto, votase o texto xa. Cal é a moción? Se podes votar? Non, se queredes. A mí é indiferente, pero... A ver, se eu creo que está máis caro que agua eso, hai un proxecto dunha senda onde o Partido Popular dice que se faga conxuntamente e nós o que estamos pedindo, como non hai proxecto feito aínda, que dentro do proxecto se incluya tamén as tuberías de saneamento para sacar a contratación todo xunto. Logo que non paga, pois xa veremos que non paga, facemos un convenio, pero que se faga todo dentro do mesmo proxecto. É un problema de sentido común e é o que demandan os veciños. Pero para aquí parece ser... É a cuestión de se tradicionalmente vos votades en No, máis a ver. litame. Nunca se dou? En todo caso, que o Partido Popular quere que se vote a moción sin a emenda. Quere que se vote eso? Esta é de sustitución? No, eso cando é in voce. Se non é in voce, está presentada en tempo e forma, se trata primeiro a emenda e logo despois a moción. Foi sempre así. Igual que unha emenda aos orzamentos ou o que sea. Vale, polo tanto, se entende que se aproba por maioría solicitar da Xunta de Galicia que incluya o saneamento no proxecto de senda entre Bretoña e Adevesa. Ben, dito isto, pasamos ao punto seguinte, que é o punto número 9, proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativo ao apoio á reivindicación laboral dos traballadores e traballadoras da Administración de Xustiza. Señor secretario, ten a palabra para ler o ditamen informativo da Comisión. A Comisión de Réxime Interior, Participación Personal e Xusticia, en sesión do 12 de marzo de 2018, acordou ditaminar a posición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa ao apoio ás reivindicacións laborais dos traballadores e traballadoras da Administración de Xustiza. Acordouse aceptar a emenda por parte do señor Puentes, engadíndose como punto na proposición, instar así mesmo a mediación do Consello Galego de Relacións Laborais na resolución deste conflito. Acordouse ditaminar favorablemente cos votos en contra dos señores concelleiros do Grupo do Partido Popular 2 e a favor do restante dos 7 membros da Comisión. Moitas grazas, señor secretario. Señora Castro Rey, ten a palabra. Bo día. O gozo efectivo de dereitos e liberdades e o crecemento económico que diso se deriva fan imprescindible contar cun bo sistema de xustiza. Nos últimos anos, a Xunta de Galicia, en concreto a Dirección Xeral de Xustiza, non soubo facer fronte aos momentos de crise, realizando unha xestión ineficiente e optando polo camiño máis fácil, con medidas como recorte de persoal, reducción de salarios aos funcionarios, que entre 2013 e 2016 perderon a media equivalente a 3 pagas extraordinarias, suspensión do proxecto de implantación da nova oficina xudicial iniciado durante o mandato do PSDG, falta de investimento de novas tecnoloxías, en definitiva, todo isto provocou que nos atopemos nun momento de grave risco para o funcionamento eficaz do Servizo Público de Xustiza do noso país. As políticas da Xunta, baixo a excusa da austeridade, están derivando as súas prestacións en favor de intereses privados. Temos un servizo ineficaz e ineficiente da oficina xudicial e, como consecuencia, órganos xudiciais saturados, un funcionariado mal distribuído e explotado, o ter que asumir unha carga de traballo extra debido á escasez de persoal e percibir por iso un salario inferior ao que perciben os seus homólogos no resto das comunidades autónomas. Ante isto, dende o PSDG, nun exercicio de responsabilidade, queremos mostrar todo o noso apoio aos traballadores e ás traballadoras da xustiza, que non poden consentir que os seus dereitos sigan mermándose, solidarizándonos cunhas reivindicaciones que creemos máis que xustas. A equiparación en baixas médicas con xuíces, letrados, xudiciais e fiscais, a devolución das partidas salariales que lles foron recortadas entre 2013 e 2016, os descontos por incapacidade laboral ou sustitucións e creación das prazas ocupadas por funcionarios de reforzo. A equiparación salarial entre persoal fixo e sustitutos, así como complemento autonómico transitorio co fin de disminuir a discriminación salarial que sofren as nosas funcionarias e funcionarios respecto ao mesmo sector noutras comunidades autónomas.
É por iso polo que presentamos hoxe esta proposta, para a súa aprobación en pleno, e así mostrar a nivel municipal o apoio que vimos prestando os funcionarios de Xustiza, tanto a nivel orgánico como autonómico, como parlamentario, dende o inicio das movilizaciones no mes de novembro. Levamos 60 días de folga e non hai por parte do Goberno da Xunta vontade de alcanzar un acordo. A prepotencia e a soberbia do señor Feijóo, do señor Rueda e do recén empoderado Valeriano Martínez, concelleiro de Facenda, fan que todos nos demos conta de dúas cosas. Por un lado, da calidade humana que teñen e por outro, da gaiola de grillos que é o Goberno da Xunta. A consecuencia desta ineptitude, as consecuencias están sendo gravísimas, tanto a nivel social como a nivel económico. Este país non pode levar máis de 2 meses coa xustiza paralizada. Por iso pídolle, señor Moreira, que fale cos seus amigos de Santiago e dígalles que teñan dignidade, que está da súa man desbloquear este conflicto, que cumpran o acordado e séntese cos representantes dos traballadores sen condicións, como humildade, e negocien partindo do acordo que aprobaron por unanimidade no Parlamento de Galicia o 19 de decembro do 2017. En definitiva, cumpran co acordado. Non poden os funcionarios de Xustiza ser os que paguen os problemas internos pola sucesión que teñen vostedes. Moitas grazas. Moitas grazas, señora. Ten a palabra a señora Rey Martínez. Gracias y buenos días. Esta moción pone de manifiesto la necesidad real de llevar a cabo una reforma estructural de la Administración de Justicia, dotándolo de mayores medios, no solo personales, sino también materiales y económicos, en un marco conjunto entre el Estado y las comunidades autónomas y hacia una modernización de la misma. No podemos obviar que esta situación y las reivindicaciones que se manifiestan ponen en evidencia cómo fueron las políticas de personal llevadas a cabo por la Xunta de Galicia con sus diferentes gobiernos. Se hicieron recortes y congelaciones salariales cuando muchos recursos públicos se destinaron a otros objetivos, descuidando y afectando a los trabajadores que prestan servicios a los ciudadanos. Ciudadanos que también están sufriendo, por cierto, esta huelga. Por eso, a mayores de mostrarnos nuestro voto a favor a esta moción, con la que estamos absolutamente de acuerdo, sí que nos gustaría proponeros que en el punto número 1, donde se pide mostrar su apoyo a la convocatoria de huelga y a las justas reivindicaciones laborales de los trabajadores y trabajadoras de la Administración de Justicia de Galicia, añadir y también a los ciudadanos, empresas y colectivos que están sufriendo las consecuencias de esta huelga. Moitas grazas, señora Rey Martínez. Señor Rey Núñez, ten a palabra. Bo día. Saúdos aos traballadores da Xustiza que están presentes neste pleno que se celebra polas mañáns precisamente porque están de folga, unha das folgas máis prolongadas no Estado desde a morte do ditador. Desde logo, a nosa total simpatía pola súa causa e o noso desexo de que a xustiza finalmente se abra paso tamén para os traballadores da xustiza. Polo tanto, imos votar a favor desta moción. Moitas grazas, señor Rey Núñez. Señor Moreira Ferro, ten a palabra. Presidente, muchas gracias. Pensei que iba a falar o BNG. Bueno, desde aquí quero saludar aos traballadores da Xustiza que están presentes hoxe neste pleno e manifestarlles que dentro do Partido Popular desexamos que se poña fin a esta folga, a este conflito, que non lle caiba a menor dúbida a ninguén, por todos, por eles mesmos, polos profesionais da Xusticia e tamén polos usuarios que son os que están sufrindo as consecuencias desta folga. Do Partido Socialista me sorprenden moitas cousas e me sorprende que non entendo por que non pide a equiparación, por exemplo, dos funcionarios do Concello de Pontevedra co Concello mellor pagado de España, por exemplo. Non se preocupa nese caso. Estamos claramente que estamos ante unha folga salarial, un conflicto salarial,
para nós, sinceramente, como responsable público, nos resulta difícil defender que mentres os funcionarios deste Concello se lle sube un 1%, pois o Partido Socialista veña aquí a defender que os funcionarios da Xustiza se lle suba máis un 14%, porque un 14%... Bueno, a ver, hai unhas normas no funcionamento dos plenos. A mí non me hace gracia. No. Igual de serio que para todos. Bueno, estou falando eu, señora. Estou falando eu, vale? Pois a primeira norma é que deixen falar como mínimo o alcalde, non? Vou precisamente a decirlles que non é ese o comportamento correcto, entón, polo tanto, fago favor, vale? En todo caso, a ver, e isto é aplicable absolutamente a todo o mundo. A veces non nos gusta o que dice o Partido Popular, o Partido Socialista ou o BNG. A min hai cousas que non me gustan, pero teño que escoitar, non? E vai haber, dentro dos grupos da corporación, posicionamentos de todo tipo que van a expoñer claramente cal é a posición dos traballadores que estades aí. Por lo tanto, ten que haber un mínimo de respeto para a xente que este intervindo, independentemente que non nos guste o que está dicindo. Por lo tanto, eu teño que pedirvos a todos, agradecervos que manteñades un pouco as formas, que deixedes falar a todo o mundo e despois logo xa se votará o que consideremos convinte, non? Pero ten que haber unhas formas dentro do pleno porque este é o órgano máis importante en fin, do Concello de Pontevedra, non? Por lo tanto, moitas grazas polo, en fin, evitar facer declaracións e abucheos a cousas dese estilo, non? Señor Moreira, pode seguir falando. Gracias, señor presidente. Decía que é difícil entender que mentres os funcionarios do Concello de Pontevedra se lle sube o salario un 1%, é difícil entender que o Partido Socialista veña aquí a defender que os funcionarios da Xustiza se lle suba máis, se lle ofreza subir máis un 14%, porque un 14% lle resulta pouco. É máis difícil de entender e tener que escoitar o Partido Socialista decir que lles parece pouco o 14% cando o Partido Socialista, desde logo, foi o primeiro partido que lle quitou as pagas extras aos funcionarios, pagas extras que o Partido Popular devolveu tan pronto puido, e foi o único partido que lle baixou as pensións aos pensionistas. É difícil de defender. É difícil de defender, salvo que un este cuberto dunha capa de demagoxia e oportunismo. E a proposta do Goberno galego, que me consta, porque ademais eu intervín nese famoso acordo no que se pediron unha serie de cuestións á Xunta de Galicia e se cumpliron todas punto por punto, e o único punto non que non hai acordo é no tema salarial. Por isto digo que este é un conflicto salarial, non nos engañemos. Desde logo que había unha das primeiras propostas, que houve varias propostas, houve moitísimas reunións, non se pode falar de falla de diálogo, eso non é certo. Houve moitísimas reunións se pedía que os funcionarios de Xustiza de Galicia estiveran por riba da media. Na primeira proposta estaban por riba da media. Logo non valía a clasificación porque había que considerar que os funcionarios das comunidades autónomas que dependen do Ministerio considerasen só como unha. Bueno, pois, ainda non compartindo ese criterio, se cambiou a proposta e agora se está por riba incluso dos funcionarios das comunidades autónomas de territorio Ministerio. E hai un compromiso dunha cláusula de que en calquera momento que se modifiquen as condicións dos outros funcionarios de outras comunidades se vai manter por riba da media. Por lo tanto, nós queremos que se resolva o conflicto e, desde logo, que o que se está ofrecendo a nós nos parece, creo que máis o que se podía esperar da Xunta de Galicia, e, desde logo, se nos poñemos a comparar, eu non podo defender neste Concello de Pontevedra un incremento dese tipo cando os funcionarios do Concello de Pontevedra se subiu un 1%. E cando o BNG, precisamente aquí, cando se trataron os orzamentos deste Concello, pois, curiosamente, que se fala de que o Partido Popular ten falla de diálogo, curiosamente aquí, cando se falou coa mesa dos sindicatos para tratar os orzamentos do Concello recibiron o rexeitamento de todos os sindicatos, de todos, incluído da CIGA. Entón, que veñan a falar de falla de diálogo os partidos que precisamente non o practican, é sorprendente, non? Polo mesmo caso, pois eu non entendo por que aquí, nese Concello, o Partido Socialista e Marea tamén, que aquí fala moito
non pediu a equiparación da policía local cos policías do resto do Estado, non? Ou co resto das policías locales. Entonces, me parece que ten un punto de demagoxia e un punto de oportunismo as intervencións de Marea, que, por certo, no Parlamento de Galicia, cando se falou dos orzamentos da Xunta de Galicia, o que propoñían era subir os funcionarios de Xustiza 4 euros o mes. 4 euros o mes. Eso é o que decía a Marea. E agora, escoiten o que diga aquí neste Concello de Pontevedra. En calquera caso, indo xa ao texto concreto da moción do Partido Socialista, está cheo de falsedades, porque falan da negativa dos dirixentes da Xunta de Galicia e do PP a escoitar a xusta reivindicación deses traballadores. Falso, sempre se escoitou os traballadores. Dicen que o señor Rueda non respetou a decisión unánime do Pleno. Falso, o señor Rueda está cumplindo punto por punto o mandato do Pleno. Falan de cerrazón e inmobilismo da Xunta, se queren contamos as reunións que se teñen celebrado e quen se levantou da mesa de contratación, de mesa de negociación en certas ocasións. Isto, o señor Fernández, que o señora Castro, que yo traen aquí, eso dixo yo a señora Vilán, pero permítame un consello, non lle faga moito caso a señora Vilán, non se fíe dela, porque está entregando mocións con datos falsos. Teña vostede cuidado co que lle pasa, porque igual lle quere quitar o puesto aquí no Concello de Pontevedra e lle está tendendo trampas para que vostede pique e patine. Nos piden que apoyamos a folga e nos piden que apoyemos unha folga salarial porque se ofrece un 14% e non é suficiente. Eu dubido, sinceramente, dubido moito que os veciños de Pontevedra pois apoyen este incremento cando os funcionarios do Concello de Pontevedra non se lles ofreceu un incremento deste calibre. Por lo tanto, nós non imos apoiar esta proposta, que o que pide é mostrar o apoio á convocatoria da folga e as xustas reivindicacións laborais dos traballadores e traballadoras da Administración de Xustiza de Galicia e, segundo, instar a Xunta de Galicia e o vicepresidente a escoitar estes traballadores, a negociar unha solución que poña fin á súa discriminación e permita devolver a normalidade o funcionamento das sedes judiciais no noso país. Se está escoitando os traballadores e se está negociando para poñer unha solución. Por lo tanto, nós non imos apoiar esta proposta que terá outras intencións, pero, desde logo, poñer fin á folga creo que non ten esa intención, señora Castro. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Moreira. Moitas grazas. Moitas grazas. Silencio, por favor, por favor. Moitas grazas, señor Moreira. Señora da Silva Méndez, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Grazas, señor alcalde. Moi bo día a todos e a todas. En primeiro lugar, manifestar a nosa solidariedade cos traballadores e traballadoras que levan máis de 2 meses en folga indefinida, porque sabemos o difícil que é para un colectivo tomar a decisión de empezar unha folga indefinida, de feito conflicto vende hai 6 meses, e a dificultade que hai en manter unha folga destas características, ademais, co papel incendiario que está tendo o vicepresidente da Xunta en todo este conflicto, porque máis alá de intentar chegar a algún tipo de acordo ou aproximar posturas, dedícase a filtrar incluso datos de representantes sindicais para intentar minar o colectivo de traballadores e traballadoras, cousa que, por outro lado, somos plenamente coñecedores de que non está conseguindo. E para empezar, quería transmitirlle ao señor Moreira que as argumentacións do Partido Popular e as que deu hoxe aquí, ao longo de todo o pleno, pero neste punto en concreto máis, son tan creíbles como o máster da señora Cifuentes. Porque que se atreva o señor Moreira a poñer en dúbida os datos que algún membro da corporación lle aportan nunha moción como que son falsos, e iso é preocupante, tendo en conta o chorreo polo que está pasando o Partido Popular estes días, hai que reconocerlle valor. Pero, bueno, credibilidade a mesma que o máster da señora Cifuentes. E outra cousa que lle quería comentar, porque fixo vostede bastantes veces referencia a ese asunto ao longo da súa intervención, é que o Concello de Pontevedra, primeiro punto, non ten capacidade legislativa, cousa que si ten o Parlamento Galego e cousa que si ten o Congreso. Obviamente, a Xunta de Galiza pode plantexarlle ao Parlamento Galego, a través da Lei de Orzamentos, os incrementos salariais que considere. Os concellos temos que asumir os incrementos salariais que veñan establecidos na Lei de Orzamentos do Estado, Lei de Orzamentos que, neste caso, propón o Partido Popular. Por lo tanto, a subida salarial que aparece é a reflectida nos orzamentos do Estado.
Fixo vostede referencia ás pagas extras que se eliminaron. Hai que ter valor. Hai que ter valor, porque o Concello de Pontevedra pagou as pagas extras, os funcionarios. Os funcionarios do Concello de Pontevedra foron os únicos de todo o Estado que cobraron as pagas extras, que cobraron. Tamén lle querei decir que a Xunta, a día de hoxe, aínda non a devolveu. E a Xunta, a día de hoxe, hai traballadores que aínda non chegaron a acadar a retribución na paga extra que tiñan antes da súa eliminación. Entón, como lle decía, a súa credibilidade é máis ben pouca. Tamén hai que decir que o Concello de Pontevedra foi denunciado polo abogado de Estado precisamente por cumplir coa súa obriga e pagar a paga extra inxustamente retirada aos traballadores e traballadoras. Polo tanto, cando fala de retribucións nos concellos, era mellor que estivese calado. Porque se se quere que todos os concellos teñan equiparados os salarios dos seus traballadores e traballadoras, teno ben fácil. Vai a Madrid, propón que fagan unha norma de carácter estatal sobre as retribucións dos funcionarios nos concellos, apróbana todos felices. Pero non lle diga ás administracións locais que teñen capacidade, porque non teñen ningunha capacidade legislativa. E vostede sábeo. Neste caso, tanto na Xunta como en Madrid, o PP en Madrid coa complicidade ou coa connivencia de outras forzas políticas son os responsables dos incrementos salariais. Tamén algunhas forzas sindicais que os pactaron, tamén hai que dicilo todo. Bueno, aquí o feito que hai un conflicto que leva máis de 2 meses, cunhas reivindicacións que teñen a un colectivo enorme de traballadores e traballadoras nunha situación de folga indefinida moi complexa para eles, e hai un ánimo por parte da Xunta de Galiza de non chegar a acordo, porque o señor Rueda constantemente boicotea calquer intento de chegar a acordo. Chega hasta eso que houve un intento de mediación inicial por parte da presidenta do Consello Galego de Relacións Laborais que foi vetada pola Xunta de Galiza e había avances na negociación e se paralizaron desde o momento que o Consello Galego de Relacións Laborais desaparece das negociacións por veto da Xunta de Galiza, directamente. Iso é o ánimo de acordo que teñen. Nós o que lle solicitamos ao Partido Socialista, se ten a ben un terceiro punto, unha emenda de engádega, porque hai que a Xunta ten que falar, ten que chegar a un acordo cos traballadores, polo ben do colectivo de traballadores e polo ben da sociedade galega, porque é unha situación que non se sostén. A emenda que lle facemos é instar o Goberno galego a solicitar a mediación e a arbitraxe do Consello Galego de Relacións Laborais na negociación entre a Xunta de Galiza e o Comité de Folga do Persoal da Administración de Xustiza e dar traslado, isto sería o terceiro, e un cuarto punto, dar traslado do presente acordo á Xunta de Galiza, ao Comité de Folga, á Xunta de Galiza, o Parlamento Galego e os distintos grupos parlamentares, para que se teña constancia dos acordos, donde ten que terse. Eu o que lle pido ao Partido Popular é que deixe de vetar as posibilidades que hai de chegar a acordo, porque toda a argumentación que deu o PP é radicalmente falsa. Tamén lle quería decir outra cousa. Hai outros colectivos de traballadores e traballadoras que tamén son funcionarios do Estado, como este é o caso, nos que sí se negociou a equiparación salarial, nos que non houbo ningún problema por parte do ministro Montoro, nin por parte do Goberno, incluso en decir que se non se aprobaban os orzamentos do Estado se facía vía decreto a súa equiparación salarial. Eu non sei se os funcionarios de xustiza aquí, en Pontevedra temos porto pequeno, pero terán que alugar un barco de piolín e meterse dentro e será a forma de que atendan as súas reivindicacións de equiparación salarial. Desde o Grupo do Bloque Nacionalista Galego apoiamos a moción con esa engádega que propoñíamos, non temos ningún problema en aceptar, se así o acepta o grupo propoñente a que propuso Ciudadanos. Moitas grazas, señora da Silva. E volvemos á segunda intervención. Señora Paloma Castro, ten a palabra. Sí,
así moi brevemente, porque tras máis de 2 meses de folga, as mentiras do Partido Popular xa caen por su propio peso. Así que pídolle que deixe de intoxicar a opinión pública con falsedades. O que hai é que isto é un conflito político, do momento que estas persoas son funcionarios públicos, que vostedes teñen unha incapacidade política na forma de gestionar este conflito total e que o desprecio aos traballadores é absoluto. Sigan con esta atitude, sigan facendo o dano que están facendo este país con toda a xente que está vendo vulnerados os seus dereitos e a economía. Grazas. Non comentou a portavoz se se aceptan as propostas tanto as dúas. Moitas grazas. Señora Rey Martínez, ten a palabra. Gracias. A mí me gustaría explicarle o hacerle entender al señor Moreira que esto no es únicamente una reivindicación por una cuestión económica, esto va mucho más allá. Esto es una cuestión de dignidad. Y si no, lo único que tiene que hacer es bajar y hablar con los trabajadores que están aquí, hablar con ellos y escucharlos. No únicamente reivindican un salario. Y de todas formas, me ha parecido entender que no la apoyan porque a los funcionarios del Concello de Pontevedra se les subió únicamente el sueldo un 1%. No le escuché yo lo mismo cuando el señor Feijóo, en plena crisis, se subió el suyo un 7,5%. Moitas grazas, señora Rey. Señor Rey Núñez. Señor Rey Núñez, ten a palabra. Ben, tamén referíndome ao señor portavoz do Grupo Popular, causa extrañeza que estea en contra da equiparación salarial dos traballadores de Xustiza de Galicia o mesmo grupo que presentou neste pleno unha moción pedindo a equiparación de forzas como a Policía Nacional e a Garda Civil salarial cos Mossos de Escuadra. E causa outra extrañeza. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Empezando por el final, ¿por qué le causó sorpresa? ¿Por qué le causó sorpresa? Pedimos la equiparación y se consiguió. Y en el Pleno del Parlamento pedimos la equiparación de los funcionarios de justicia con la media del Estado y se ha conseguido. Entonces, ¿qué le causa sorpresa sobre eso? ¿Que cumplimos nuestros acuerdos? ¿Eso le causa sorpresa? Pues no sé. No sé por qué. Encima con una cláusula que garantiza que cuando se produzca la modificación al alza del resto de funcionarios de otras comunidades, se van a mantener igual, se les va a subir para que se mantengan por encima de la media. ¿Qué le causa sorpresa? ¿A usted si le suben el 14% el sueldo va a decir que no? ¿Va a decir que no? Pues mire, señora Castro, yo lo dejé en un conflicto salarial. Ahí lo dejé. Usted ya fue más allá. Usted dijo claramente es un conflicto político. No digo más. Lo ha dicho usted. Lo ha dicho usted. Y señora Da Silva, terminemos con usted. No, me sorprende. Le recuerdo un poco. Terminemos la intervención hablando usted porque es la más importante en este pleno, puesto que es el grupo mayoritario. Entiéndame bien. El Gobierno, en las sesiones de la mesa de negociación del presupuesto, ya sé que usted no estaba, pero estaba su compañero, el Concello sometió el cuadro de personal 2018 a votación en la mesa de negociación de los empleados públicos. El resultado de la votación supongo que lo conoce, pero por si no lo recuerda se lo digo yo. Fue que todos los sindicatos, todos votaron en contra. La CIGA, AFUMPO, Comisiones Obreras, CESIF y UGT. También se sometió a votación los presupuestos del 18, igualmente todos votaron en contra. Y ustedes lo trajeron igual al Pleno, les digo igual, y lo aprobaron, con el apoyo de Marea y del PSOE. Esto no hay que olvidarlo. Y en las reuniones de la mesa de negociación le voy a comentar algunas perlas que se comentaron allí. Consúltelo ahora que está llegando, se lo está diciendo su compañero, a ver si es verdad o no. Esto está sacado del acta, es verdad. Le acusaron de lo siguiente a su gobierno. Falta de diálogo, falta de negociación. Hombre, los que piden negociación, falta de negociación. Les acusaron de estar imponiendo la realización de horas extras en vez de incrementar el cuadro de personal. Circunstancia reconocida por su compañero que tiene usted detrás, la reconoció expresamente y así consta en el acta. La policía local le recordó que están denegando permisos por asuntos propios porque la plantilla actual es insuficiente para dar cobertura a nuevos servicios que se ofrecen a la ciudadanía. En el ejercicio 2017, su compañero reconoció que no se repartió la partida de productividad porque se destinó a otros usos.
En particular, a vacantes e imprevistos acontecidos de bella falla de previsión no presuposto anterior, presuposto que aprobaron ustedes, non nosotros, e a imposibilidade de incrementalo pola intervención xeral municipal. Por lo tanto, vienen a reconocer la imprevisión, pues el presupuesto lo elaboraron y lo aprobaron ustedes. Y denuncian también jubilaciones que no se cubren y demasiadas interinidades. Por tanto, señora da Silva, resuelva primero sus conflictos con los funcionarios, especialmente con la policía local, que tienen un lío gordo ahí, resuelvan eso y luego opinen de otras cosas. Pero no tache de falta de diálogo a al partido y a la administración que estuvo negociando desde el principio y siempre con ofertas y siempre incrementando las ofertas hasta que no se puede subir más, porque entonces vendrían ustedes a decir que no hay recursos para servicios sociales o para hacer infraestructuras. Hay que administrar los recursos con el margen que lo permite el presupuesto, no se puede ir más allá. Y, hombre, yo creo que el incremento que se está ofreciendo, dentro del cual, y lo reconozco, que está incluido el compromiso del Estado de subir un 8% a los funcionarios en varios años, pero esto suma un 14%. Oiga, un 14%. Entonces... por favor, silencio, por favor. Entonces, creo que un responsable político puede llegar hasta donde puede llegar y tiene que administrar con eficiencia los recursos públicos. Y no se puede ofrecer más de lo que se puede porque hay lo que hay en el presupuesto. Salvo que ustedes quieran subir impuestos y entonces se recaude más y se puedan subir los sueldos a todos los funcionarios y empleados públicos. Pero eso, hoy por hoy, no es posible. Y, por tanto, nos reiteramos en nuestro sentido del voto, deseando que se ponga fin al conflicto. Y eso lo deseamos por todos, también por los funcionarios y por los usuarios y por los profesionales. Y por último, señora Rey, la Xunta no se subió el sueldo. La Xunta recuperó, igual que se recuperaron pagas extras. Claro, es que... Y la Xunta le digo una cosa que usted igual no la sabe. Mire, por ejemplo, el vicepresidente de la Xunta gana un 20% menos que el vicepresidente de aquel famoso bipartito. Y casi 10 años después. O sea que yo creo que de salarios al PP no se le puede hablar, de los salarios públicos. Muchas gracias. Acabou, señor Moreira? Sí. Moitas grazas, señor Moreira. Señora da Silva, brevemente. Pois sí, moi brevemente, señor alcalde, moitas grazas. Señor Moreira, o PP non se lle pode falar de salarios, pero sí de sobres. Porque había uns sobresalarios no Partido Popular, ben coñecidos. Entón, vostede, na súa segunda intervención, aínda o fixo mellor que na primeira. Teño que parabenizalo, porque falou de calquer cousa menos do tema da moción. Porque vostede do conflicto laboral, non salarial, laboral, que teñen os traballadores de xustiza, non falou. Falou de calquera outra cousa menos deso. Como vostede me deu a mí un consello, voullo devolver. Dígallo, señor Rueda, que resolva o conflicto que ten, que deixe de poñer impedimentos para que se chegue a acordo, que non vete ningunha posibilidade de acordo, que deixe que medie o Consello Galego de Relacións Laborais e unha vez que resolva ese conflicto xa fala vostede dos outros que queira. Pero de momento vostedes non dan resolto este. E leva moito tempo, asegúrollo. Para rematar, pois decirlle aos traballadores e as traballadoras de xustiza que teñan paciencia, que xa sei que están tendo moita, porque co señor Rueda é moi difícil falar, pero, bueno, hai quen corre con el todas as mañáns. Igual, se pega unhas carreiras pola beira do río, dan falado con el. Moitas grazas. Señora da Silva, sometemos o asunto a votación coas emendas aceitadas pola propoñente do Grupo Socialista, señora Paloma Castro, as dúas. Entón, coas dúas incorporacións, sometemos a votación a proposta do Partido Socialista, votos en contra da proposta do Partido Socialista coas incorporacións, 7, abstencións, ningunha, votos a favor, 22, apróbase por maioría. Sí. 18.
17. 16. 18, non son 7. Pero falta un 2 só. Sí, é que temos que restar un. Moitas grazas, que agradecemos que se manteña silencio no pleno porque vamos a continuar. Punto número 10. Proposición do Grupo Municipal de Marea Pontevedra relativa á petición de axilizar a apertura completa para a mobilidade peonil da rúa perpendicular á Avenida de Vigo, onde se sitúan a residencia de estudantes e UIES Martín Sarmiento e a rúa Camiño do Gorgullón. Señor secretario, ten a palabra para ler o ditame informativo da comisión correspondente. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión do Pleno de Mobilidade, Infraestructuras, Obras e Servicios que tivo lugar o 10 de abril de 2018 acordou en relación á moción do Grupo Municipal de Marea Pontevedra relativa á petición de axilizar a apertura completa para a mobilidade peonil da rúa perpendicular á Avenida de Vigo, onde se sitúan a residencia de estudantes e o IS Martín Sarmiento e a rúa do Camiño de Orgullón, ditaminala de xeito desfavorable con un voto con 4 votos en contras e un a favor e 4 abstencións. Manifestar tamén que se presentou hoxe unha redacción, o punto número 1 de Marea de Pontevedra, que se facilitou aos grupos, modificando parcialmente a redacción ese do primeiro punto de acordo, que son 2. Nada máis, gracias, señor presidente. Moitas grazas, señor secretario. Señor Rei Núñez, ten a palabra. Ben, brevemente, en decembro de 2017, o Concello sacou a licitación ás obras financiadas con fondos FEDER de acondicionamento da rúa Camiño do Gorgullón como tramo urbano do Camiño de Santiago por un prezo total de 1.554.000 euros. Con posterioridade, o día 15 de marzo deste ano, coñecemos que presentaron ofertas 14 empresas. A circunstancia de non estar aberta a conexión entre a Avenida de Vigo e a rúa Gorgullón é a todas luces contradictoria cos avances en mobilidade urbana e impide a conexión peonil entre esas rúas e outras como Eduardo Pondal, Uxío Boneira e Virxe do Camiño, todas elas moi transitadas por peóns. Dado que a rúa con inicio no IES Martín Sarmiento non pode ser utilizada na súa totalidade pola cidadanía, o estar a súa parte final ocupada por instalacións deportivas en desuso da residencia de estudantes e máis polo aparcamento do profesorado do citado centro, e dado que parecen inminentes as obras no Gorgullón, o Grupo Municipal de Marea Pontevedra propón para a súa aprobación polo Pleno da Corporación esta proposición que vería modificado en aras de facilitar o acordo cos demais grupos o seu primeiro apartado coa seguinte redacción. 1. Instar a Xunta de Goberno Local a poñer en marcha os mecanismos legais axeitados tales como relativos ao artigo 205 da Lei 9/2017 de 8 de outubro de contratos do sector público para que a empresa finalmente adxudicataria das obras poida executar a unión coa rúa que dá servizo á residencia de estudantes e máis o IES Martín Sarmiento mediante unha rampla aberta só en exclusiva ao uso peonil e deste xeito rematar coa histórica desconexión entre a Avenida de Vigo e a rúa Camiño do Gorgullón. E o punto 2 quedaría tal cual, dado que esta rúa sen saída ao ser aberta a mobilidade ofrecería un inestimable servizo a toda a cidadanía, pero en particular a comunidade estudiantil que a diario utiliza masivamente este espazo urbano, instar a Xunta de Goberno Local a que demande para iso a colaboración da Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria da Xunta de Galicia e, no seu caso, da Fundación Abanca, para que, como claramente beneficiarias en términos de accesibilidade, colaboren institucional e solidariamente na súa apertura á mobilidade. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rei Núñez. Señor Agustín Fernández, ten a palabra. Ahora ya dou. Vai. Gracias, señor alcalde. Bueno, nós recibimos hoxe ao comezo deste pleno un escrito do Grupo Municipal propoñente que é unha especie de enmenda a si mesmo, non? Porque se propón unha nova redacción a unha proposta que fixeron eles antes.
Entón, claro, eu sei que traballar en círculos é complicado e pode chegar a marear, non? Pero sería conveniente que este tipo de modificacións se debatisen nun órgano que se chaman comisións informativas, onde se pode chegar a acordos ou se anunciasen ali as enmendas, pero claro, é que a verdade é que estamos un pouco descolocados polo tema de que o mesmo grupo que a presente pois se enmende a sí mesmo, non é un pouco dito, eu digo isto con cariño, tampouco non o tome a mal, as cosas son como son. Entón, en todo caso, tamén estaría ben que este tipo de cousas se lles ocurrisen un pouco antes, porque dado o momento administrativo no que se atopa a licitación, vexo complicado que se poidan incluir este tipo de melloras no proxecto. En todo caso, bueno, a idea é boa, non? A idea de aperturar esa rúa e comunicar pois a Avenida de Vigo co Camiño de Burbullón é unha boa idea e, polo tanto, a pesar deste trámite así un pouco extraño que leva esta moción, o Partido Socialista vai a apoiar. Nada máis, moitas gracias. Grazas, señor Fernández. Señor Martín González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Buenos días a todos. Mire, señores de Marea, nosotros siempre vamos a aceptar cualquier propuesta y siempre nos va a encontrar cualquier propuesta nueva que sea productiva y buena para Pontevedra. Coincidimos con el señor Agustín Fernández. Si les podía haber ocurrido un poquito antes la propuesta. Pero ustedes, mire, yo le voy a decir una cosa, el BNG practica la deixadez y la incompetencia extrema. El BNG tiene falta de interés. Y el BNG, cuando se le piden las cosas una y otra vez, siempre responde lo mismo, a semana que ven. Estas palabras son de Marea Pontevedra. Todo esto que acabo de decir son palabras que pronunció Marea Pontevedra con el BNG. Y aún así ustedes deciden pactar con ellos. Y ustedes no pactan con quien tiene que pactar. Ahora mismo ustedes se acaban de enmendar ahora en el minuto 90, así mismo, como dice Agustín Fernández, y encima lo hace para decir que facilitar o acordo cos demais grupos. Hombre, bienvenido. Bienvenido a facilitar el acuerdo cos demais grupos. Mire, ustedes pactaron el presupuesto. Los anteriores lo hicieron también en el último minuto. Y estos últimos han negociado directamente con el BNG. Y su propuesta esta de abrir esta calle es de noviembre del 2017. Y ustedes no la han incluido en la negociación de los presupuestos con el BNG. Y ahora vienen, como la novia abandonada y no querida por el BNG, vienen aquí a buscar acuerdos con el resto de grupos para limpiar su imagen. Entonces, suéltese, acepte el desamor, el BNG no le quiere, señor Luis Rey, y manifestar que vamos a votar en contra de esta propuesta. Muchas gracias. Gracias, señor Martín. Señor González Carballo, ten a palabra. Vai. Imos indo. Hoxe o PP non está nada atinado, porque efectivamente nas negociacións do orzamento falamos deste tema e deixamos de enfocalo, etc. Por tanto, vamos a votar a favor da proposta a Marea, porque estaba falado nos orzamentos este tema, cando negociamos os orzamentos. Por tanto, quero dicir, creo que van un pouquiño co paso cambiado neste pleno, o sea que fajan unha paradiña e recuperen o paso. Bien. Entón, como decía, efectivamente, foi un tema que se falou. En todo caso, vamos a ver, xa lle dixemos da comisión o apartado 1, de feito, pois, eu agradezco o cambio que fai o Grupo Marea, porque, é dicir, intenta encaixar mellor a moción, pero, bueno, baixo o meu punto de vista, é de difícil encaixe porque, vamos a ver, modificar o contrato
é complicado, podemos ter en contra, o sea, pode, digamos, non informar favorablemente os servicios técnicos xurídicos, co cual, entonces, caería, digamos, en saco roto, o sea, sería papel mollado o acordo, non? Eu, se o ten a ben, diríalle que, dado que o terreo tamén é de titularidade privada, porque é da Fundación Abanca, pois, en todo caso, sería instar ao primeiro punto, se lles vale. Se non lles vale, pois teríamos que pensar a votación, digo polo encaixe legal, non por outra cousa, que no fondo, xa digo, estamos totalmente de acordo, non? En todo caso, diríalles que instar a Xunta de Goberno local que, previa cesión de uso do terreo, pois se acometa a conexión ou se executen as obras de conexión entre, digamos, a Rúa Gorgullón e a Rúa Peregrina, non? Perdón, a Avenida de Vigo. Digo que si pode ser así. Se non o outro, pois nos pode levar a un calexón sin salida, non? É dicir, de que os servicios técnicos digan non é posible facer un modificado para que o faga a empresa, ademais non hai cesión, por tanto estaríamos, eso, sería papel mollado. E eu, evidentemente, non quero que sea papel mollado este acordo, non? Si vale, si non vale, pois, bueno, me reservo para a segunda volta. Moitas gracias, señor González Carballo. Señor Rei Núñez, ten a palabra. Bueno, este asunto foi cunha redacción que hoxe variamos á comisión correspondente, onde votou en contra o BNG e se abstivo o resto dos grupos. O BNG propoñía que se matizase a redacción do primeiro punto, e algo que fixemos hoxe, como se fixo moitas outras veces neste pleno. Non entendo que eso se vote en cara nin desde un grupo nin desde outro grupo. Non teño ningún inconveniente en engadir a ese primeiro apartado, instar a Xunta de Goberno local a que previa cesión da rúa se poñan en marcha os mecanismos legais, etcétera, etcétera. De todas maneiras, como acaba de dicir, os terreos, e como acaba de dicir o portavoz do grupo maioritario do Concello, isto falouse durante a negociación para facilitar os orzamentos. Supoño que non hai, e por eso se insiste en matizar isto, respostas escritas e oficiais, porque tampouco non houbo as xestións precisas, escritas e oficiais que se prometeron facer. E se as houbo, non deron resultado, e por eso esta proposición nosa ofrécelles a oportunidade de transformar a petición dun concelleiro, ainda que sexa un concelleiro tan importante como o que leva a responsabilidade de Facenda, transformar iso na petición de todo un pleno como representantes máis próximos da veciñanza. Entendemos que isto vai no ben de moitos veciños de Pontevedra, é unha actuación que realmente non vai encarecer esta obra e tamén extraña un pouco que ás veces miremos con lupa algo que implica un pouco de piche e unha reixa e, en cambio, se empregue outra vara de medir, por exemplo, para o que se fixo o que sucedeu co estadio de Pasarón, que se adxudicou por 8,5 millóns de euros e acabou costando 16,8 millóns de euros despois de sucesivos modificados. Se ali se pasaron os pregos polo Arco de Triunfo, pois aquí unha cousa moitísimo máis limitada tamén se poderá facer porque é unha mellora que realmente o que non entendemos é, despois de falar dela, que non estea incluída nos pregos, porque están únicamente incluídas dúas e esta, que sería unha terceira mellora, non a vemos. Está o acondicionamento co entronque da Rúa Estación, está a mellora dos pavimentos da banda central, pois ben podía estar isto tamén. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rei. Señor Fernández González, ten a palabra. Sí, bueno, a ver, para empezar polo final, repetir o de Pasarón, ainda que sea ben pequeniño, non me parece o máis axeitado, non sei.
a crítica ou o comentario relacionado coas modificacións, eu quero pedirlle disculpas se se sentiu ofendido ou dixen algo que non lle gustou. Non me refiero a que non se poden facer modificacións, que evidentemente se poden facer. O que pasa é que hai unha cuestión, é que está chegounos cando xa empezar o pleno. Entón, hai un proceso, hai uns plazos, e sería ao mellor máis conveniente que no día de onte tuveramos coñecemento desta nova redacción para poder leela con calma e estudiala con calma e non xa xusto cando estamos empezando o pleno. A eso me refería. É dicir, evidentemente que estamos para eso, incluso neste pleno se le han feito varias modificacións e varias engádegas a mocións que me parece correcto, non? Pero, bueno, este tipo de cuestións ao mellor hai que tratalas de outro xeito, non sei, non? E, por último, en canto a engádega que propón o BNG deso de previa cesión, é dicir, claro, se esperamos a que unha entidade financiera non lo ceda, largo me lo fiáis. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández González. Señor Martín González, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde, de nuevo. Señor Raimundo, yo no sé el jueguecito en el que usted está inmerso, pero efectivamente, si ustedes negociaron esto, las declaraciones que yo acabo de hacer que hizo Marea son de la semana pasada. No sé cuándo ustedes estuvieron negociando nuevamente este punto en concreto. Ya le insisto, vamos a ver, dejadez, incompetencia extrema, falta de interés, sempre ellos responden a semana que ven, y me imagino que no tendrá nada que ver esto con las intenciones de reprobación de algún miembro de su gobierno. Me imagino que no tendrá nada que ver con esto. Entonces, ustedes mismos en la comisión de hace unos días votaron en contra de esta medida. ¿Cuál es el juego que tienen? ¿O es que hay ligeros acercamientos otra vez de amor? Gracias. Gracias, señor Martín. Cando lle dé ao botón o señor González Carballo, ten a palabra. Vai. Vamos a ver. Nos, efectivamente, votamos en contra porque decíamos de cambiar o apartado 1. Por eso tal, nada máis. No fondo do asunto estamos de acordo e xa foi tal. O sea, por tanto, non é esa a cuestión. A cuestión é eso. Si non temos título habilitante para actuar ali, non podemos actuar. Ese é o gran problema. Por tanto, por iso ten que haber a cesión ou calquer outro mecanismo que nos poñan a disposición para que nos podamos facer a rampa, nada máis. É dicir, é o tramo onde aparcan os coches que é paralelo á pista de tenis aquela e que está pechado. O resto está aberto para todos, non? Entón, está pechado cunha valla por un lado e por outro lado cunha cancela. Claro, para poder actuar ali, pois, alguén nos terá que permitir actuar ali e terán que informar os técnicos de que podemos actuar ali. Esa é a única cuestión. Cesión de uso, cesión a figura xurídica que sea necesaria, pero un pouco para poder actuar, nada máis. En todo caso, é secundario que sea, digamos, coa mesma empresa que executa a obra do Gorgullón ou non. Iso é secundario. Se hai un acordo de executar, se executa. Ahora, a cuestión é que temos que ter os terreos a disposición. Ese é todo o problema. E é o único que planteo eu, que veña así. E, efectivamente, pois, con independencia, ao mellor, das conversas que houve tal, pois, ten razón o señor Rei de enviar por escrito e que quede constancia tal, porque senón despois é me lo dices tú, pero non me lo creo, non? Pero, bueno, é dicir, en todo caso, pois, por iso digo de que previa cesión ou previa posta a disposición dos terreos, como admita digamos, o que presentou a moción, non? E, por tanto, eu, polo que dixo, entendo que o representante de Marea si aceptou a engádega, non? Sí, vale. Vale. Espere. Bueno, nós o que pretendemos é que unha actuación tan asumible como esta se faga aproveitando a ocasión que ofrecen as obras que se van a cometer ali. Aceptamos, evidentemente,
esa redacción coa previa posta a disposición dos terreos e tamén o que facemos en unha crítica porque ata este momento, desde que se falou disto en novembro do ano pasado, pois non se fixesen esas xestións que eu creo que non deben ser moi complicadas. Está rematado o debate. Está rematado o debate. Sí. Pouco de sordos, pero está rematado. Vale. Entonces, o primer punto que queda, instar a Xunta de Goberno local a que previa cesión do uso dos terreos se cometa sobre a reconexión entre a Avenida Vigo e a Rúa do Camiño Gurgullón. Sí, claro. Iso que propón, digo, porque o que propón Raimundo, se non entendí mal. Quedaría así o primeiro punto, a efectos de votación. Okay. Ben, pois se xa o entende todo o mundo, vamos a votar a votación. Se o entendo o secretario, eu entendo perfectamente, pero sométese o punto a votación, votos en contra da proposta coas modificacións feitas últimamente, ningún, abstencións, 7, votos a favor, 17, apróbase por maioría. Ben, pasamos ao punto seguinte, que é o punto número 11. Proposición do Grupo Municipal Mixto e Ciudadano relativo á mellora de calidade asistencial no Centro de Maiores de Campo Longo. Señor secretario. Moitas gracias, señor presidente. Aí vai. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión do Pleno de Mobilidade, Infraestructuras, Obras e Servicios, celebrado o 10 de abril de 2018, acordou ditaminar favorablemente por maioría con 2 votos a favor e 7 abstencións a moción do Grupo Municipal de Cidadáns para a mellora da calidade asistencial no Centro de Maiores de Campo Longo. Gracias, señor secretario. Señora Rey Martínez, ten a palabra. Gracias. El Centro de Mayores de Campo Longo se inauguró en el año 1993 con unas instalaciones adecuadas para personas no dependientes, pero a partir del año 2008 comenzaron a recibirse personas completamente dependientes y, según denuncian los trabajadores, el centro no está completamente adaptado para poder recibir a estas personas asistidas. El comité de empresa lleva desde el año 2015 poniendo de manifiesto estas deficiencias y denuncian, además, la falta de valoración real del grado de dependencia de las personas usuarias, lo que hace que los trabajadores no tengan un conocimiento real de la tipología de las personas a las que atienden en el centro y, aunque tiene capacidad para 135 personas, en la actualidad ocupan el centro 101, pero los trabajadores insisten en que la falta de medios materiales y humanos está incidiendo en la merma de la calidad asistencial que prestan a los residentes. El comité de empresa enumera también las necesidades más importantes que los trabajadores vienen reclamando, como la creación de una enfermería en el centro, el replanteamiento del servicio de ascensores por ser insuficiente y tener unas condiciones inadecuadas para la movilidad de las personas usuarias, tomas de aspiración y de oxígeno en las habitaciones para personas asistidas, modificación integral de la tercera y cuarta planta adaptándola a las citadas personas, modificación y mejoras en el departamento de cocina de los usos del montacargas, comedores y salas de estar en todas las plantas, modificación del acceso a la cafetería del centro, necesidades de maquinaria en la enfermería, comedor, lavandería y cocina del mismo centro. Y la finalización de las obras en el comedor de la cuarta planta. Mayores hablan de la precariedad de los servicios que se prestan y del continuo sobreesfuerzo de las personas trabajadoras del centro, por lo que solicitan que el personal se amplíe. En resumen, de lo que estamos hablando es de una residencia pública que no garantiza la calidad asistencial adecuada para nuestros abuelos y nuestras abuelas. Y es muy grave que un comité de empresa lleve 2 años denunciando esta situación sin ningún tipo de apoyo. Y lo cierto es que aquí los únicos culpables somos los políticos, que somos los que tenemos obligación de ocuparnos de nuestros mayores. Yo ya no voy a hablar de competencias, no voy a entrar ni a hablar, y podríamos hablar y además hablar mucho. Aquí lo que hay son unos mayores a los que hay que resolverles un problema y resolvérselo ya. Por eso nuestra propuesta de acuerdo lo que pedimos es solicitar a la Consellería de Bienestar Social que informe sobre cuál es la situación ahora mismo de la asistencia que reciben los mayores del centro de Campo Longo, instar a la Xunta para que proceda a las mejoras reclamadas para garantizar la calidad asistencial
Y aunque sabemos que ya estos días se ha anunciado que se van a realizar, creo que no estaría de más reiterarlo y pedir que se haga de manera urgente, acometerlas de manera urgente, y que se acometa el acondicionamiento de la zona exterior del centro. Moitas grazas, señora Rey Martínez. Señor Fernández González, ten a palabra. Ai, é verdad, é verdad, é verdad. É verdad. A ver, aquí... había dúas, por lo tanto, se non vos importa, facemos dúas intervencións iniciais e logo despois o... Por lo tanto, señor Vara Torres, ten a palabra. Sí, é que eu tiña unha confusión. Sí, grazas, señor alcalde. Grande. Son dúas iniciativas que coinciden nos seus obxectivos e coincidimos tamén na exposición que fixo, bueno, no texto da iniciativa do Grupo de Ciudadanos, porque reflicte textualmente as demandas do Comité de Empresa. Desde logo, no que non coincidimos en esa expresión demagóxica de los culpables somos los políticos. Non nos sentimos en absoluto culpables da situación da residencia de Campolongo, a responsabilidade da situación é do Goberno, da Xunta do Partido Popular, que é o que ten este equipamento nunhas condicións que non son de dignidade que merecen as persoas que están ali residindo, nin tampouco os traballadores e traballadoras que teñen que soportar unhas condicións laborais absolutamente indignas. E se non fose polo seu compromiso, pola súa dedicación e polo seu esforzo, a realidade sería aínda moito máis dramática. Tampouco compartimos a afirmación de que se anunciaron xa como a solución de todas estas demandas, porque o que fixo o conselleiro na resposta que dou no Parlamento, a pregunta que lle puiden facer eu como deputado BNG, son melloras parciais, sin concreción orzamentaria e tampouco sen concreción temporal. E tamén hai que decir que foron respostas que se deron en sede parlamentaria porque o Comité de Empresa, despois de moitos anos de paciencia, despois de moitos anos de negativa do Goberno da Xunta a negociar e a escoitar as demandas, pois non lle quedou máis remedio que facer unha denuncia pública, porque aquí parece que se non se fai unha denuncia pública, ninguén fai caso. E agora o Goberno non lle quedou máis remedio que mover ficha, porque o mesmo conselleiro recoñeceu que visitou a residencia, e supoño que quedaría alarmado de ver a situación, e fixeron uns anuncios. Xa digo, son anuncios insuficientes, por iso propoñemos na nosa proposta de acordo que se inicien e que se concreten as actuacións xa neste ano 2018. O que dixo o conselleiro foi que se farían unha serie de melloras en dúas fases. Concretamente, dixo que neste ano se farían melloras no comedor, creando unha sala no cuarto andar, creando unha sala polivalente, porque un dos principais problemas que ten esta residencia é a ausencia de espacios de estar e de lecer das persoas, sobre todo asistidas, que están prácticamente todo o día sentadas nunha cadeira. Tamén falan dun novo comedor máis espacioso e luminoso e a instalación de tomas de oxígeno nos cuartos das persoas asistidas, porque lóxicamente necesitan este tipo de equipamento, pero tampouco nos dou ningunha concreción de como se ian facer estes investimentos que di que se van facer neste ano. Iso require, pois, desde logo, proxectos e orzamentos. Tampouco creemos que falar de que coa partida de 2 millóns do orzamento para toda a Galiza, para este tipo de melloras, que poidan afrontar todas estas cuestións. Pero non dixo nada o conselleiro dunha cuestión fundamental para resolver este problema que é o do persoal, o da carencia de persoal. É un dos principais problemas que ten o centro e que é alarmante comparando mesmo con outras residencias da Xunta de Galiza. E dixo moi pouco tamén para mellorar outras necesidades como as que teñen que ver con espazos de estar e de lecer fora do que é o propio edificio, aproveitando, por exemplo, as terrazas. O comité non pide que se acondicione o exterior, que se pode acondicionar, lóxicamente. Para empezar, se eliminan prazas de aparcamento ou se fan actuacións no espazo público da rúa. O Concello non ten ningún problema para facer esas melloras. Pero a principal demanda que teñen é que se aproveiten as terrazas, por exemplo, para que a xente poida sair fora da residencia e ter un momento de lecer, respirar aire puro, que é puro, aire limpo. É outro dos principais problemas que é o da mobilidade interna dentro da residencia, fundamentalmente pola escaseza
e disfuncionalidade dos dous ascensores e do uso que se está dando ao montacargas, que non digo delictivo, pero desde logo, sería motivo, se se denuncia públicamente iso, para posiblemente pechar a residencia porque se está facendo un uso ilegal, absolutamente irregular do montacargas e precisase con urxencia unha mellora nos ascensores. E o conselleiro veu a decir que habría que facer unha instalación exterior e que para iso habría que negociar co Concello. Tamén hai unha necesidade urxente de baños xeriátricos, hai unha necesidade urxente de crear un servizo de enfermaría, como ten que ser, non como un despacho, senón un lugar onde atender, coidar e estar as persoas que necesitan atención médica, e, sobre todo, tamén esas demandas e necesidades de persoal, porque o que está pasando agora é inaudito e non se están cubrindo baixas e vacacións, estánse explotando o persoal, hai unha carencia estrutural de persoal e hai unha petición concreta por parte do comité de resolver este problema coa creación de, cando menos, 8 prazas novas, 2 de enfermaría, 5 auxiliares de enfermaría e un cociñeiro ou cociñeira coa categoría a determinar. Polo tanto, parecenos que son demandas absolutamente razonables, que foron transmitidas á Consellería durante anos, e que non tiveron ninguna resposta e que agora, por fin, parece que empezan a moverse algunhas cousas, pero, desde logo, nós non nos confiamos con este anuncio que fixo o conselleiro, imos ser moi exixentes, parece necesario que haxa este acordo deste pleno e que se lle traslade á Xunta de Galiza e o que viríamos a suxerir para intentar chegar a un acordo e a unha confluencia das dúas iniciativas, porque teñen puntos en común, é que se inclúa como primeiro punto o que aparece no texto de Ciudadanos, que a verdade que traballaron moito, porque para traducir do galego ao castelán a moción xa tiveron que facer un esforzo, non? Non sei. Sí. E, en segundo lugar, a proposta que aparece como punto 1 do BNG, atender as demandas do Comité de Empresa e dotar a residencia de persoas maiores de Campolongo das infraestructuras e dos medios humanos e materiais que permitan corrixir as deficiencias existentes e mellorar a atención ás persoas usuarias. Pensamos que esta redacción é máis abranxente, máis incluinte. Tamén incluir o punto 2 do BNG, aprobar e poñer en marcha estas medidas no presente ano 2018 e que se acometa o condicionamento da zona exterior do centro, isto teria que facelo o Concello, pero, desde logo, a partir dunha petición da Xunta de Galiza, polo tanto, teríamos que contar previamente cunha demanda neste sentido por parte da Consellería, pero por parte do Concello, desde logo, non habría ningún problema, porque hai espazo fora que se podría acondicionar para que teñan un mellor acollimento as persoas cando saian fora do edificio. Gracias. Moitas grazas, señor Bará Torres. Temos agora petición de... Tocaríalle o señor Agustín... No, señora Moreira Martínez, ten a palabra. Vale, moitas grazas. Nos estamos a favor das dúas mocións. Tamén estaba ben que en algún momento, dentro do Concello, se insta a Xunta de Galicia para a ampliación de prazas para persoas maiores en Pontevedra. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señor Agustín Fernández, ten a palabra. Nos imos a apoiar as dúas mocións plantexadas, que xa deberían terse consensuado antes e probablemente chegar con unha sola ao pleno, pero, bueno, en todo caso, vamos a apoiar as dúas mocións. A situación do centro de maiores, tal como se describiu, como se describe nas dúas propostas, é insostible, non o digo con ningún tipo de ironía. Sería moi pedagóxico ir a facer un roteiro polos seus andares e ver a cantidade enorme de deficiencias que reúne ese edificio, a falta de personal e o pouco que iso lle parece importar á Xunta de Galicia. O centro de maiores non pode ser un almacén, non pode ser que só nos acordemos de él cando saltan estas cousas, porque a atención debida a nosos maiores debe ter bastante máis dignidade. As reivindicacións que se están facendo dende o Comité de Empresa son tan xustas que o feito de que cheguen aquí xa é incomprensible, porque a Administración debería telas atendidas antes, pero vamos, que lle vou contar eu da capacidade de diálogo da Administración autonómica. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández González. Señor Moreira Ferro, ten a palabra. Gracias, señor presidente.
vamos a votar. Yo creo que sería conveniente que pactaran un único texto, pero bueno, estamos de acuerdo con cualquiera de las dos, incluso con las dos. Nosotros somos conocedores de esas deficiencias, estuvimos reunidos con el comité de empresa allí en el centro. Aquí el amigo técnico nos preguntará que en calidad de qué, no lo sé. Estuvimos allí y los escuchamos, tomamos nota y se lo trasladamos al consellero de Política Social, que ya era conocedor de esas deficiencias y, bueno, como ya es sabido, el pasado miércoles el propio consellero ya expuso que se han desplazado los equipos técnicos al centro para analizar las mejoras a acometer y para periodificar estas mejoras. Se anunció que esto se va a hacer en 2 fases. Una ya inmediata para este mismo año, que va a ser convertir el comedor de la 4ª planta en una sala polivalente, también construir un nuevo comedor con más espacios y más luminosos y instalar las tomas de oxígeno, que es verdad que hacen falta, que resulten imprescindibles para atender a los usuarios. Y esto, como no requiere proyectos, sino que se puede acometer ya, pues se va a hacer lo antes posible y el compromiso es hacerlo este mismo año 2018, tal y como se pide en la moción del BNG. Y habrá luego una segunda fase que sí que requiere proyectos en materia de accesibilidad, de los elevadores, de la zona de enfermería, de baños geriátricos, y eso se va a acometer, ese compromiso del Consejo. Por lo tanto, para nosotros hemos trasladado la petición, hay una respuesta del Gobierno, un compromiso, y por tanto, pues creo que el tema está, gracias al comité de empresa, está avanzado y con solución encima de la mesa. Y, por cierto, el Concello también tiene deberes aquí, no lo olviden ustedes. Yo no veo que hagan mención a ninguno de esos, pero el Concello también tiene deberes, por lo menos a mí me los trasladaron. En cuanto al tema de más plazas, efectivamente hace más plazas. Bueno, hay que reconocer que la residencia de Campolongo es una magnífica residencia, es verdad que tiene sus años y es verdad que hay que adaptarla a las circunstancias actuales y, por lo tanto, creo que nuestro compromiso se ha cumplido, fue trasladar estas peticiones y estas peticiones van a ser atendidas por la Xunta de Galicia. Y decía que son necesarias más plazas, es verdad, pero por eso la propia Xunta de Galicia ya ha anunciado que va a construir un nuevo centro, una nueva residencia en Pontevedra. Y por lo tanto, nada más. Yo lo que sí les pido es que se pongan de acuerdo en una única propuesta y la apoyaremos. Sí que estaba un poco inquieto cuando hablaba el señor Bará, porque yo lo veía, estaba mirando de reojo, lo veía y dije, este igual se pone a saltar, coge el cuadro del rey y lo destroza, ¿no? Pero bueno, señor Bará, mire, digo una cosa, toda persona tiene derecho a hacer estupideces. Toda persona tiene derecho a hacer estupideces, lo que pasa que es verdad que algunos abusan del privilegio. Nada más y muchas gracias. Muchas gracias, señor Moreira. Queredes intervir? Polo que entendín, é moito máis sencillo votar as dúas mocións e punto, non? Votamos as dúas e non andamos a liala, porque senón... Entón, vamos a votar en primeiro lugar a moción do me chamo CDS, Ciudadanos. Votos en contra da moción de Ciudadanos, ningún. Abstencións, ningunha. Votos a favor, apróbase por unanimidade dos 24 concelleiras e concelleiros presentes. Moción do BNG sobre a mesma cuestión. Votos en contra, ningún. Votos abstención, ningunha. Votos a favor, apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Ben, e agora pasamos ao punto... Moitas grazas. Como é por unanimidade, se poden agradecer ao público que aplaude. Se non, hai que estar calado. Pasamos ao punto número 13, proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a elaboración dunha normativa que permita a utilización de instalacións deportivas e prestación de servicios ou actividades deportivas. O señor secretario ten a palabra para ler o ditame informativo da Comisión. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural acordou na súa sesión celebrada o día 8 de marzo de 2018 ditaminar de maneira desfavorable a proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a elaboración dunha normativa que permita a utilización de instalacións deportivas e prestación de servicios ou actividades deportivas. Contou cos votos en contra de 4 concelleiros do Grupo Municipal do BNG, 2 a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e unha abstención dunha concelleira do Grupo Municipal Mixto Ciudadanos. Te doy a palabra a señora presidenta. Grazas, señor secretario. Señor
Tomás Abeigón ten a palabra para a defensa da moción. Borrei, perdón. Espera, pide a palabra outra vez. Agora sí. Gracias, señora alcaldesa en funciones. Buenos días, señoras y señores concejales, compañeros de esta corporación, funcionarios del Ayuntamiento, medios de comunicación y, como no, a todos los asistentes al pleno de hoy. Otro pleno más vamos a hablar de deporte, porque en este Ayuntamiento políticas deportivas se aplican poco, pero falamos bastante. Y antes de presentarles la moción, no puedo ocultar que sigo un poco abochornado de la imagen pobre que ofreció esta ciudad días atrás cuando el pabellón municipal de los deportes se disputó el encuentro entre la selección española de fútbol sala y la de Finlandia. Sobre todo al ver cómo ninguno de los cerca de 3.000 espectadores pudieron comprarse un mísero bocadillo ni una simple botella de agua, sobre todo cuando en cualquier campo, en cualquier recinto deportivo del pueblo más remoto de España existe una cantina. Menos mal que quedé reconfortado de ver a esas 3.000 personas gritando España y animando a su selección, pero sobre todo de ver al alcalde de Pontevedra aplaudir con brío y entusiasmo a la selección española. Dicho esto, comentar que esta moción que trae nuestro grupo hoy al Pleno pone de manifiesto algo que cada vez ustedes ya saben más y mejor, y es que a nuestro alcalde el empleo y el deporte de esta ciudad le importa un pito, que ya es algo que se ha hecho viral. Pues todos los problemas que conocemos asociados al mismo, como la falta de descontrol de las instalaciones, la falta de instalaciones, la falta de mantenimiento, hay que sumarles la falta de una ordenanza que permita el uso y disfrute de las mismas, y por ello esta moción, que se titula Elaboración de una normativa que permita la utilización de instalaciones deportivas y la prestación de servicios o actividades deportivas. En el pleno del día 22 de febrero del 2016 se aprueba una moción para instar al alcalde a que dé las instrucciones oportunas para iniciar el procedimiento de disolución del Instituto Municipal de Deportes y se cree, por tanto, el Servicio Municipal de Deportes también, lo cual se hizo efectivo el día 1 de enero del año 2017. Todo ello con el fin de dinamizar el panorama deportivo, incrementar la agilidad administrativa y acercar el deporte a los ciudadanos, abriendo la participación a los clubs en la toma de decisiones en este ayuntamiento. Transcurrido más de un año desde la disolución del IMD y, por lo tanto, desde la creación del Servicio de Deportes, podemos afirmar, sin temor a equivocarnos, cómo se ha podido comprobar que hasta la fecha esto ha sido un verdadero fracaso, pues la ciudad de Pontevedra presenta no solo los mismos problemas en materia deportiva, sino que todavía se han agravado e incrementado. Por citar unos ejemplos rápidamente, sigue existiendo un déficit importantísimo de instalaciones y de su mantenimiento, se les sigue adeudando a clubs de la ciudad subvenciones desde el año 2015, que esto es sangrante, las piscinas de Campolongo todavía no han renovado una prórroga regular, es decir, llevan 9 prórrogas irregulares, no se ha construido ninguno de los 5 campos de fútbol que ustedes han prometido, y ya empezó la cuenta atrás, como quien dice, de año preelectoral, y los expedientes siguen igualmente ralentizados. También podría citar que la plantilla sigue limitada y que hay problemas de personal. Pero lo más grave, y es el leitmotiv por el cual se hizo esta moción, es que se está aniquilando y destruyendo toda la iniciativa de las actividades denominadas como deporte para todos. Lo han hecho al cargarse el circuito de carreras populares, no sé por qué, y sobre todo también por la indolencia y la desconsideración con las personas jubiladas que acuden al pabellón de deportes a hacer gimnasia mantenimiento, donde incluso pues, les han subido las cuotas, a jubilados les han subido las cuotas. Pero por otro lado, la inanición y la marginación y el menosprecio y la indiferencia y el vilipendio con que se ha tratado a los aproximadamente 150 practicantes de los partidos amistosos de fútbol que se conocen popularmente como pachangas, que desde hace 15 años vienen utilizando las instalaciones municipales un par de días a la semana y, de golpe, desde el día 31 de junio del año 2017, se les prohíbe la actividad, al parecer, según se dice por el Gobierno, por una falta de ordenanza municipal que regule el abonar, el uso y disfrute de las instalaciones municipales. Pues la única referencia que tenemos es esta ordenanza que tengo aquí,
que ha sido publicada en el Boletín Oficial de la Provincia el día 22 de marzo de 1989, es decir, hace 19 años, que se titula Tasa por la prestación de servicios y utilización de las instalaciones única y exclusivamente del pabellón de deportes. El resto de las instalaciones no hay ninguna normativa. En consecuencia, y para terminar, decir que esta falta de normativa en nuestro concello, en nuestro ayuntamiento, supone un obstáculo grande y hace que se les esté prohibiendo la práctica a muchas personas que quieren hacer deporte sin ánimo competitivo, y desde el Grupo Municipal del Partido Popular considera que es imperioso la creación de esta ordenanza. Por lo tanto, elevamos al Pleno, para su debate y aprobación, la siguiente propuesta de acuerdo que les leo literalmente. Instar a la Junta de Gobierno del Ayuntamiento de Pontevedra a que dé las instrucciones oportunas para que se elabore una normativa que permita la utilización de las instalaciones deportivas ofertadas por este Ayuntamiento con el fin de que a ningún pontevedrés se le impida la utilización de las mismas y que permita el acceso y disfrute de la práctica deportiva a todos los grupos de población de la ciudad de Pontevedra. Gracias, señora alcaldesa en funciones. Bravo por la Constitución española, la Guardia Civil, la Policía Nacional y Su Majestad el Rey. Grazas, señora Beigón. Señor Fernández, ten a palabra. Moitas gracias. Bueno, nós podemos estar de acordo co fondo da moción, non? Pero non nos parece que a redacción sexa máis correcta e por eso nós en tempo e forma presentamos unhas enmendas intentando mellorar unha idea que evidentemente tarde ou temprano teremos que levar a cabo, pero que tal como está plantexada na moción do Partido Popular non nos parece o máis adecuado. Por exemplo, se todos estivemos de acordo na necesidade de constituir un Consello Municipal do Deporte, parece natural que sigamos instando a súa constitución e que sexa ese o foro onde se discuta e debata a normativa que logo vai a afectar a todos os clubes e a todos os usuarios das instalacións deportivas de Pontevedra. E, por outra parte, a eliminación da última parte da proposta que nos indicamos na nosa enmenda ten como justificación de que, bueno, con todos os meus respectos hacia o propoñente, trátase dun xuicio de valor que, a noso entender, non debe figurar nunha proposta de resolución. Nós o que pedimos o que pretendemos é introducir unha emenda de adición, un novo punto que diga instar ao señor alcalde a que dé as instruccións oportunas para proceder á constitución do Consello Municipal de Deportes segundo a moción aprobada no Pleno do 22 de febreiro de 2016. E unha emenda de modificación donde se establezca que unha vez constituído o Consello Municipal de Deportes sexa este o órgano que elabore unha proposta. E, como digo, suprimir parte da moción, co cal o texto final sería instar o señor alcalde a que dé as instruccións oportunas para proceder á constitución do Consello Municipal de Deportes, segundo a moción aprobada no Pleno do 22 de febreiro de 2016, e instar a Xunta de Goberno do Concello de Pontevedra a que dé as instruccións oportunas para que, unha vez constituído o Consello Municipal de Deportes, sexa este órgano o que elabore unha proposta normativa que permita a utilización das instalacións deportivas e a prestación dos servicios ou actividades deportivas ofertadas por este Concello. Creemos que esta é unha redacción máis axeitada que a contida na proposta que presenta o Partido Popular, que, aínda recoñecendo as súas boas intencións, creo que adolece de falta de concreción e, por tanto, creemos que é manifestamente mellorable. Nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández González. Señora Moreira, quedou aquí atrás. Eu non sei que pasa. Non. Non a pedira. Claro, porque é o portavoz. Portavoz da moción, sí, foi un erro meu, un erro. Vale, pois igual, veña. Vale. Señora Moreira, ten a palabra.
De acordo. Estábamos a espera de escoitar esta emenda, que nos parece moito máis razoable. E se o partido do PP acepta, nos votaremos a favor. Noutro caso, non. Grazas. Moitas grazas. Non hai. Sí. Señora Ribeiro, ten a palabra. Moi bo día a todos e a todas. A pesar da visión catastrofista que sempre nos amosa sobre o deporte de Pontevedra, os señores e señoras do Partido Popular, a verdade é que cada día me enorgullecen máis da forza, vitalidade e do traballo que se desenvolve dentro do Servizo de Deportes e en colaboración con todos os servizos do Concello que propician que, desde logo, Pontevedra é esa referencia a este nivel en moitos aspectos. A respecto, e centrándonos nesta moción en concreto, decir que apoiamos a emenda formulada polo PSDG, nos termos que está aquí, que xa estaba para o anterior pleno, porque esta moción, quero recordarlle, señora Begón, moi importante para el non sería cando xa retirou de motu propio no anterior pleno da corporación. O noso apoio a esta emenda, porque pensamos que se vai a regular o uso das instalacións deportivas municipais, require cando menos de tomar en consideración o que son as opinións tamén dos clubes e outras entidades que desenvolven a súa actividade nos mesmos. Polo tanto, o dito, nos apoiamos en este caso a emenda do PSDG-PSOE. Moitas grazas. Polo tanto, señora Beigón, ten a palabra. Bien, gracias de nuevo, señor alcalde. A los señores de Marea, decirles que no les quiero decir nada, que es lo mismo que vienen haciendo ellos generalmente por el deporte. Y al señor Fernández, don Agustín, decirle que cuando lo escucho hablar, yo no entiendo absolutamente nada. He de confesarle que para entender sus mociones y sus enmiendas debo hacer un curso. Mire, en esta enmienda que nos presenta, primero nos habla de adición, luego, en segundo lugar, de modificación, luego de supresión y, por último, de resultado final. Parece que hay que hacerla con una calculadora. Para leer esto hay que hacerlo con una calculadora. Y parece más un ejercicio de matemático de parvulitos que una moción que se trae al Pleno. Nosotros, evidentemente, sí entendimos que era un mal menor la creación del Consello Municipal del Deporte, porque de alguna forma posibilitaba la participación de todos los protagonistas de la actividad deportiva de la ciudad. Pero no se olvide usted que fue concejal de deportes en el mandato anterior. Usted tuvo la posibilidad de solventar este problema que lleva, se lo acabo de enseñar la ordenanza, lleva 19 años encima de la mesa y luego vamos a hablar, le diré a la señora Ribeiro, a ver qué es lo que pasa, cómo le han cobrado, en base a qué, a los clubes deportivos por el uso de instalaciones. Usted no hizo nada por resolver esto. Y no es un reproche, a lo mejor usted estaba absolutamente colapsado de trabajo. Yo quiero pensar que sí. Que no fue algo intencionado o malintencionado. Pero también le recuerdo que usted fue el que propuso la disolución del IMD para que se resolvieran los problemas que tenía el deporte en la ciudad. Y ya les dije en la exposición de motivos que lo único que se estaba haciendo se estaba agravando. Lo que usted plantea no encaja en la moción, encaja en un ruego. Nosotros en el pleno anterior, por la importancia del mismo, hemos retirado las mociones, pero en el anterior sí hemos presentado un ruego en el mismo sentido que usted plantea la enmienda. Y yo creo que es por ahí por donde realmente tiene que usted orientar su petición, que va siempre a encontrar el apoyo de nuestro grupo. Lo que no podemos estar de acuerdo es con la forma que usted quiere plantear ahora eso, porque creemos que aceptarlo desvirtúa el sentido de la moción y al mismo tiempo también hace que se dilaten los plazos para poner solución a los problemas que ahora mismo está planteando y se están encontrando la gente que quiere hacer deporte, repito, sin afán competitivo, con afán lúdico, con afán de salud y que no pueden hacer deporte por ese motivo, porque no hay una ordenanza. Yo no quiero ser malo y no lo soy, la verdad, yo creo que no lo soy, pero con todo el cariño, como usted dice, con todo el cariño, y si quiere aprecio, que usted sabe que yo le tengo aprecio, le diría que focalizara, señor Fernández, don Agustín, sus esfuerzos en recuperar todos los votos que han perdido. Pues ahora ya no están en el suelo electoral, ustedes ahora ya están en las placas tectónicas caminos del núcleo. En todo caso, le queremos agradecer su interés,
y sobre todo el escaso trabajo que está haciendo, porque políticamente pues a nosotros nos beneficia. Señora Ribeiro, excelente su intervención. Ha estado usted convincente, sincera, sensible incluso, ecuánime. Es decir, ha estado usted brillante, igual que el arroz. Pero le voy a decir una cosa. Ese cuento que usted nos vino aquí a relatar ya no cuela. Yo creo que eso lo escuché a Paco Barbanza en Luar. Pero aquí ya no cuela. Aquí usted sabe que, y si no se lo digo yo, es la concejala mejor pagada de España. Y porque si hace balance de lo que usted cobra y del trabajo o de la rentabilidad o de su productividad, su sueldo no lo supera ninguno de los 68.000 concejales que hay en los 8.000 ayuntamientos repartidos por toda España. Su trabajo se limita a cubrir el expediente, haciendo 6 veces al mes una rueda de prensa, presentando un evento que no organiza su concejalía, normalmente lo organizan los clubes o las federaciones, y que encima se desarrolla en recintos deportivos que no son municipales de este ayuntamiento, sino que son o bien de carácter privado, como puede ser la piscina olímpica de Pontemuiños, o de titularidad de la Xunta de Galicia, como el CGTD, que ya le sacó en más de una ocasión las castañas del fuego. Mire, usted cada vez que presenta una rueda de prensa le vale a los pontevedreses 620 euros. Eso sí, la rueda de prensa, usted los carteles los sujeta niquelaos. La verdad es que yo intenté sujetar un cartel de esa forma y no soy capaz. De hecho, está que tengo que ponerlos en las mías con un pie de mesa porque no consigo llegar a ese nivel de equilibrio y de presentación. Pero en cualquier caso, le digo que el deporte de Pontevedra no necesita una pancarta publicitaria, no necesita un panel para anunciar estos eventos, necesita una persona que gestione, que se preocupe, que se ocupe. Y usted tiene la posibilidad de hacerlo, porque ser concejala de deportes de este ayuntamiento, igual que lo fue don Agustín, es un honor y un privilegio. Y creo que lo que podía hacer es que después de 19 años que le he planteado esta moción después de 19 años, pues se lo podían tomar en serio, porque hay gente que reclama hacer deporte en esta ciudad y encima les quieren cobrar. Pero una vez que ellos tienen intención de pagar, ustedes no les dejan. Eso sí, hay otras entidades, otras personas, no sé si físicas o jurídicas, o ambas, que sí utilizan las instalaciones públicas. Señor Abeigón, vaya terminando. Sí, creo que xa se pasou de tempo e Canto para tempo me escoitarse a sí mismo, pois pode Canto facelo. tempo levo, señor alcalde? Non o sei, pero pasou. Pois se non o sabe, non me pasido. Bueno, mirámoslo, témolo aí, mira. Bueno, pois Pasou. dígamo. Vaya rematando, por favor. Bueno, vale. Por favor. Bueno, iré terminando. Yo sé que lo que le digo al alcalde no le gusta, porque ahí tengo un arma muy poderosa, que es la verdad. Y con la verdad, a ustedes no les queda más remedio que de alguna forma intentar despistar la atención del discurso. Pero nada, yo lo retomo sencillamente decir que tienen que ir ustedes a GAES. De vez en cuando pásense por GAES y allí escuchen a los ciudadanos, escuchen los problemas que tienen. Y le voy a decir una cosa, señora Ribeiro. Si usted me garantiza a mí que para solucionar el problema de esas personas que quieren hacer deporte en la ciudad y que les van a permitir que de alguna forma, creando esta ordenanza, se regule la posibilidad de que lo hagan, yo retiro la moción, incluso, mire, la rompo. Yo rompo la moción. Ahora, eso sí, me tiene usted que garantizar que la semana que viene todas aquellas personas que quieran practicar deporte lo puedan hacer. Y nada más, está muy bien que ustedes potencien la estornela, está muy bien que ustedes potencien las carreras de carros de bolas. Yo de pequeño tengo un grato recuerdo, pero también hay más disciplinas y más modalidades que practicar. Gracias, señora Ribeiro. Ben, sometemos, entón, vas a intervir. Señor Fernández, moi brevemente. Xa, no, primeiro, señor Fernández. Como que non? Eu non sei, Xa son moitas horas. Bueno, as que nos quedan día outro. Bueno, eu brevísimamente, simplemente para dúas cousas. Convén escoitar antes de falar, porque cando se traen as respostas escritas da casa, pois evidentemente se producen disfuncións, non? Entón, un contesta a cousas que non se dixeron e iso que suele pasarlle ao señor Abeigón don Tomás. Mire, eu lle quero explicar por que fixemos así a emenda. E fixemos precisamente pensando en vostede. Fomos explicando pasiño a pasiño, punto 1, punto 2, a ver se así a entendía. E non o demos conseguido.
Prometo que a próxima vez intentaremos explicarlo aínda máis detalladamente, a ver se así é capaz de entenderla. Moitas gracias. Grazas, señor Fernández. Señora Ribeiro, ten a palabra. Bo día. Eu simplemente quería comentar unha cuestión que me parece, eu creo que grave, pero que vai a formar parte dunha atitude que vaya a tomar, non? A partir de agora, sempre que, por parte do Partido Popular, en este caso do ponente en estas cuestións deportivas, pois a miña atitude vai a ser, desde logo, non perder ni un segundo do meu tempo en respostar. Porque a min o que sí que me gustaría pedirlles é que analizara, unha vez que este pleno este convertido en acta, que, por favor, revisen cada unha das ou toda a intervención no seu conxunto do señor Abeigón, e, desde logo, me apenaría moitísimo que o Grupo do Partido Popular pois certificase todas as incongruencias e cuestións que en el manifesta, tanto, bueno, xa prefiro non entrar, pero, desde logo, eu, mentras o tono sea o tono e a palabra sea a que está transmitindo continuamente, desde logo eu non vou a entrar a responder, porque me parece, a verdad, bastante grave que pleno tras pleno se este faltando un pouco o respeto. Non digo o que é o fondo da moción, senón o que se dice na mesma, que eu creo que se está dicindo sin cabeza. Nada máis. Moitas grazas. Algúnha outra intervención? Pois, brevemente, señora Abeigón. Vale. Así lo haré, señor alcalde, gracias. Decirle, señor Fernández Agustín, que ya sabemos que él es brillante, que él cree que Ramón y Cajal era una pareja de detectives. Pero, en cualquier caso, a la señora Ribeiro le digo que las verdades ofenden. Si alguna de las cosas que yo le he dicho se lo ha tomado en plano personal, mi intención no era esa. Y ya le anticipo que le pido disculpas. Pero sí reconozca usted, o reconózcase en esta fotografía. Vale, no se preocupe que no la voy a romper. Esta es usted, este es su trabajo, mes a mes. Presentar los eventos que hacen otras entidades, otras administraciones que no son precisamente este concello. En 3 palabras, su trabajo se resume en bla, bla, bla. Y con el beneplácito del alcalde. Miren, yo voy a recurrir ya para concluir, porque el alcalde me ha pedido brevedad y así lo voy a hacer, y también un gesto de humildad hacerle caso al señor Gómez Unqueira, don Demetrio, que en una ocasión me reprochó de que yo hubiera pedido el voto en contra para el Bloque Nacionalista de Galicia. Y ahora lo que voy a hacer es todo lo contrario, y voy a coger y le voy a pedir a los pontevedreses que le voten al señor Lores si lo que quieren es que siga existiendo un déficit importante de instalaciones deportivas en la ciudad. Que le voten al señor Lores si lo que quieren es que se le siga deudando a los clubs desde el año 2015 las subvenciones deportivas. Que le voten a los pontevedreses al señor Lores si lo que quieren es que las piscinas de Campolongo vayan camino de la 10ª prórroga regular, etcétera, etcétera, etcétera. Y nada más. Muchas gracias. Bueno, sometemos entón o asunto a votación. Gracias, señora Abeigón. Pero que incluye, porque se aceita por parte do... non sei se se aceita. Non, da igual que se aceite, pero está presentado por escrito. Foi a comisión e se rexeitou, pero se pode votar, non? Sí, no, pero está presentado por escrito. Bien, como que non? Sí, pero está presentado. Bien, pero se vota antes a enmenda do Partido Socialista. Bueno, pois sometemos a votación o asunto da orde do día coa enmenda do Partido Socialista, non? É así correcto? Por lo tanto, votos en contra desa proposta? Ningún? Coa emenda. Vota a enmenda, que primeiro como Parlamento, sí. Pero a enmenda é a toda a moción, non? Sí, a enmenda, claro. É que primeiro vai a enmenda, logo se se rechaza a enmenda, cando vai a proposta. Vale, é como antes, pero... Sí, pero está en un único formato. Sí, la enmienda con las tres pero esa enmienda é de engádega ou de sustitución, a ver se me entendí. Ten varias, son 3 en unha, porque unha edición, modificación e supresión. 3 en 1. Bueno, votamos a enmenda do Partido Socialista. Votos en contra da enmenda do Partido Socialista, 7, abstencións, ningunha, votos a favor, 17, aprobas a enmenda do Partido Socialista, o cual quere decir que non decae a enmenda a moción do Partido Popular, porque se é unha enmenda de... Pois nada, xa está.
Eu quería decir que se estábamos votando unha cousa non votábamos a outra, pero xa está recaído. Vale. Pasamos ao punto seguinte, que é o punto 14, proposición do Grupo Municipal do Partido Socialista de Galicia PSOE en relación ao transporte público no barrio Monteporreiro. Está ditaminada. Señor secretario, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión do Pleno de Mobilidade, Infraestructuras, Obras e Servizos, que tivo lugar o 10 de abril de 2018, ditaminou favorablemente por 5 votos a favor e 4 abstencións a moción do Grupo Municipal do Partido Socialista de Galicia PSOE, verbo do transporte público no barrio de Monteporreiro. Nada máis, gracias. Moitas grazas, señor secretario. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, a verdade é que as necesidades do barrio de Monteporreiro darían para facer un pleno monográfico, non? Hai os seus parques, as súas rúas, o estado das beiras rúas, o deterioro dos servicios sociais que se atenden no barrio con tempos de espera inadmisibles, aparcamentos en mal estado, iluminación mellorable. Bueno, hai unha sensación de abandono que, dende logo, non é o mellor escaparate para un goberno municipal. Si é que este goberno pode ter algún escaparate aceptable durante este mandato, non? E a todo isto hai que sumar últimamente a crispación. Uns veciños e veciñas que deixaron de creer no proxecto que vostede representa, señor Lores, e un barrio que está partido nestes momentos por algunhas actuacións que esperemos que se vayan reconducindo. O asunto é que fai poucos días o señor alcalde renovou o convenio de transporte a Monteporreiro. Algo máis de 70.000 euros para abaratar o billete, se supón que para fomentar tamén o uso do autobús. E a idea non é mala, a idea é boa. Todo o que sexa fomentar os usos de elementos de transporte público e facilitar o desplazamento das persoas é loable e é apoiable. Pero como en outras moitas cousas, os tempos van cambiando, non? E as necesidades son diferentes ás que eran fai 10 anos e as propostas teñen que adaptarse a esos cambios. O que podería ser absolutamente válido fai, pois eso, 10 anos, polo que significaba de innovación e de esforzo por parte do Concello, agora quedase curto. E, polo tanto, ten pouca virtualidade con respecto á captación de persoas para o uso do transporte público. E esa subvención pasa a ter escaso valor, porque non cumpre os obxectivos que debería ter. En primeiro lugar, porque o billete segue a ser caro. En cómputo mensual, unha persona que faga 2 viaxes ao día, ida e volta, ten que desembolsar 30 euros ao mes. Se estamos a falar dunha familia de 4 membros, a cantidade ponse por enriba dos 120 euros, e iso só con 2 viaxes. E agora, imaginen vostedes que alguén ten que vir a Pontevedra a mañan para traballar, volver para comer, volver a baixar para traballar e subir a noite outra vez a Monteporreiro. Estas cantidades se incrementan considerablemente. En segundo lugar, porque non hai un trato diferenciado, por exemplo, para aquelas unidades familiares que se poden considerar como familias numerosas, porque todos pagan o mesmo. E iso conleva un fondo de injustiza, como tamén conleva un fondo de injustiza aqueles bonos ou a falta de bonos, por exemplo, para estudantes que se teñen que desplazar obrigatoriamente fora de Monteporreiro para cursar os seus estudios. Tampouco se teñen en conta situacións como as das persoas que se poden atopar pasando momentos económicos complicados, porque co precio do billete é moi difícil que poida ser usado por alguén que está cobrando a risga ou un subsidio de desempleo. Coa que a injusticia sigue a medrar. E, relacionado co anterior, non se teñen en conta situacións dos pensionistas do barrio que están obrigados a pagar con independencia da súa pensión. E podo asegurar que no barrio de Monteporreiro hai unha maioría de pensións baixas. Igual vostedes non o saben, pero é así. Pensións que, no seu caso, incluso non alcanzan o salario mínimo interprofesional. E ante este panorama, creo que non é moi difícil estar de acordo en que algo hai que facer, que a idea xurdida no seu momento era boa, pero quedou escasa, e que hai que ampliar o concepto de subvención para que esta poida ser máis xusta, máis equitativa e para favorecer aquelas persoas que máis o necesiten, porque ese debe ser o obxecto fundamental da subvención. Por lo tanto, en base a eso, a nosa proposta, que está recollida na moción e a cual me remito para non facer máis extensa
a miña intervención, para a cual pedimos o apoio de todos os grupos. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández González. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Vamos a apoiar esta proposta porque, efectivamente, señor Fernández Lores, a verdade é que é unha miseria o que vostede destina ao transporte público, a subvencionar unha única liña de transporte interurbano que vai a Monteporreiro, porque, ademais, xa do pouco que inviste, que consigna un orzamento que nos anos 2016 e 2017 consignou 86.849 euros, pois gastou solamente o 53%, 46.345 euros. Esta é a cantidade que vostede destina a transporte público, 46.345. Este ano, xa incluso xa vais a consignación, xa fala de que vai dotar 71.849, xa baixa de 86.000 a 71. É dicir, xa é unha miseria e ainda vai a menos o transporte público en Pontevedra. Por lo tanto, nós o que consideramos é que hai que incrementar o investimento, o gasto en transporte público, porque a verdade é que, avergoña un pouco que se destinen 46.000 euros, cando, por exemplo, cidades como Santiago de Compostela destinan prácticamente 5 millóns de euros. Entonces, 46.000 frente a 5 millóns de euros, eu creo que para poñerse colorado, porque o Partido Popular aposta polo transporte público e por un modelo de mobilidade basado no transporte público, e vostede non. E necesitamos transporte público urbano. Isto non se lle ocurrirá dicir que é unha cousa da Xunta, porque está ben claro tamén na Lei de Bases que a competencia municipal, especialmente nas grandes cidades como é Pontevedra, teñen que prestar obrigatoriamente o servizo de transporte público urbano. Vostede non o presta, pero non por elo nos cobra menos impostos aos veciños de Pontevedra. Cobra incluso dos máis caros de Galicia, pero non temos os mesmos servicios. Entón, creo que a discriminación é evidente con respecto aos nosos veciños. Eu fago unha pregunta xa para rematar, señor Fernández Lores. Nós apostamos polo transporte metropolitano en Pontevedra. Está vostede de acordo en poñer en marcha o transporte metropolitano en Pontevedra? Moitas gracias. Grazas, señor Moreira. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Moi bons días outra vez a todos e a todas. A ver, tranquilidade. O barrio de Monteporreiro non se está derrumbando. Non é aquelo, non está abandonado, non é un barrio de traballadores e traballadoras de calquera cidade dos Estados Unidos. É un barrio, bueno, ten os seus problemas, hai cousas que mellorar, por suposto, pero hai moitas outras que se fixeron. Era bon que dese unha volta por ali de cando en vez para ver que hai cousas que están ben. Por exemplo, o alumeado leva máis de 2 anos sendo de LED, está reformado de hai tempo, vale? E está ben, é un bo alumeado, da mesma calidade que o que ten o do centro de Pontevedra. O mellor, se fosen por ali, tampouco hai que mirar os papéis do Concello, pero indo por ali, podían velo, non? E tampouco é que ali a xente este enfrontada unha con outra, que vai a ser aquelo unha guerra civil, non? E, polo tanto, bueno, pois, tranquilidade. Hai asuntos que hai que resolver, teremos que resolvelos entre todas, entre todos, pero tranquilidade. E digo isto porque a min gústame este tipo de emocións, tratalas con ánimo constructivo, intentar incluso pensar se é posible melloralas para que saíamos con ben deste pleno e para que saíamos con ben na cidade. Claro, pasa que ás veces é difícil, porque entre o ton que vostedes utilizan, vostedes, os dous grupos que falaron, e despois, pois, home, o convenio asinouse o 27 de marzo, e a moción do PSOE presentouse 8 días despois, o 3 de abril. Non parece que se presentase a moción para mellorar o convenio. Igual que non parece que diga vostede o do alumeado para mellorar o alumeado. Ven así con un pouco de retraso, non? Pero, en definitiva, temos un convenio, e eu penso que é bon. Un convenio que está ben. Non porque o asine este grupo de goberno, porque non, sino porque cumple os obxectivos para o que está pensado un convenio deste tipo. Aumenta o número de viaxeiros. Nos últimos 4 anos, en que o convenio ten a forma actual, nos últimos 4 convenios, aumentou prácticamente un 6% o número de viaxeiros que usan esta liña. Será que cumple os obxectivos e está ben. Ou, por exemplo, aumenta ben o número de viaxeiros que usan a tarxeta e diminúe os que non a usan. Será que o convenio funciona e que os veciños
e as veciñas están contentos con el. É caro, gastamos pouco, como di o señor Moreira, neste convenio. Home, non sei. Iso é discutível e é opinável e, pois depende. Agora, por exemplo, si falamos de facer un 40 viaxes, que é o que aparece na moción do Partido Socialista, o prezo medio é 80 céntimos. Co transporte metropolitano da Xunta serían 85. Bueno, pois parece que é algo mellor que o que ofrece o Partido Popular. E xa se falamos de 80 viaxes, pois o prezo medio sería de 54 céntimos, e coa Xunta de 72. E case, bueno, non é a metade, non me vou aquí a facer como estes que se poñen que son matemáticos sin selo, pero é unha rebaixa considerável. Está ben? Home, pois se pode mellorar, seguro que se pode mellorar, pero está ben, funciona. Incluso eu creo que, con respecto ao PSOE, non compartillamos a filosofía que se trasloce detrás da súa moción, porque aquí todo vai encamiñado a transporte público para clases menos favorecidas. Non, ten que ser para todos e para todas, que é o que hai no convenio actual. Entón, eu pediríalles que se baixen dese ton, que colaboremos para que isto mellore e, como todo é mellorável, a súa emenda e a nosa acción de goberno seguro que son melloráveis, propoñeríalles unha emenda para que isto serva. Eu pediríalles que, na parte resolutiva, comece dicindo o Pleno do Concello de Pontevedra insta o señor alcalde a que dé as instruccións oportunas para proceder ao estudo de, entre outras, as seguintes medidas, que son as que vostedes enumeran, co fin de fomentar o uso do transporte público a Monteporreiro unha vez finalice a vixencia do convenio asinado coa empresa Autocares Rías Baixas. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Algunha intervención? Señor Fernández González, ten a palabra. Sí, bueno, señor Gómez Xunqueira dedicouse máis a contestarlle ao Partido Popular que ao Partido Socialista, pero, bueno, esa é cuestión do goberno e del, non? Resulta bastante curioso. Non creo que se poida acusar a este voceiro, a lo menos hoxe, de crispar o pleno. Por lo tanto, creo que está un pouco fora de lugar. Non sei se usted tamén trae escritas as intervencións e entón non me escoitou, tamén pode ser. En canto a ir polo barrio de Monteporreiro, cando vostede queira, vamos usted máis eu xuntos. Vamos xuntos os dous por ali, paseamos e falamos cos veciños. Eu fago bastante a menudo, incluso por razóns familiares. Entón, se quere, o acompaño para... E incluso lle podo presentar a xente, porque igual algúns non o coñecen, entón lle vou presentando a xente para que se digan, mire, este é concelleiro do BNG, para que se enteren. Isto non ten nada que ver co que o convenio se firmara ou se asinase unha data determinada. O convenio está orzamentado no orzamento. Outra cosa que logo se asine ou non se asine, pero isto non ten nada que ver. Home, se vostede me di que o crecemento nos últimos 4 anos do número de viaxeiros do transporte público é do 6%, pois, home, depende, porque, mire, o 6% de 100 son 6. O 6% de 1000 xa é un poquinho máis. Entón, claro, non sei canto é o 6%, poden ser 6. Entón, claro, é bastante pouco, parece bastante escaso o incremento para esos 4 anos, non? Fala vostede de que vostedes queren que o transporte público de Monteporreiro sexa para todos, que nos parece que só estamos pensando en a xente con poucos medios económicos e que vostedes, en cambio, teñen unha visión de que o transporte público debe ser para todos. Non se engañe, non se engañe. Nós queremos que o transporte público sexa para todos, vostedes non. Vostedes non, porque tal como está, a xente que cobra unha risga, ou que cobra un subsidio de desempleo, ou que cobra unha pensión por abaixo do SMI, non pode facer 2 ou 3 viaxes ao día. Vostedes están negándolle esa posibilidade. Por tanto, nós o que queremos é que poida ir o que ten capacidade económica, reducíndolle un pouco o billete, pero tamén poida ir os que non teñen esa capacidade económica e que ahora se ven, porque se vostede fose por ali, por Monteporreiro, podía enterarse, se ven a necesidade de baixar andando.
andando, porque non poden pagar o billete. Portanto, nós o que queremos é ampliar o espectro, como xa se fai en outras cidades, non é nada que este inventando o Partido Socialista de Pontevedra, como xa se fai en outras cidades, exactamente igual. Por lo tanto, non vexo eu esa relación que vostede pretende establecer entre unha posición supostamente obrerista ou non sei, non acabei de entender moi ben ese plantexamento seu. E en canto á súa moción, home, nós non queremos esperar a que remate o convenio. Pero para aprobar o ano que ven? No ano que ven? A ver, que eu non entendí moi ben a súa proposta. É dicir, que non... Vale. A ver, eu o que quería transmitir é temos un ano por diante que é a duración deste convenio no que se poden estudar estas medidas e algunhas outras, vale, para mellorarmos entre todos o seguinte convenio. Este actual non se pode xa porque xa está asinado e ten un ano de vixencia. Este ten un ano de vixencia que é o que está vixente. Bueno, pero lógico será modificar cando asinemos outra vez o próximo, dentro dun ano. Entre que nos poñemos, estudamos cal son, negociamos, falamos coa empresa, é un ano, O convenio ten unha vixencia dun ano, vale? Vamos a ver, eu non tería ningún problema en asumir esa proposta de que para o ano o convenio recollera isto que temos. Claro, a min surrime un problema e unha dúda. Vostedes levan mareando a marea co tema da renda social demasiado tempo como para fiarse de vostedes, non? Claro, é que vostede enténdeme a min, non? Non son vostedes moi de fiar nestas cousas, pero bueno, vou a facer un exercicio de fe absoluto e vamos a aceptar a súa proposta entendendo que xa cotorear a María se chega. Vale, moitas gracias. A ver, que se van a estudiar, entre outras, esas e outras máis, posibles de modificación, eso que entendín eu, para que se poida incluir no seguinte convenio, ou se se pudera incluir antes, pero hai que estudalas, vale? Quer decir que o que pasa que el me decía que era estudalas a partir do próximo convenio, como dicindo, vamos a empezar cando se acaba o convenio, para o próximo. No, xa, vale? O que pasa que habrá algúns que non estemos de acordo, outras sí. Esa redacción hai, non? A ver, pero está ahora temos a cinta. Entón, o que votamos hoxe aquí aceptamos a proposta do PSOE no sentido de que a partir de xa estudaremos as propostas de mellora do PSOE e outras propostas de cara a que, se pode ser, xa no próximo convenio, ou incluso pudera ser antes, se pudera facer alguna modificación. Vale? Ese é o que acordamos hoxe aquí. Votos en contra desta proposta, ningunha, abstencións, ningunha, votos a favor, apróbase por unanimidade. Moitas grazas. Punto número 15. Proposición do Grupo Municipal de Marea Pontevedra relativa á petición de retirada de grandes valados publicitarios da ribeira urbana do Río dos Gafos. Señor secretario, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión de Ordenación do Territorio, Urbanismo e Medio Ambiente, que tuvo lugar o día 6 de febreiro de 2018, acordou dictaminar favorablemente dita moción cos dos votos a favor do concelleiro de Marea de Pontevedra e do concelleiro do PSG-PSOE e coa abstención dos restantes 7. Iso sí, das dúas concellerías e dos dous concelleiros do BNG, dos dous concelleiros do Partido Popular e da Concellería de Ciudadanos. Tamén hai que advertir que presentou Marea unha modificación, o punto 3, na nova redacción, en relación a esta proposta, que tendelos todos que vos fixemos traslado que presentou hoxe. Nada máis. Grazas, señor secretario. Señor Rei Núñez, ten a palabra.
Presentamos esa nova redacción con un terceiro punto para que os compañeiros do Grupo Socialista non se mareen o poidan ter por escrito desde o primeiro momento. Non está de máis empezar recoñecendo que desde hai décadas son moitas as cidades da nosa contorna cultural que libran unha batalla para expulsar do seu territorio os grandes valados publicitarios, aínda que persisten na beira das estradas malia estaren prohibidos e asentan na contorna de centros comerciais e polígonos industriais, as cidades que teiman en mantelos no centro urbano merecen a crítica tanto de paisaxistas e urbanistas como de simples visitantes ou turistas. Tamén dos residentes máis activos e críticos que os teñen como unha das mostras máis claras diso que demos en chamar feísmo. Lembremos cando toda a muralla do convento de Santa Clara era ocultada, a pesar do seu grande valor patrimonial, por unha ampla serie destes macrovalados publicitarios. Houve un momento en que se retiraron eses valados, foi un pulo inicial que non tivo continuidade e os valados non acabaron por desaparecer do noso rueiro. Os exemplos son repetidos e algún deles ben recentes. Iso lévanos a reflexionar sobre a capacidade que as empresas teñen para actuar baixo unha discutible benevolencia, estacionando os seus vehículos en plena beira rúa cando están a sustituir a publicidade ou abandonando restos das montaxes. Temos valados xigantes e por duplicado en pleno Camiño de Santiago no Gorgullón. Persisten algúns abandonados polas constructoras tras a crise do ladrillo, tamén no Gorgullón. Afean e rodean a arqueoloxía industrial, como no caso da central eléctrica de Mollabao. Reciben os autocaravanistas na rúa José Malvar. Saúdan para nosa vergonza os turistas que entran na cidade por rúas como María Victoria Moreno e Josefina Ruti ou os que abandonan logo de nos visitar polo entorno do campo de Pasarón. Pero hai máis exemplos. Nun deles, desde este equipo de goberno aplicouse unha rectificación e nós celebrámolo. Foi con motivo do pequeno parque que se abriu preto do Monte do Taco. Escoitámosles dicir que retiraban os valados publicitarios ali asentados porque afeaban a zona. Tiñan toda a razón, pero insistimos, hai moitos máis, en algún caso nunha zona tan singular como a ribeira urbana do Río dos Gafos, gañado pola cidadanía como zona verde e de lecer. Neste espazo tan singular non deberamos caer na fácil política de ollar para outro lado. Resolvamos dunha vez por todas con valentía este problema de claro feísmo e neste senso presentamos unha proposición con 2 puntos inicialmente. Un primeiro que era que o Concello de Pontevedra, a efectos de confirmar licenzas ou convenios que permitiron ou permiten a súa instalación e mesmo se dispoñen de estudio de impacto ambiental, identifique a empresa ou empresas que explotan os distintos valados publicitarios que se sitúan na totalidade da ribeira urbana do Río dos Gafos. Segundo, que dados os valores urbanos, recreativos e culturais dos que está dotada na actualidade a ribeira do Río dos Gafos, por parte do Concello de Pontevedra se executen os trámites administrativos necesarios para que se desmonten e retiren de xeito definitivo os complexos de valados publicitarios que na actualidade están asentados na contorna directa do Río dos Gafos, no tramo que discorre entre a denominada Rúa Alcalde Evia e a Ponte Boleira. E aquí, neste pleno, quixéramos engadir un terceiro punto que se pasou por escrito antes do inicio do mesmo, que quedaría coa seguinte redacción. Terceiro, mentres non se faga no resto do Concello, o mesmo que se propón na contorna do Río dos Gafos, instamos a Xunta de Goberno local co ánimo de contribuir a que a cidadanía poida formar mellor a súa opinión sobre asuntos de interese, a transformar os que agora son valados publicitarios en valados informativos. Ata aquí o engadido, que pola súa vez require unha pequena exposición de motivos. Básicamente, trátase de non privar a cidadanía de noticias que sexan verdade e de interese xeral. E vou poñer algúns exemplos con protagonistas de distinta cor política. Todos de onte, porque non me deu tempo a preparar algo así coa prensa de hoxe. Por exemplo, valado número 1, Faro de Vigo.
El Estado frena la reforma del puente de Oburgo y 4 millones más en obras al no librar los fondos. Unha gran xestión de todos. Balado número 2. La Voz de Galicia. Un diputado del BNG rompe la foto del rey al intervenir en la tribuna del Parlamento. Gran machada. Balado número 3, Diario de Pontevedra. Lores mantén o pulso da compostaxe. Tamén cheira celulosa se temos que aguantala. Grande olfato, por certo. E todo isto escolmado na prensa de onte. Moitas gracias. Non había ningún de demagoxia barata de concelleiros, porque eu creo que é o que faltaba. Gran demagoxia barata dos concelleiros da corporación. Iso pode estar mañán posto. Vale. Moitas grazas, señor Rei Núñez. E señora Rei Martínez ten a palabra. Sí, yo vuelvo directamente a la moción. Por lo que yo entendí en disciplina, estas vallas están en terrenos privados y lo que hay es un vacío legal que permite su existencia. Por eso, aunque yo estoy de acuerdo en el fondo, sí que os pediría que en el punto número 2, donde dice que se ejecuten los trámites administrativos necesarios para que se desmonten o retiren de manera definitiva las vallas, que se cambiase por estudiar la posibilidad de ejecutar. Básicamente porque no podemos ejecutar nada directamente si no hay seguridad jurídica o si no hay una base que lo sustente. Y por otro lado, yo sí que pediría que el punto número 3 lo retiraseis o se pudiesen votar por separado, porque el Concello no tiene competencia alguna para transformar unas vallas publicitarias privadas o que están alquiladas por unas empresas. Eso, en todo caso, sería decisión de los propietarios o de las empresas que los tienen alquilados. Lo que sí podría hacer, en todo caso, el Ayuntamiento sería contratar la utilización de esas vallas, pero entiendo que sería un gasto excesivo de presupuesto y además habría que contar que esas vallas tienen unos contratos de alquiler que no sabemos tampoco qué periodo o qué plazo tienen. Por eso yo insisto, si aceptáis esa pequeña enmienda al punto número 2, votaremos a favor, pero no del punto número 3. Moitas grazas, señora Rei. Señor Fernández González, ten a palabra. Señor alcalde, brevemente, nós vamos a votar a favor da proposta do grupo de Marea porque compartimos a filosofía, non? Por tanto, estamos a favor de intentar que esos espacios estén para outras cousas e non con fins publicitarios. Pero hei de reconocer que estou un pouco perdido, non? Tanto co final de intervención do compañeiro de Marea, que non sei exactamente que quixo decir, como co punto este número 3 que nos presentan hoxe para completar a redacción da moción. A entendían mellor antes que agora, non? Porque si é certo que comparto o que dixo a concelleira de Ciudadanos, estamos actuando primeiro sobre un espacio privado e sobre todo que a posibilidade de transformar os balados publicitarios en balados informativos non sei se haberá que estudialo, incluso desde o punto de vista xurídico, porque non sei se iso é posible. Primeiro terían que ser do Concello para poder facelo, que non o son. Entón, eu creo que a filosofía é de retiralos e non de reconvertilos. Bueno, pero en todo caso, sexa como sexa, nós vamos a apoiar esta moción, aínda que nos gustaría que este terceiro punto fose retirado. Moitas grazas, señor Fernández González. Señor Martín González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, estamos asistiendo aquí a un jueguecito de los de Marea que aprovechan una moción y nos traen una enmienda en último momento para tirarle a usted de las orejas, señor alcalde. No, que el punto 3 de la moción que traen aquí en cuanto comienza el pleno, pues es una estrategia de Marea para, no sé qué rencillas hay entre Marea y el BNG últimamente y todo parece que ha sido una estrategia para tirarle a usted de las orejas. No sé, ya no se quedarán ambos de qué va el jueguecito. Pero bueno, en cualquier caso, la propuesta ya la presentaron también en el año 2016, no la negociaron en los presupuestos de ese año, no la negociaron tampoco en los presupuestos de este año y ahora vienen otra vez aquí también a jugar propuestillas, ¿no? Porque claro, dicen que tienen gran tamaño, que desnaturaliza, que son contradictorios, son grandes, que son un impacto, pero en cambio sí tienen publicidad
ya son válidos. Entonces, bueno, no vamos a entrar en este jueguecito que se traen ustedes con este tipo de mociones y negocien en condiciones, a ver si Marea acepta o no el desamor, por fin, que usted le manifiesta, y no vamos a participar de este juego. Al contrario que Marea lo decimos, y no nos vamos a levantar, vamos a permanecer aquí en el Pleno. Ya anunciamos nuestro voto en contra. Gracias. Gracias, señor Martín. Señora da Silva, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. O primeiro, antes de empezar a miña intervención respecto da moción que estamos aquí tratando, quería facer algunha consideración ao respecto do xa vivido en plenos anteriores e hoxe con moitísima máis intensidade sobre a frustración que algúns homes, membros desta corporación, deben ter cando constantemente temos que soportar comentarios machistas e faltas de respeto. Eu supoño que só pode ser entendido pola falta de madurez e pola falta de coñecemento e de preparación para exercer o cargo que desempeñan, porque senón é bastante difícil de entender, pero pleno tras pleno temos que aguantar comentarios machistas ao respecto das mulleres que formamos parte desta corporación e ao respecto de outras mulleres que non forman parte dela. Eu o que lle solicito a todos os membros desta corporación é que se non teñen capacidade para intervir nos plenos, a súa frustración que non la trasladen con ese tipo de comentarios machistas, senón evitando facer o uso da palabra. E agora vou á moción. E como hoxe levamos un pleno con tanto ánimo constructivo, incluso para estes balados, pois o que quería trasladar é que, sabendo das dificultades, porque os balados que estaban en espazos públicos, aínda sendo difícil porque eran concesións a empresas privadas, foronse retirando ao longo destos anos. E foi un traballo bastante tedioso dos concelleiros que nos distintos gobernos municipais foron tendo esta responsabilidade. Estes dos que estamos falando na moción inicialmente presentada, pois teñen outras características que fan que aínda sexa máis difícil. Nós, claro que queremos que se retiren eses balados, obviamente, igual que, bueno, pois calquer persoa que pase por ali que vexa que non pintan nada na contorna do Río dos Gafos e en outros espazos eses balados. O que pasa é que, bueno, nos aparece Marea agora con un terceiro punto que dificulta moitísimo. O noso ánimo era votar a favor dos dous puntos, sabendo que, bueno, que hai partes que están aí, que son de difícil execución, pero, bueno, o compromiso de facer os trámites necesarios para retiralos. Pero que o terceiro punto pon moi difícil este ánimo constructivo, porque, claro, que no terceiro punto nos fala de transformar en informativos uns balados publicitarios que non son públicos, que son propiedade privada. E, polo tanto, de votar a favor desto, nos veríamos na obriga de pagarde ás empresas propietarias deses usos, xa sexa porque son propietarios do balado, porque teñen o contrato publicitario, por facer eses paneis informativos que, por certo, serían difícil de explicar públicamente que cando estamos en contra de que eses balados estén, sin embargo, os utilizamos como soporte publicitario da información pública. A ver, eu entendo toda esta cousa que nos trouxo o señor Rei ao final da súa intervención sobre posibles usos deses balados, entendo perfectamente, máis no primeiro punto, dando di que se identifica a empresa ou empresas que explotan os distintos balados publicitarios. Eu creo que tamén Marea podía contribuir a identificar ese tipo de empresas, porque ten colocado publicidade electoral neses balados dos que está falando a moción. Entón, sobre algunha das empresas xa nos pode dar a información directamente e os servicios municipais non teñan que facer esa profunda investigación. En todo caso, eu o que lle solicito a Marea é que elimine o punto que presentou hoxe e votaríamos a favor dos dous puntos que estaban inicialmente incluídos na moción. De non ser así, con esta engadega do terceiro punto nos veríamos obligados a votar en contra precisamente porque coincidimos co espírito da moción inicial. É incoherente. Señora da Silva, señor Rei Núñez, ten a palabra. Bueno, ben, créame se lles digo que prefería non verme obrigado, como den algúns aquí, a falar aquí disto.
En todo caso, co apartado número 3 que introducíamos hoxe, teríamos a posibilidade de que uns valados destas características permitisen que no canto de facelo por medio de filtracións ocultas e a soviética a información flúa a plena luz. Digo porque esta semana non foi a primeira vez que se filtrou algo da vida privada de alguén co único propósito de atacalo por non ser adicto ou que poderíamos considerar o réxime aquí instaurado. Eu só lle preguntaría ao canalla que filtrou a cousa por que estes anos lles aforrou aos cidadáns os positivos por alcoholemia de membros destacados desta corporación, por exemplo, e tamén deberan tomar boa nota, os que pretenden impartir leccións de ética sabéndose que teñen condutas laborais difíciles de explicar. En todo caso, recollo a suxestión de Ciudadanos para cambiar o segundo punto da orde do día, a redacción, incluindo que se estude a posibilidade de executar os trámites administrativos e retiro o apartado número 3, co cal non deberían ter problemas en os que manifestaron que retirando ese apartado aprobarían a moción a facelo. Grazas, señor Rei Núñez. Está entendido o que votamos, señor secretario? Sí. Se engade a... Se elimina o terceiro e se engade unha proposta de Ciudadanos que non sei en que consiste, pero que todo o mundo sabe en que consiste, non? O terceiro retirada, non, entonces? Por lo tanto, sometemos a votación a... no, a que non o vira. Señora da Silva, ten a palabra. Grazas polos comentarios que se acaban de facer agora mesmo por parte do señor Rei. Aseguro, señor Rei, que entre os membros do Goberno Municipal do BNG non atopará a ninguén que faga ese tipo de filtracións. Nunca as fixo e nunca as fará. Igual debería vostede mirar un pouco máis cerca e ver no seu propio entorno. Sí, moi brevemente, porque penso que realmente o que procede é a que a Xunta de Goberno Local lance unha oferta pública de emprego para ampliar o CNI local ese de Mortadelo e Filemón, a Agencia de Información. E sería xusto que os colaboradores destes anos lles conten como méritos os servizos prestados. Non entendi nada, pero debe ser moi interesante. E entón vamos a votar a moción, que é do que se trata. Entón, non fai falta que explique outra vez, votamos o que votamos. Votos en contra da moción de María Pontevedra. Votos en contra? En contra, María Pontevedra 7, abstencións ningunha, votos a favor 17. Apróbase por maioría da corporación. E pasamos ao punto número 16, creo, que é o penúltimo, proposición do Grupo Municipal do BNG sobre proposición de lei para a protección e mellora do bosque autóctono e a loita contra os incendios forestales. Está dictaminado, señor secretario? Sí, está dictaminado. Ten a palabra o señor secretario para o dictamen. Perfecto. Perdón. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión do Pleno de Mobilidade, Infraestructuras, Obras e Servizos, en sesión que tuvo lugar o día 10 de abril de 2018, acordou dictaminar favorablemente por 4 votos a favor e 5 abstencións a moción do Grupo Municipal do BNG para apoio ás entidades Alianza para un rural galego vivo e cousa das raíces sobre proposición de lei por iniciativa legislativa popular para a protección e mellora dos hábitats de bosque autóctono, a racionalización da xestión do monte e a loita contra os incendios forestais. Votaron a favor os 4 concelleiros do Bloque Nacionalista Galego e abstivéronse o resto do membro da comisión. Gracias. Estaba falando o señor secretario e agora tócalle falar a señor Bará Torres. Grazas, alcalde. Señor alcalde, esta proposta ten que ver coa iniciativa legislativa popular de mellora do bosque autóctono, xestión racional do monte e loita contra os incendios, que é unha iniciativa promovida pola Federación Rural Galega, a Organización Galega de Comunidades de Montes, a DEGA, a CIGA e 60 colectivos máis de carácter ambiental, social, veciñal e profesional agrupados no movimento Cousa de Raíces.
o que están facendo unha campaña de recollida de apoios para poder levar esta iniciativa ao Parlamento e sometela a debate na Cámara. O que manifesta esta proposta é unha grande preocupación que entendemos que tamén está na sociedade polo despoboamento e abandono do rural, pola falta de ordenación do monte, pola degradación dos bosques autóctonos, pola forestación de terras agrarias, o monocultivo do eucalipto e, creo que a principal preocupación nestes momentos, a proliferación sen control e con cada vez maior gravidade de incendios forestais, dunha nova tipoloxía de incendios forestais que eu creo que nos debería preocupar seriamente, porque xa non ameaza só bens ou espazos forestais ou mesmo bens privados ou públicos, senón que é unha grave ameaza para as vidas humanas, como vimos este pasado outono en Galiza e tamén en Portugal. Esta iniciativa está a favor, polo tanto, dun modelo productivo sustentável, multifuncional e socialmente inclusivo e vai en contra dese deseño a favor do monocultivo do eucalipto e, en xeral, de monocultivo de especies de crecemento rápido, tanto no monte como en terras abandonadas, que, ademais, responde a intereses alleos ao país, porque é un deseño de política forestal en relación co monte e co agro que está ao servizo do lobby pasteiro e do lobby enerxético, que é o que leva 60 ou 70 anos potenciando este tipo de cultivos. Esta proposta, que ten ademais moito que ver co debate que está habendo agora na sociedade galega a respecto do plan forestal e tamén da Comisión de Estudo sobre os lumes, entendemos que mesmo está avalada esta proposta digo, porque aquí todo o mundo está falando, pois eu tamén calo, se quere falar aquí todo Dios. Sí, xa sei que lles amolou profundamente o que fixo no Parlamento, sei que lles amolou profundamente. E reitero, me ratifícome e manteño nese tipo de actos. Porque, ademais, se hai algo que hai que defender neste momento é a liberdade de expresión, os dereitos fundamentais que están seriamente ameazados no Estado español. Por lo tanto, ese era o sentido dese acto e farío as veces que fixese falta para defender eses dereitos ameazados. Pero, bueno, como lles proveu, ráñense. Digo que está tamén avalada esta proposta por organismos tan pouco sospeitosos como o mesmo Comité de Expertos do Goberno español, que lle acaba de dar un varapau a respecto, xa llo dera a respecto da variedade de nítens, non? Cando dixo que era unha especie exótica, expresión en expansión con alto risco de invasión e perigosa para a biodiversidade e funcionalidade do monte, agora acaba de dar tamén en xeral sobre as plantacións de eucalipto. E o informe realizado en Portugal a raíz dos incendios forestais con gravísimas e dramáticas consecuencias tamén alerta sobre a proliferación deste tipo de especies e, de feito, o goberno portugués xa aprobou medidas de control e limitación da expansión do eucalipto, co cal quedaremos aquí como un reducto, tal vez en Europa, de monopolio e monocultivo do eucalipto. Este tipo de política forestal ten graves consecuencias sociais e ambientais. De logo, ten un impacto brutal na paisaxe e nos recursos, por exemplo, a auga, tamén crea unha tendencia cara ao abandono agrario, o despoboamento, o declive do rural galego, cando se proclama a aposta polo rural e que a legislatura do rural resulta que vemos como se mantén e se potencia o abandono do rural. E, sobre todo, como decía, ten unha grave consecuencia nos incendios forestais porque o que se está promovendo é un auténtico cóctel explosivo, o cóctel da combinación de factores como ese abandono, o modelo forestal e a mudanza dos factores climáticos está promovendo unha auténtica ameaza, un perigo público
e un risco para a vida das persoas por ese novo tipo de incendios aos que fixen referencia. Fronte a iso, esta iniciativa aposta pola potenciación do bosque atlántico, que entendemos que ten múltiples beneficios, tanto a nivel productivo como social como ambiental, e que dá moitos servizos á sociedade e que se aposta nesta iniciativa por promover e apoiar con incentivos. Desde logo, o que estivemos vendo nestes últimos tempos é como o setarismo do Partido Popular levou a botar abaixo medidas avanzadas e positivas para transformar o modelo forestal e o modelo do Monte Galego e tamén a respecto da ordenación e do desenvolvemento do rural. Esas medidas foron adoptadas obedecendo intereses deses lobbies que queren buscar simplemente o beneficio en relación con o noso monte e con o noso agro, e iso levou, por exemplo, a que esteamos neste momento nas máis de 500.000 hectáreas de plantación de eucalipto, que supera e máis do dobre o que estaba previsto no Plan Forestal para o ano 2032, non para agora. Polo tanto, esta iniciativa, o que pretende fundamentalmente manifestar o apoio a esta iniciativa legislativa popular, é que poida ter o seu percorrido e a recollida de apoios ata o debate parlamentario. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Bará. Algúnha intervención ao respecto? Señor Moreira Ferro, ten a palabra. Sí, señor presidente, muchas gracias. Simplemente para anunciar que vamos a votar en contra, entre otras cosas, porque aquí se nos habla de apoyar una iniciativa legislativa que nos adjunta, con lo cual, ¿cómo vamos a votar algo que no conocemos? Esto es el ABC de la democracia, para votar, ¿no cree? Entonces, por ese motivo no vamos a votar. Y segundo motivo, porque como usted sabe o debería saber, en el Parlamento de Galicia se ha constituido una comisión forestal en la que usted ha podido participar y hacer propuestas y ahora se van a hacer las conclusiones. Yo creo que tenemos que estar ahí apoyando las propuestas del Parlamento de Galicia. Y volviendo a su introducción, ya despachado este tema, yo lo que le quiero decir, señor Bará, es que es usted muy valiente, claro, enfundado en la inmunidad parlamentaria y en la inviolabilidad parlamentaria que le corresponde como diputado, es usted muy valiente, la verdad, lo admiro, ¿no? Pero usted ha hecho eso en el Parlamento porque es diputado, tiene derecho a hacerlo, lo han elegido, los vecinos de Pontevedra le han votado, pero estoy convencido de que no le han votado para hacer eso, no lo dude, o al menos la inmensa mayoría estará dolida por lo que usted ha hecho, porque es una vergüenza como representante público que usted haya hecho eso. Y yo me siento dolido, me siento insultado, no solo como parlamentario, sino como vecino de Pontevedra, de ver que un vecino de Pontevedra, un representante de todos los vecinos de Pontevedra y de toda la provincia y de toda Galicia, haya rotos símbolos de unidad, de consenso, de democracia. Y yo creo que para defender la libertad de expresión no hace falta acudir a la provocación ni al insulto. Y creo que, hombre, si en España no hay libertad de expresión, Dios mío, yo no sé, le invito a viajar a ciertos países para que sepa realmente lo que es la falta de libertad de expresión. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señor Moreira. Si non hai moi brevemente, señor Bará, Señor Bará, que non é unha segunda intervención. Pouco. 3 minutos ainda dá tempo para decir algo. Imos alá. Ben, vostedes o que están é votando a oportunidade de debater, simplemente. Non estamos propoñendo aquí aprobar nada, senón abrir unha posibilidade de debater sobre esta cuestión. E mire, coa tecnoloxía que hai agora moi avanzada, busque vostede na web, encontrará aí sin problemas a iniciativa legislativa. O que pasa? Que vostedes teñen un concepto de democracia que cabe polo ollo dunha agulla, señor Moreira. Eu síntome moi orgulloso do que fixen e por que o fixen. Desde logo, o que me dá vergoña a min é a corrupción do Partido Popular, de que teñamos aí enfrente unha organización política que foi procesada e denunciada por corrupción, que son unha mafia de corrupción. Iso é o que me dá a min vergoña. Dame vergoña a utilización do aparato de Estado para perseguir ideas políticas e dame vergoña un presidente da Xunta que ten unha fotografía vergoñenta acompañado de narcotraficantes. Iso é o que me dá a min vergoña como demócrata. Eu, desde logo, non me van amedrentar para defender con todos os medios que teña a miña disposición a liberdade de expresión e os dereitos democráticos. E vostedes non, claro, porque o seu concepto de democracia, a vostedes a democracia queda aí moi grande, é un traxe que lle queda moi grande. E o que lle están dicindo os tribunais de toda Europa e o Tribunal Europeo de Dereitos Humanos é o que é a democracia. E dinlle que queimar unha foto do rei é un dereito democrático.
E eu xa dixen que pódeme gustar máis ou menos o acto, pero defendo que se poida facer, que se poida exercer ese dereito, porque o que di o Tribunal Europeo é que é o dereito a ir en contra da monarquía, a criticar e denunciar o papel e a función da monarquía. Exteriorízase a través dese acto. Para iso é a democracia, para poder expresar a discrepancia, a disidencia e a crítica política, incluso con actos como iso. Para iso é a democracia. Mire, vostedes admiran tanto aos Estados Unidos, pois ali a Constitución de Estados Unidos permite queimar a bandeira. E mire que son patriotas, Moitas grazas, señor Bará. Quedou claro a súa posición. Por lo tanto, é que eu, de verdad, que? Vou deixar falar. Señor Moreira. Gracias, señor presidente. Señor Bará, usted está completamente confundido y usted realmente es un cínico porque usted ha jurado o prometido lealtad al rey y es un falso, por imperativo legal ni nada. Pues si usted es coherente, lo que tiene que hacer es dejar el acta y no participar en las instituciones que existen gracias a la Constitución española. Usted es un cínico, un falso y un aprovechado del sistema. Me parece que vou a suspender este debate. Con todos os respetos, vou a exercer esta autoridade que me compete No me manda la policía, a Constitución. por favor. No hace falta que me mande la policía. Está perfectamente claro o posicionamento de todos os grupos. Non é motivo de debate esta cuestión. Por lo tanto, sometemos a votación o punto da orde do día, que é o seguinte. Votos en contra da proposta do BNG, o Partido Popular 7, abstencións, unha, votos a favor, eu creo que xa non sei se son 16, máis ou menos, contámonos despois. E pasamos ao punto seguinte, que é o punto número 17, proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para a creación de plazas de aparcamento exprés nas farmacias. Señor secretario, ten a palabra para o ditame da comisión, cando poida. Moi ben. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión do Pleno de Mobilidade, Infraestructuras e Servizos, en reunión que tuvo lugar o 13 de marzo de 2018, acordou ditaminar desfavorablemente a proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para a creación de plazas de aparcamento exprés nas farmacias, que con 4 votos en contra, 3 votos a favor e 2 abstencións, votaron a favor os 3 concelleiros do Partido 2 do Partido Popular e 1 do Partido Socialista, en contra os 4 concelleiros do Bloque Nacionalista Galego e abstencións dos concelleiros de María Rey Martínez de Grupo Cidáns e María del Carmen Moreira Martínez de María Pontevedra. Moitas gracias. Moitas grazas, señor secretario. Señor Martín González. Gracias, señor alcalde de nuevo. Bien, esta es una moción que creemos que es muy interesante, que es de su aplicación aquí en Pontevedra. Cuando hablamos de medicamentos, hablamos de productos de primera necesidad. Es cierto que en Pontevedra existen muchísimas plazas de servicios en las calles, pero después de hacer una comprobación diaria de si son efectivas en cuanto a la compra de un medicamento en una farmacia, hemos podido comprobar que no. Las plazas de servicios se usan habitualmente, tienen una duración máxima de 20 minutos y se utilizan pues, para todo. Entonces, para este caso en concreto, que consideramos que es más importante que a lo mejor otro tipo de gestiones, se puede hacer como se viene haciendo en otras ciudades e incluso existe una recomendación europea que así lo aconseja, que se dé preferencia a la adquisición de productos de primera necesidad, como son los medicamentos, pues para todos. Se trata, pues, de reservar un espacio público, como decía también antes el concejal don Demetrio, que no distingue entre clases, será un servicio público para todos. No hace falta poner una acera completa para ellos, simplemente con una plaza o dos por farmacia facilitaría las cosas a la mayor parte de las personas. Aquí en Pontevedra tenemos la suerte en el centro de poder hacerlo muchas veces andando, las distancias son cortas, pero si bien es cierto, muchísima gente del rural y las parroquias también se acercan a Pontevedra porque tienen que hacer uso de las farmacias. Muchísimas veces también hay personas mayores, la climatología y también muchísimas veces tenemos que hacerlo en horario nocturno, ¿no? Entonces, la defensa de la creación de las plazas viene en ese sentido. Y luego también
hay dos cuestiones que pueden suscitar dudas en los grupos, a lo visto de lo expuesto en la comisión informativa correspondiente. Una de ellas es, ya existen plazas de servicio. Bien, lo quiero aclarar. Las plazas de servicios, como he dicho antes, no son operativas ni eficaces para esta gestión y a partir de un horario se convierten en plazas de libre aparcamiento para todos. Es decir, es fácil comprobar como de noche, a partir de las 9 del horario, ya son ocupadas libremente como aparcamiento público y limitan esa función que queremos proponer hoy aquí, que sea exclusiva de las farmacias. ¿Qué quería decir más también? Otra duda que suscitó en concreto el Partido Socialista fue cómo controlamos el tiempo o qué tiempo se pone. Pues mire, consideramos es que no tienen que tener un tiempo. Ahí radica, ¿no? Tenemos que confiar en el buen hacer de las personas. Si decimos que es exclusivamente para la gestión en una farmacia, para la adquisición de un producto o de un medicamento, pues ese tiempo, el estrictamente necesario. La media en esta gestión viene siendo que sea una compra de 1 minuto, 2 minutos, 3 minutos. Si uno llega a la farmacia, aparca y hace la gestión, no llevará más de ese tiempo. Dudamos incluso que llegue a superar los 5 minutos. Es fácilmente comprobable y controlable, por lo tanto no precisa ser más estrictos en cuanto a eso. Y repito, es un servicio que se le ofrecería a todos y es para todos. Muchísimas gracias. Grazas. Non teño palabras pedidas, entón supoño que será que se somete o punto a votación. Sigo igual. Pois aquí ningunha. Para evaluarlle. Agora sí. Señor Mosquera, ten a palabra. Gracias, señora presidenta. Bos días a todos e a todas. Eu tardei tempo en captar a estrategia do Partido Popular, non? Recoñezo, non me din conta. Supoño que terá pasado tamén a outros membros desta corporación, non? Por exemplo, é evidente que o que nos deleita o señor Abeigón é simplemente unha cortina de fume para soltar os vivas e bravos a Constitución, a súa Civil e demais. O resto é encher, insultar un pouco e demais, pero exactamente claro, eso ten a súa trascendencia, obviamente, é unha estrategia francamente sutil. Como tamén supoño, que demos conta, estamos dando conta, por exemplo, que non poñan nunca a falar as dúas mulleres que teñen no grupo, é para protexelas, é unha defensa do feminismo, é que se metan e insulten dunha maneira soez, non a outras concelleiras, supoño que será para promocionalas. Supoño que será para promocionalas. A Anabel Gulías tuvo que escoitar que era a chica de Forcarei, verdad? E hoxe tuvo que escoitar que si gurú e non sei canto. Tuvo que escoitalo. Supoño que será para promocionalas. É unha estrategia extremadamente sutil. Se digo que a min costounos tempo de entender porque realmente é absolutamente fino. Como tamén a estrategia teñen perfectamente divididas as funcións do señor Martín, que ten unha misión trascendente nesta corporación, que é intentar meter, por un lado e por outro, algunha palanca ao modelo de mobilidade, ao modelo urbano que teóricamente se aceptan e ten un historial longo en este sentido. Pero vamos ao caso. O tema das farmacias é tan extraordinariamente sutil, tan extraordinariamente trascendente e sutil, que normalmente nas farmacias levanse cousas de moito peso. Casi sempre se levan cousas que cargan, pesadas, que obviamente necesitan ter o coche diante. Pois como se foran a buscar unha televisión, un saco de patacas. E seguimos ca mesma tal. Na moción empeza dicindo que o problema é que se eliminaron estacionamentos e ao final todo o problema é que se eliminaron estacionamentos, verdad? Mire, as farmacias vais a comprar cremas, maquillaxes, cosméticos, champús,
etc., e medicamentos. Vale. Supoño que xa terá pensado cal é o mecanismo para distinguir cando un cliente para, si entra, non se se crea esa plaza, si entra, verdad? Entón, facer un control, si foi a comprar un cosmético, foi comprar unha aspirina, non sei eu se necesita para eso, ou foi comprar un medicamento con outras características. Obviamente, estou facendo nesta clave para que se entenda hasta que punto chega, e si nas parroquias de por aquí ir á farmacia e ir á taberna. E claro, se un vai ali e vai á farmacia, á taberna, como se controla? Deixámolo ao bo criterio de cada un que vaya, que é o que estamos escoitando. Home, por favor, hai que ser un pouquiño máis serios, un pouquiño bastante máis serios. Está claro que se lle foi a man esa sutil estrategia que teñen e demais aí, no outro era que as ambulancias, agora é que a farmacia, pero claro, xa supérase, porque na ambulancia sí pode ir xente de nada, pero aquí, a farmacia, é que eu non sei onde está ese problema. Aquí, nas farmacias en que hai, e se está de garda, entran os coches e creo que nunca se multou a ningún, si pode facelo, nunca. Entón, non sei onde está o problema. Entón, se non existe o problema, que exactamente que é o que se pretende? Cargárseo é que despois o que vai á taberna, farmacia, pois que poida aparcar ali, despois ven, non, é que eu tamén trae a tarxeta de seguridade social, e absolutamente incontrolable, absolutamente incontrolable. Hai que ser un pouquiño máis serios, pero, repito, a estrategia é obvia que siguen unha sutileza, unha fine que mete medo, que é difícil de entender. Seamos un pouquiño máis serios, de verdad, porque isto, con iso que pode quedar bonito a farmacia. Eu non digo unha cousa, e mañán virán, pois eso, o que ten que levar un saco de patacas. Que ese sí que o necesita, porque levar un saco de patacas ao lombo é un pouco máis complicado que levar unhas aspirinas ao lombo. Bastante máis complicado. Entonces, creo que a moción, obviamente, non ten ningún sentido, vamos votar en contra, obviamente non vai ter ningún percorrido. Hasta onde se pudo, e xa ven, por exemplo, na Praza de España, chegan os coches, os que non van á farmacia poden estar levaron a multas, que van á farmacia, pois se lle deixa, non hai ningún problema. Como se deixa con outras cousas cando se pode. Ahora, crear esas plazas é que é absolutamente ridículo. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Mosquera. Señor Martín González, ten a palabra. Sí, moi breve. Señor Mosquera, aunque se aplique un carácter disuasorio al vehículo, no justifica lo que usted ha dicho para impedir estas plazas. Muchísima gente está en su domicilio o está en el rural y perfectamente coge el coche única y exclusivamente para ir a la farmacia. Eso que dice usted de similar farmacia con taberna no lo acabo de ver. De verdad, no. Yo no sé. Es más, hasta me resulta incompatible. Hasta me resulta incompatible. O sea, precisamente es lo contrario. O sea, es más, se le da un carácter, decimos que es el tiempo imprescindible, no es para cargarse ningún modelo ni fomentar el uso del coche, todo lo contrario. Hay gente mayor, hay gente necesitada, hay gente que deja a alguien en su casa porque tiene que acudir rápidamente a la farmacia. Y hay distancias, hay horas nocturnas, hay climatología que impide que esa gestión se haga ágil. Bueno. Y otra cosa, las patatas con las farmacias no tienen nada que ver. Para las patatas ya han creado ustedes plazas de carga y descarga. No tienen que utilizar las plazas de farmacia. Es fácilmente controlable. Cualquier persona que se ponga delante del vehículo ya ve si la persona sale o no sale a la farmacia, porque si viene de otro lado, ya se sabe que no ha hecho un buen uso de esta plaza en concreto, ¿no? Vamos, no veo yo esa analogía que usted hace con que el que va a comprar un medicamento, si toma también una copa, no lo acabo de ver. Pero bueno, y en cualquier caso, no es ni atacar ningún modelo ni fomentar el uso del vehículo, es todo lo contrario. O sea, el vehículo es que no dé vueltas, que no haya dificultades, que vaya muy concreto a hacer la gestión y se vaya en 1 minuto y medio. Es todo lo contrario. Bueno, pues nada. Procedemos a la votación, señor alcalde, porque non hai máis intervenciones. Moitas gracias, sí. No, é que non procede máis. Gracias. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra da proposta do Partido Popular.
Tú non votas? Estaba pensando... No, espera. Cantos somos? 12. 12. Abstencións? 4. Votos a favor? 7. Rexeítase por maior. María Rey, sí que. Tú que? A favor. 8. 8, está ben. Que non, está metida ali naquela esquina. Bueno, mocións urxentes non hai. E control e seguimento do Goberno local. Dación de conta do Plan Orzamentario a medio prazo 2019-21. Algúnha intervención ao respecto? Se non hai intervencións, dase por dado conta. Dación de conta ao expediente de modificación de crédito. Algúnha intervención? Non hai intervencións. Coñecemento, resolucións a decreto. Algúnha intervención? Tampouco hai intervencións. E punto número 21, interpelación do Grupo Municipal do Partido Popular ao señor alcalde en relación aos motivos polos que non recibe aos veciños da Rúa Eduardo Pondal con motivo da instalación de composteiros. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bueno, espero que me quiera escuchar. Si no me quiere escuchar o si le parece mal, yo creo que ya me tiene suficientemente identificado, pero si no le parece suficiente, yo tengo aquí mi DNI y pueden tomarme nota sin ningún problema. Señor Fernández Lores, usted alegó y puso como justificación para instalar composteros en la calle Eduardo Pondal que había 44 firmas de vecinos que querían que se instalaran. Bien, resulta que se instalaron, luego aparecieron más de 700 firmas que dicen que no les gusta o no quieren que se instale delante de sus casas, cosa que yo respeto y hasta, si me lo permite, hasta comprendo. Usted le hace caso a 44 firmas, pero no le hace caso a más de 700 firmas. Digo yo, ¿cuál es la diferencia en la cantidad de las firmas? Creo que es una pregunta que convendría que usted pudiera contestar aquí en el Pleno. Pero de usted se puede esperar cualquier cosa. También dijo en su momento que los vecinos de Monteporreiro lo querían, luego dijo que no, que es que ustedes habían equivocado, que pensaron que habían interpretado a la voluntad de los vecinos de una forma y se habían equivocado ustedes, y al final dieron marcha atrás. Le pregunto, ¿van a hacer lo mismo, van a decir lo mismo de esas 44 personas que firmaron a favor del compostaje de instalarlos en Eduardo Pondal? ¿Van a renegar? ¿Van a decir que no eran tales? ¿Es falso que hubiera 44 firmas? Luego, usted puso composteros delante de sus casas sin informarles, sin consultarles. Cuando los instalan, pues algo que a nosotros nos parece hasta normal, a usted no le parece normal, es que pidan ser escuchados sobre la conveniencia de ubicarlos donde han sido ubicados o no, simplemente eso. Le piden hablar con usted, que vaya usted allí, que lo reciban aquí, a usted o a alguna de sus concejales. Y en vez de ir usted, pues quien va allí es la policía local a tomarles nota de su DNI. Por cierto, desconozco si se ha filtrado ya el atestado de este asunto o lo tienen reservado para otro momento. Pero la pregunta, señor Fernández Lores, es ¿por qué no es capaz de escucharlos? Es lógico, a estos vecinos usted le ha puesto delante de su casa instalaciones de gestión de residuos y lo ha hecho sin autorización ambiental, sin autorización del órgano ambiental. Ellos se quejan y a usted le parece mal. ¿Quién es el raro aquí? ¿Quién es el raro? Y luego dice, lo que hemos leído en la prensa, es que usted dice a xente normal e sensata aposta por isto. Toda una declaración de intenciones y un calificativo a los vecinos que no apuestan por esto. Les ha dicho usted que son unos insensatos y que no son gente normal. Dejémoslo ahí. No vamos a buscar otro calificativo. Pero esto lo ha dicho usted, el alcalde de Pontevedra, a sus vecinos. Y yo me pregunto, ¿los más de 700 vecinos no son gente normal y son gente insensata? Luego vemos que protestan porque, bueno, ellos tienen una serie de cuestiones que no les gustan de estos composteros y la verdad es que hay quien dice que las condiciones de trabajo de este proceso de compostaje comprenden temperaturas de hasta 75 grados, atmósfera oxidante, elevada humedad relativa del aire, eventuales bajadas del pH hasta 5, etc. Y también hay quien dice que existe la posibilidad de salida de lixiviados por la base, así como la existencia de insectos, roedores, etc. Yo no sé qué opina usted de todo esto, pero hay gente que dice esto. Y
nos habla de que va a hacer una planta de compostaje y yo siempre digo que es la planta de compostaje más cara del mundo. Del mundo. ¿Por qué? Porque nos cuesta 25.000 euros al año y no existe. Y no hay planta de compostaje más cara que la que nos cuesta 25.000 euros al año y no existe. Esto es un timo absoluto, señor Fernández Lores. Por lo tanto, vemos que usted, ante las quejas, en vez de reaccionar con diálogo, pues reacciona como más composteros. Yo creo que los vecinos, no sé, a lo mejor me equivoco, pero creo que lo están tomando como una provocación. Y yo lo que le pido aquí es que explique las razones que esgrime usted para no escuchar algo tan sencillo como eso a los vecinos que le están pidiendo ser escuchados. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señor Moreira. En primeiro lugar, dicía a señor Moreira que eu agradezo moitísimo esta interpelación, igual que agradecín outras. Houve algunhas que as amenazou con elas, pois non as fixo, pero en principio agradezo as todas, porque me dá a ocasión de explicar claramente, e o que sí lle agradecería é que estuera atento ao que lle vou a decir, porque non vou a repetir. Nos estivemos traballando, todo o grupo estivemos traballando nesta interpelación do señor Moreira, que é o portavoz, en principio, do grupo mayoritario. Por lo tanto, traballámola moi seriamente e queremos respostarlle contundentemente e con argumentos a todas e cada unha das dúbidas que o Partido Popular ten. Por lo tanto, eu agradecería que me escoitara, porque non vou a repetir os argumentos. En primeiro lugar, decirlle que o tratamento dos residuos sólidos urbanos a través da compostaxe é un compromiso programático e electoral deste goberno e desta alcaldía. Isto que quere decir? Pois quere decir que nos dixemos que íbamos a apostar pola compostaxe na campaña electoral, non houve dúda ninguna, e que, se vexa como se vexa, tuvemos uns resultados que, se ben non son de maioría absoluta, son de maioría minoritaria, pero casi absoluta, e, desde logo, duplicamos prácticamente os votos do Partido Popular. Por lo tanto, nestes tempos nos que parece que na política vale todo, decir que se ten un máster ou non telo, cousas polo estilo, pois nós consideramos que é un valor esencial cumplir o prometido. E, polo tanto, non imos a renunciar a cumplir o prometido. Nos comprometémonos a traballar na compostaxe, recibimos unha votación que consideramos importante e mayoritaria, e, polo tanto, nos vamos a intentar cumplir o que prometemos. Entón, faremos todo o posible, e incluso, se me apurades ou se o señor Moreira me apura, casi o imposible para cumprir co noso compromiso de implantar a compostaxe. Poderemos tardar, que iso dixémolo sempre, uns meses máis, uns meses menos, pero mentras gobernemos este Concello seguiremos adiante coa implantación da compostaxe dos bioresiduos. E logo vamos a unha cousa que é así un tanto farragosa, pero que é interesante que o entenda ben. A Lei Estatal 22 de 2011, de 28 de xullo, de residuos e solos contaminados, en adiante chamaremoslle Lei Estatal de Residuos, o Plan Estatal Marco de Xestión de Residuos 2016 e 2022, en adiante PEMAR, aprobado polo Consello de Ministros 6 de novembro de 2015, o plan, que non é xeral, este Plan de Xestión de Residuos Urbanos de Galicia na súa versión inicial de 2011 e na súa actualización de 2014 fixan de xeito claro as normas e a senda pola que temos que camiñar na xestión de residuos urbanos. Isto ven un pouco a falar da directiva, que é unha directiva europea, pero que está traducida a nivel autonómico e a nivel estatal nunha legislación que obriga a ese cumprimento. Non é só a directiva europea, porque hai algún que non se me entera moito disso. A Lei Estatal de Residuos, no seu artigo 24, escribe o seguinte: as autoridades ambientais promoverán a compostaxe doméstica e comunitaria, as dúas. O PEMAR ten entre os seus obxectivos declarados o fomento da economía circular e o tratamento en proximidade daqueles residuos susceptibles de ser tratados. E para os que sempre defendemos a compostaxe, todo isto foi, en primeiro lugar, unha boa noticia
Pois por fin, tiñamos un marco legal a un impulso á compostaxe desde, mellor dito, é un impulso á compostaxe desde administracións superiores. Se me pregunta vostede, hubéramolo feito aínda que non houbera un marco legal? Pois probablemente sí, máis dificultoso, pero probablemente sí. A Lei de Residuos, o PEMAR e o Plan de Xestión de Residuos Sólidos Urbanos de Galicia marcan o obxectivo obligatorio de acadar o 50% de residuos urbanos que teñen que ser sometidos á preparación para reutilización ou reciclado para o ano 2020. Fíjese o que lle estou dicindo, 50%. Bueno, en Pontevedra, igual que en outras cidades, o 52%, porque o temos estudado, dos residuos urbanos son biorresiduos. 52% dos residuos urbanos na cidade de Pontevedra, igual que na maioría das cidades, son biorresiduos. Se a isto lle engadimos que a fracción resto irrecuperável para a reciclaxe, no mellor dos casos, que é superior a eso, non baixa dun 15%, teríamos que con unha utópica, porque é imposible, prácticamente, separación e reciclaxe do 100% do vidro, papel, envases, etc., nunca pasaríamos de ninguna maneira do 33% do peso total. Polo tanto, non chegaríamos nin ao 20% que é a situación actual. Así, pois, para poder cumplir a lei, non queda máis remedio que actuar sobre os biorresiduos. O sea, facer compostaxe, senón é imposible cumplir a lei que dice que o 50% teñen que ser tratados. Polo tanto, solamente o 33% no caso de non facer compostaxe sobre unha fracción que supón, neste caso, o 52% dos biorresiduos. Ben, así, con esta normativa, que ademais, como se ve, é xa relativamente antigua, estamos a falar de 2011, 2012, o marco legislativo mudou sustancialmente. E incluso Sogama, estes meus non me están atendendo, incluso Sogama, que anteriormente a estas normativas era feroz e agresiva enemiga da compostaxe, empezou a compostar de maneira individual, cunha compostaxe individual, desde o noso punto de vista, non ben xestionada, por certo, e deseñou unha planta industrial de compostaxe de biorresiduos que estaba no plan, escoite, isto é que é moi importante, porque logo despois hai que no este famoso, no plan de xestión de residuos urbanos de Galicia do ano 2011. No ano 2011, Sogama xa recollía unha planta de compostaxe de biorresiduos, que aínda que se saiba non entrou en funcionamento e tardará o seu en entrar. Nós temos que facer as cousas rapidamente, pero a Xunta pode esperar o que lle dé a gana, porque iso é entendible. O Ministerio de Medio Ambiente creou programas para fomentar a compostaxe individual e comunitaria. O Ministerio de Medio Ambiente. E vamos a dar unha información que ao mellor non a conoce. En Galicia están acollidos 3 concellos, eran 4. San Sadurniño, na Coruña, que goberna o BNG, Cerdedo e despois Cerdedo, Cotobade, e Allariz en Ourense. Agora son 3, Cerdedo, Cotobade, Allariz e San Sadurniño. Estes 3 concellos quero decir, están adheridos a ese plan do Ministerio. En Allariz xa hai composteiros comunitarios en medio urbano, como os de Pontevedra, pagados polo Ministerio de Medio Ambiente. Mira usted o que está dicindo. E en Cotobade e Cerdedo probablemente pronto saberá, porque están no mismo esquema. Eu creo que debería saber que o Plan Revitaliza da Diputación, o que tamén nós estamos adheridos, é unha versión mellorada deste programa financiado polo Ministerio. E
Tamén debería saber o señor Moreira que estes 3 concellos, Cerdedo, Cotobade tamén, teñen pedido asesoramento aos técnicos de Revitaliza. A vía da compostaxe, entre elas a compostaxe comunitaria, semella, polo tanto, imparable e que todas as forzas políticas, legislaron a favor dela, tamén da comunitaria, vale? Eu xa o dixen públicamente tamén, que pasa que se resaltan as cousas que interesan, non? Podo entender que haxa persoas que se opoñan. Eu podo entender que haxa persoas que se opoñan, por moitas razóns. Como entendo tamén de que hai xente que se opón aos límites de velocidade. Teñen todo o dereito do mundo, que pasa que hai que cumplilos, ou a pagar tributos, ou a que lles propien o que sea. Pero o que non podo entender de ninguna maneira é que unha forza política, e estamos falando do Partido Popular neste caso, que aprobou unhas normas, que as votou, que as fixo e as aprobou, tente sabotear a aplicación desas normas, que é o que están facendo ou que están facendo vostedes. O Partido Popular de Pontevedra, a pesar de todo isto, segue R en contra da compostaxe, porque suelen ir, a mí acórdame aquela canción de como se chamaba, de Xosé Afonso, que dicía a formiga no carreiro vai en sentido contrario. Ustedes tamén van sempre en sentido contrario de calquera avance que se queira facer nesta cidade. E ao Partido Popular de Pontevedra, digo de Pontevedra, mira que o estou dicindo claramente, dalle igual que o Ministerio de Medio Ambiente, que a Xunta, vayan na dirección de impulsar a compostaxe individual e a comunitaria, ou que os concellos de Cerdedo, Cotobade, Redondela, Bayona, Sanxenxo ou Mondariz Balneario, gobernados polo PP, vayan nesa línea porque ustedes van como a formiga no carreiro, sentido contrario. E esta forma de ir en dirección contraria, incluso ao seu propio partido, desde logo, podería sorprender a alguén. A nós non nos sorprende nada, porque, dada a súa trayectoria, señor Moreira, resultaba previsible, absolutamente previsible. Mire, polo ano 2002, mentres que o señor Telmo Martín estaba peatonalizando en Sanxenxo e Portonovo, o Partido Popular facía campañas e movilizacións contra a peatonalización de Pontevedra. Eso é unha realidade como a copa dun pino. Bueno, presentaron recurso judicial contra a peatonalización. Uns anos despois, e mentras a Xunta instalaba reductores de velocidade e pasos sobrelevados en Marín, gobernado polo PP, en Ponte Caldelas, gobernado polo PP, bueno, igual que o alcantarellado. O alcantarellado se pode poñer en Marín, pode se poñer en Ponte Caldelas, en todos os sitios. Non é competencia municipal. Aquí só é competencia municipal. No ano un anos despois dese 2002, o Partido Popular opoñíase frontalmente a poñer pasos elevados en Pontevedra, non en Ponte Caldelas nin en Marín. No ano 2017, mentras os alcaldes do Partido Popular instalaban lombos nas estradas provinciais, mira que hai miles de lombos instalados nas estradas provinciais, o Partido Popular montando manifestacións, apoiando manifestacións, incluso reventando cousas, porque se fixeron algunhas cosillas que, bueno, dos lombos instalados en Pontevedra, vale? Se quere que lle diga expresamente, dígolle verducido. Estamos outra vez na mesma tesitura que todo o anterior, en contra das determinacións propostas pola Unión Europea, do Estado e da Xunta, pretenden boicotear a compostaxe en Pontevedra desde o primeiro día. Todos os días. Mire, ao principio ustedes dixeron que estaban a favor da compostaxe en planta. Estaban a favor da compostaxe en planta, pero montaron unha guerra furibunda aos comuneiros de Canicouba por ceder os terrenos para esa planta. O sea, ustedes queren compostaxe en planta, pero sin terrenos para a planta. Vale. Cual é unha incoherencia como a copa dun pino. Vostede chegou a descalificar a compostaxe individual dicindo que era como volver aos porquiños nas casas. Públicamente, dixo. Volver a compostaxe individual é como aos porquiños. Queren que teñamos un porquiño en cada casa. Bueno,
que o moderno era outra cousa. O moderno é outra cousa, non é ter composteiros individuales. Bueno, pois agora din que defenden a compostaxe individual. Esa é a súa coherencia, claro. Deixaron facer, porque deixaron facer, sabe? Porque ao principio deixaron facer coa compostaxe comunitaria, vale? Porque eu creo, supoñémonos, porque alguén lle asegurou, tranquilos, deixalle poñer que como van cheirar, e van a vir todas as desgracias bíblicas, os do BNG que están poñendo eses composteiros comunitarios xa se meterán eles propiamente en apuros. E ao principio deixaron facer. Pero como non deron ningún problema os compostaxe comunitario, entón montaron vostedes o problema. Montaron vostedes. Montaron vostedes en todos os sitios. Bueno, montaron vostedes. A veces con algún compañero de viaxe, pero montaron vostedes. E con unha campaña, e aí vamos aos argumentos, basada nuns argumentos que non se sosteñen por ningún lado. Argumento legal primeiro. En ningún lugar da lei aparece que os composteiros comunitarios, mira que estou dicindo, en ningún lugar da lei aparece que os composteiros comunitarios precisen autorización da autoridade ambiental, neste caso da Xunta de Galicia. Nin tan siquera, non só autorización, senón nin tan siquera necesitan comunicación preceptiva. Porque, que se saiba, os residuos urbanos están catalogados como non perigosos. E sobre os non perigosos, a legislación di así. Artigo 29 da Lei Estatal de Residuos. Deberán presentar unha comunicación previa os que xeren máis de 1000 toneladas ano de residuos non perigosos. Punto. Isto é o que di a lei. E, polo tanto, ningún composteiro comunitario xenera semellante cifra de volumen. No caso de maior utilización, se chega a 50 toneladas ano. O sea, 20 veces menos que o que se lle pide o límite da lei. Polo tanto, non hai necesidade de autorización previa, nin tan siquera de comunicación previa. Pero, aínda por riba, os do Plan Revitaliza da Diputación, que dirixo o señor Mosqueira, non sei, verdad? Mosqueira, sí, é Mosqueira, o dos Mosqueira, de toda a vida, dos Mosqueira. Outra cousa que o apellido está deturpado como moitos outros. Sentán o señor Mosqueira, como quixeron ser escrupulosos, que fixeron unha comunicación á Xunta de Galicia. E foron funcionarios tanto da Consellería de Medio Ambiente como da Sanidade a inspeccionarlos. Polo tanto, ustedes están engañando a xente cando lle contan que precisa autorización para poñer un composteiro comunitario. E máis, algún desas persoas que lle dixo vostede que é así, claro, os pobres chegaron ali e foron á empresa que estaba colocando as bases e lle pediron autorización previa, á empresa das bases. As bases non ten nada que ver con composteiro. Lle pediron autorización previa. Argumento dos cheiros. En Pontevedra hai colocados 11 composteiros comunitarios e na provincia 61 composteiros. Casi todos levan máis dun ano funcionando. Varios deles chegan a 2 anos e ningún deles deu problemas de cheiros. E como non cheiran, na realidade, pois entón vamos a intentar, que van a inventar, non? Que van cheirar no futuro, cando veña o verán, cando veña o inverno, cando veña a primavera. Pero non cheira. E iso está comprobado e requete comprobado. Argumento das ratas, que deso saben ustedes moitísimo. Sempre preguntan sobre eso. Solamente o descoñecemento, que eu podo entender que a xente, que algunhas persoas non entendan, non entendan eso. Pero vos, ou ustedes, deberían entenderlo, non? As características das bases técnicas dos composteiros impiden que se poida opinar sobre esa cuestión, non? Porque por debaixo da base non poden entrar os roedores, non poden entrar porque hai unha malla antirroedores, absolutamente impenetrable, que se montan as bases así. Malla antirroedores.
Coño, por que a poñemos? Las atrae. Ai, la virgen. Hai unha malla entre roedores porque ya poñemos para que non vayan os roedores. Mira que é difícil de entender, a la virgen. Bueno. As paredes exteriores dos composteiros impiden que suban os roedores. Vale? E se a alguén se lle ocurrira botar un roedor por riba, porque podían botar a alguén un roedor por riba, só é a maneira, porque os roedores non voan, de momento, pode haber de todo, pero... Resulta que, se se botase un roedor por riba, como dixo moi ben o señor Moreira, como se chega a temperaturas de 65, 75, incluso máis grados, pois, dixo o señor Moreira, que se chegaba a 75, e nós xa sabíamos eso, pois lo matas, tío, porque a 75 lo matas, ou senón, transfórmalo en compost de roedor, pero en compost de roedor. Argumento dos insectos. O dos insectos é genial tamén. Tamén o mismo que anterior. A única maneira sería que a tapa non peche ben do composteiro, porque é imposible que se pecha ben a tapa, coas temperaturas que se acadan no couso, poida haber insecto, estes sí son voadores, que resista semejantes temperaturas. Penúltimo argumento, xa non sei cal é se é o penúltimo ou o último. Argumento de falta de información. Non, hai que explicarlo ben. Mas eu xa dixen que iba a explicarlo ben e lentamente. Argumento de falta de información. É de escoitar aos veciños de Eduardo Pondal, que é un dos que máis empleou el. Eduardo Pondal e aledaños. Mira, en relación á información dos veciños e as veciñas, é de todos coñecido que hubo unha reunión coa Asociación de Veciños en Eduardo Pondal, que foi quen solicitou a instalación de composteiros, e na que se lle comunicou que era necesario o compromiso de fogares para instalalo, por eso hai esas firmas para a instalación de composteiros. Despois hubo unha reunión informativa aberta, anunciada pola prensa e nos portais. E ali estaba, por exemplo, nesa reunión, o concelleiro José Luis Martín, que non se enterou por ningún outro convite máis que polo que saleu na prensa. Non fixemos convite especial para José Luis Martín, senón polos medios anteriores e a cartelería polo barrio. Bueno, ese protocolo de facer unha reunión, pedir que o demanden as comunidades, etc., pois é o que se está seguindo en todo o plan Revitaliza, e van colocados 61 centros en toda a provincia, en 22 concellos de toda a provincia, e esperamos ou sabemos que próximamente irán outros tantos. Pois en ningún dos 61 centros dos 22 concellos, incluídos os concellos do Partido Popular, hubo queixas por falta de información. En ningún. Todos están perfectamente informados. Los únicos que non estaban informados eran los de Pontevedra, fíjate que casualidad. Por lo tanto, agora hai problema de información. Cal é a diferencia entre os 61 composteiros comunitarios que hai ubicados en 22 concellos e os de Eduardo Pondal? Pois a única diferencia que hai deses composteiros comunitarios do Eduardo Pondal é que se meteu o Partido Popular polo medio. É a única. Encirrando a cuestión. Entón, a miña pregunta é que se non hai ningún problema en ningún sitio, máis que en Pontevedra, que teríamos que facer según o Partido Popular en Pontevedra para que non houbera problemas? Entón, a mí só se me ocurre unha cousa. Se me ocurre, hai que convocar reunións, e máis reunións, como aquelo da gula, comemos e comemos e comemos hasta perder o conocimiento, a partir de aí es gula. Eso decía o cura de Sete Coros. E aquí tamén, facemos reunións e reunións e reunións hasta que apareza un que se opoña a compostaxe ou dous, e entonces o que facemos é darlle a razón a ese que se opón, e, polo tanto, non ponemos composteiros. Esa é a forma de gobernar un concello, obviamente, porque cando hai unha persona que protesta, polo que sea, pois obviamente hai que facerlle caso a que protesta, non a grande maioría. E por que digo a grande maioría? Porque en canto colocamos os composteiros de Eduardo Pondal, se encheron en 15 días.
Quen vota? Vamos votar nós, vai o alcalde, viste o alcalde, non? Podes mandar o do CNI, que decía non sei quen aí, podes mandar ao CNI para vigilar a ver se o alcalde vai encher os composteiros. Hai unha demanda cada vez maior en moita ciudadanía porque quere compostar. E son centos as chamadas e as peticións individuais a todos os concelleiros cando empezades co compostaxe, cando lle dades pa diante este tema. Eso é a realidade. Vale? Polo tanto, obviamente non imos a facer eso. Reunións e reunións hasta que aparece un que se opone. Por lo tanto, a partir da solicitude, das sinaturas e das aportacións previstas ou comprobadas, as ubicacións escóllense con criterios estritamente técnicos. Cales son? Condicións topográficas, centralidade en relación cos aportantes, existencia de conexión á rede de auga para poder que a instalación teña todo o que ten que ter, e outros criterios que manexan os técnicos. O Concello, obviamente, o Concello toma unha decisión política e os técnicos executan esa decisión. En Eduardo Pondal hai un escrito seguido de firmas e tamén hai un escrito de escritos individuais con contido similar respecto al tema de recibir e dialogar. En ningún deses escritos se pide ninguna reunión ni entrevista. Ningún. Está no registro do Concello. Non se pide entrevista a ningún. Simplemente se presenta un escrito protestando polos composteiros comunitarios. Limítanse a solicitar a paralización da instalación. Ese é o que piden. Solicitan a paralización da instalación. Sin dar moitas explicacións. De por que se pide, bueno, a maiores dos motivos e dos medos que salen e se transmitiron públicamente por parte de ustedes, mayoritariamente. Bueno, polo tanto, vostedes terán que comprender que si hai veciños que piden composteiros, si se lle dou a información pertinente a quen quixo recibila, nós obviamente non imos paralizar ningunha instalación de composteiros. E tamén comprenderán vostedes que resulta complicado recibir ou ter unha reunión con quen non a solicita. Bueno, a mí me parou xente pola rúa e na entrada do Concello non se identificou e me contou unhas historias, eu lle contei outras, e reconoceron públicamente que me pararan. Bueno, logo despois dixeron unhas cousas que non era exactamente o que lle dixen. Pero, bueno, eso en todo caso son unha palabra deles coa miña, non? Pero falamos. E falaron outras persoas con concelleiros. E falaron. Peticións non hai. Si non hai, perdón, hai unha solicitude dun señor en Ponte Boleira. Nesa petición non fai ninguna crítica, nin preocupación, nin motivo. Simplemente pide unha cita con el alcalde. Punto. Logo dá un correo electrónico dunha empresa que non entendemos moito, pero, bueno, é igual. Pero aí sí que temos algo de un nome con quen poñeros en contacto para recibir. Estamos cansados de recibir a todo o mundo. E vamos a recibir a quen faga falta. Ora, claro, tema é pa qué. A única... Ui, que eu creo que aquí me perdín. Vale. Non hai ningunha petición máis que esa que está pendente que non saibamos. Ben, argumento da intervención policial. Iso é gracioso. O pasado mércoles en abril. A Policía de Pontevedra ten protocolos de actuación de acordo coa lei, incluída a lei Mordaza, que sigue igual en todos os casos. Vou poñer un exemplo. Hai uns meses había uns chavales de Galicia Nova que estaban facendo un mural en Rosalía de Castro nun muro de bloques, un mural de Rosalía nun muro de bloques, non de Rosalía, senón de Campolón. Ben. E desde o noso punto de vista estaban decentando un pouco. Pero, bueno, eso é, en todo caso, unha opinión. O caso é que unha persona chamou á policía local. Alguén chamou á policía local e a policía local, obviamente, acudeu, como non pode ser de outra maneira, non? Identificou os pintores e, como non tiña autorización, comunicou os feitos á subdelegación.
non vamos a contar en que acabou a cousa, creo que foi en multa, a subdelegación do goberno. Neste caso, a empresa que lle foron a preguntar se tiña autorización e que non lle deixaban traballar, unha obra pública contratada polo Concello que tiene su gracia, pois tamén chamou á policía local. Claro, chamou aos funcionarios, porque dice, a mí me encargaron esta obra o Concello e agora hai uns señores que non me la dejan hacer. E chamou a policía. E a policía chegou ali, identificou os que estaban intentando paralizar as obras e como é preceptivo, igual que no caso anterior, pois comunicou os feitos á subdelegación de goberno, exactamente igual que no caso anterior. Polo tanto, a policía actúa exactamente igual. Neste caso do intento de paralizar as obras en Eduardo Pondal, o Concello, dado que aceptan a un ben municipal, a maiores da obrigada comunicación á subdelegación de goberno, podería abrir un expediente sancionador aos que pararon transitoriamente as obras, porque están afectando un ben e, polo tanto, podo abrir un expediente sancionador a quen impide o funcionamento dunha obra. Algo absolutamente normal. Normal. Non estamos falando de ninguna cousa, porque ustedes, se os escoitan falar, dicen, oiga, los cuerpos represivos, dice, oiga, usted perdone. Son cousas diferentes. Cousas totalmente diferentes. Eu xa lle anuncio a vostedes que poden estar tranquilos que non lle vamos a abrir ningún expediente sancionador por eses motivos, de momento, vamos, obviamente. E non o faremos, entre outras cousas, porque a lei Mordaza aprobou no PP, non con o noso voto favorable, non? E aprobou en solitario en Madrid. E nós estamos en contra dela e tampouco, digamos que na medida en que poidamos, intentaremos non aplicala. Na medida en que poidamos, intentaremos non aplicala. Mira o que estou dicindo claramente, pero os protocolos da Policía Local son os mesmos para todos. E se actúan contra a determinación da lei Mordaza, o paquete lle pode caer á Policía Local tamén. Por lo tanto, nós decimos, non temos vontade política de abrir expedientes, pero en todo caso, se a cousa pasa e a Policía, pois, oiga, terán que cubrirse as espaldas. Por lo tanto, eu creo que queda claro, moi claro, que todos esos argumentos non son alá moi correctos, porque a compostaxe comunitaria está recollida, amparada e impulsada pola normativa. E a maioría desa normativa está aprobada polo Partido Popular. Non hai ilegalidades por falta de autorización, nin roedores, nin insectos, nin cheiros, nin ubicacións por decisións políticas, nin falta de información, nin non escoitar aos veciños. Mentira tamén. Nin actuación fora de lugar da policía. Ningún dos argumentos que vostedes están falando se cumplen en absoluto. Por lo tanto, eu creo que parten vostedes dun erro moi grave, e non sei se terá que ver eso con aquelo de... Eu creo que pensaron sempre que perderon a alcaldía co tema da empacadora de aí, non? E entón están obsesionados con eso. Entón, cando hai algo de residuos, entón montan unha bulla a ver se la ganamos ahora nosotros. E eu creo que están equivocados, non? Porque non perderon a alcaldía pola empacadora de Vilaboa, foi por outras cousas, vale? Nin a empacadora de Vilaboa era un composteiro comunitario, era outra cousa. E había outros agravios comparativos, un traslado de Vigo para aquí, unha utilización dun espacio de protección medioambiental, moitas máis cousas, non? Bueno, pero como se equivocaron, pois, claro, quixeron reeditala, equivocáronse, pasaron de 11 a 7 concelleiros. Bueno, claro, eu se coitei aquí no pleno, algún concelleiro do Partido Popular meterse con el Partido Socialista porque perder a concelleiros. Dixo, joder, dixo, pois cala a boca, tío, pues, tú podías estar caladiño, digo, porque pasaron de 11 a 7. Eu creo que persisten no erro, non? E, ademais, sobre todo, non ven unha cousa, que a maioría da población está a favor da compostaxe. E incluso os que vostedes lograron mover tamén din que están a favor da compostaxe. É un pouco difícil de entender porque están intentando paralizar o que estamos facendo. E solamente se queixan, dicindo eso que estamos a favor, por ubicacións. Se queixan pola ubicación.
está a 10 metros, estuviera a 11, estuviera a 12. Oiga, vamos a ser un pouco máis serios. En todo caso, son ubicacións que están decididas polos técnicos. Polo tanto, queridos amigos, non teño moito máis que dicir. Creo que lle respostei puntualmente a todas as súas dúbidas e a todas as súas preguntas, pero, bueno, como a usted non ten moito interés en escoitar nin atender razóns, pois seguirá igual coa mesma teima, pero, bueno, nos ao noso e ustedes ao seu, vale? Por lo tanto, moitas grazas polas preguntas e nada máis. Señor Moreira, quere decir algo máis? Gracias, señor presidente. Yo sí que tengo interés en escucharle. Me gustaría que el mismo interés lo tuviera usted con los vecinos. Y yo no tengo dudas con respecto a la posición que tenemos. Yo lo que tengo claro es que usted no da pie con bola. Y usted habla de que ganaron las elecciones y tenían un programa. Por supuesto, por supuesto. Yo no cuestiono su resultado electoral. Usted fue el más votado, gracias a eso es alcalde, y gracias a eso está actuando así. Ahora, yo le digo que el otro día usted lo vivió en primera persona, que ya le llamó algún votante de su partido que le dijo, yo le voté a usted, pero no para esto. Usted lo sabe. Esto salió en la radio. Y yo lo que cuestiono, señor Fernández Lores, que usted no se quiere enterar, o no sabe enterarse, o no quiere, no sé, ya tengo dudas, pero lo que cuestiono es su modo de actuar. Y me temo que, como siga así, se va a convertir usted en el flautista de Hamelín con todos los roedores detrás. Y usted fue el que sacó el tema de la empacadora de Vilaboa. Yo no estaba de aquella aquí, pero lo que sí me quedó claro es que Pontevedra no quería tratar ni recibir las basuras en Pontevedra. Eso fue lo que me quedó claro de todo aquello. Y ustedes tenían una opinión de aquello y ahora lo que quieren es esparcir los residuos orgánicos por toda la ciudad, por todo el centro. Y el compostaje lo defendemos. Parece que usted ahora descubre que estamos a favor del compostaje. Yo creo que usted no me escucha. Usted no me escucha. Desde que empezaron con el trilerismo de dónde montamos la planta de compostaje, desde el principio, puede ver las actas, dije, estamos a favor del compostaje, pero expónganos un plan. Díganos qué va a hacer, dónde va a poner la planta y la planta, donde la ponga, tenga el consenso de los vecinos. Me lo sé de memoria, porque lo repetía todos los días y veo que usted no se enteraba. No estaba atento usted, señor Fernández Lores. Fíjese si estamos a favor, que donde gobernamos, en la Xunta de Galicia, lo estamos potenciando en Sogama. Se va a hacer una planta de compostaje y esa se va a hacer. Esa tiene proyecto y tiene licencia y tiene todo. No se va a esparcir la porquería por Galicia, se va a concentrar en Sogama. Y usted lo sabe. Y Sogama apuesta por el compostaje individual. Individual. Y si quiere un compostero de Sogama, pues hasta le puedo hacer yo una gestión y pedírselo, a ver si nos lo dan. Individual, amigo mío. Y luego empieza con tergiversaciones. Ahora se non fala de directiva. Ya cuidado. Ya no habla de la directiva. No sé qué es la directiva. A lo mejor es una señora que está en la Unión Europea que es directiva. Pero ahora ya no habla de la directiva. Ahora habla de la legislación española. Y dice que el 50% hay que reciclar el 50% de residuos urbanos. Y usted confunda a la gente. ¿Hay algún problema? Usted confunda a la gente diciéndoles que hai que reciclar o 50% da basura orgánica. Mentira, les está mintiendo. Yo no sé si lo sabe usted o le está engañando el señor Mosquera, pero no es verdad, señor Fernández Lores, que no le engañen. El 50% de residuos domésticos y comerciales no es lo mismo. A ver si lo entiende. Un papel tisú, un Kleenex, es un residuo doméstico, pero no se puede compostar. Entonces, no confundan a la gente. Y hablando de reciclar, usted lo que debería mirar son otras cosas, que está dejando de ganar dinero para el concello y se lo están llevando otros. Debería usted mirar qué pasa con el cartón en Pontevedra y quién lo está recogiendo. Y quién se está llevando el dinero, a pesar de que lo pagamos todos los vecinos de Pontevedra. Fiscalice eso. Mande a la policía a investigar eso. ¿Por qué no estamos obteniendo más recursos y más ingresos por la gestión de vidrio? ¿Y por qué no estamos obteniendo más recursos por la gestión del papel? Porque hay casos que se han dicho alguna vez en los que se ha detectado que esto al final se mezcla todo. Y una fuente de ingresos para el concello, y usted lo sabe porque tiene un estudio de la Gare Soca que se lo explica de hace unos años, que se puede incrementar, incluso duplicar lo que está recibiendo el concello de Pontevedra por estos desperdicios, por estos residuos.
Entonces, mire qué pasa con el carbón. Dese una vuelta por la ciudad, varios días, en una semana ya se da cuenta de lo que está pasando. ¿Vale? Porque estamos pagando por gestionar el cartón y no lo estamos generando, no lo estamos recuperando nosotros, ese dinero. De verdad, no confunda con la legislación, con la directiva, y usted está instalando instalaciones de gestión de residuos sin autorización ambiental. Y esto no lo digo yo, esto lo dice el órgano ambiental, que es la Xunta de Galicia, la Consellería de Medio Ambiente, y lo dice el Ministerio. Estas instalaciones necesitan autorización ambiental. Pero claro, si ustedes rompen una foto del rey, vamos, no me quiero imaginar lo que hacen con la Consellería de Medio Ambiente, con lo que diga. Vamos, lo harán trizas. Y así es lo que está pasando. Ahora, que haga algún vecino una instalación de gestión de residuos sin autorización. A ver qué hace usted. Eso es lo que usted tiene doble vara de medir consigo mismo. Y todo esto que nos ha contado usted, señor Fernández Lores, está muy bien. Yo no sé si tiene usted un máster en basuras, pero usted lo que no quiere hablar es de los vecinos. No quiere hablar de los vecinos. Usted prefiere tenerlos calladitos. Hoy hemos descubierto una cosa muy interesante, que es que, según el señor Fernández Lores, la basura no huele. Creo que usted debería estar nominado para Premio Nobel como mínimo, porque esto es un descubrimiento que, desde luego, estábamos todos equivocados durante generaciones y mire usted lo que ha descubierto. La basura no huele. Y le repito la pregunta, ¿cuándo va usted a recibir a los vecinos? Y usted es una persona que se mueve por los medios de comunicación. Entonces no me diga que no hay escritos, porque al menos ya ha reconocido que hay uno, pero si no hay escritos, usted lo ve en los periódicos, que hay vecinos que están esperando hablar con usted. Hombre, ¿qué problema tenía usted en vez de ir que fuera la policía? ¿Sabe lo que tenía que pasar para que no fuera la policía? Que fuera usted. Si usted va allí, no hay que llamar a la policía ni nada, pero usted no quiso ir, ni usted ni ninguno de ellos. Yo comprendo que usted está poco aquí, pero ni usted ni ninguno de sus concejales fue allí. Y luego dice que los que no apuestan por eso son unos insensatos y no son normales. Esto es lo que dice el alcalde de Pontevedra sobre los vecinos de Pontevedra que le han hecho alcalde. Y claro, cuando va aquí la policía, dicen que es que seguimos un protocolo. Hay un protocolo y tiene que ir la policía. Señor Moreira, usted no se entera. Pero claro, cuando va la policía cumpliendo una orden judicial en otros sitios, entonces es policía represora. ¿Se da cuenta usted, señor Fernández Lores, de lo fácil que es perder la credibilidad? ¿Se da cuenta? Y yo le leí aquí una serie de cuestiones que creo que me las inventé yo. Y le leí, las condiciones de trabajo del proceso de compostaje comprenden temperaturas de hasta 75 grados. Usted dice que máis. A atmósfera oxidante, elevada humidade relativa do aire, eventuais baixadas do pH T5. Ademais, o Concello ten informado acerca da posibilidade de salida de lixiviados pola base, así como a existencia de insectos, roedores, etc. Le repito, o Concello ten informado acerca da posibilidade de salida de lixiviados pola base, así como a existencia de insectos, roedores, etc. Quen fala de ratas aquí? Sabe onde vienen isto? Sabe onde ven? Non lle apuntou o señor Mosquera? Pois isto está no pliego de prescripcións técnicas da compra dos composteiros, documento feito por vostedes e aprobado por vostedes en Xunta de Goberno. Son vostedes os que din que hai roedores e insectos, non o digo eu, pero se non falei de roedores. E, señor Fernández Lores, yo non podo presumir de ser un experto en basura, lo siento. Usted de eso sabe más, bastante más. Y le insisto en que usted trabaja sobre una falsedad. Luego dice que hay ahorro. ¿Qué ahorro, hombre? Si estamos gastando más que nunca, mandar más basura que nunca a Sogama. Y luego es tan incauto que me pone el ejemplo de Cerdedo de Cotobade. Pues en Cerdedo de Cotobade están mandando menos basura en Sogama. ¿Por qué? Porque el Cerdedo de Cotobade lo están haciendo bien. Ahí sí que están compostando bien. Y está en el plan del Ministerio, no está en el Revitaliza, este negociete del cual un día hablaremos, de este agujero. Hoy no toca porque eso da, vamos, para unas cuantas horas. El negociete que están montando ustedes con el compostaje. Pero de eso hablamos otro día, porque como afecta también a otra administración y a sus socios, creo que es bueno que también puedan intervenir. Y tergiversa toda la legislación de la Unión Europea. Ustedes lo cortaron en Monteporreiro, luego dijeron que lo iban a instalar en Campolongo no lo instalaron, ya me explicarán por qué, y de repente lo instalan en Eduardo Pondal. Oye, pero ¿usted qué guión tiene de todo esto? ¿Qué guión tiene? Usted anda engañando a la gente, le dice, mira para Campolongo que lo vamos a instalar allí, de repente lo meto en Eduardo Pondal. Esto es un trilero, señor Fernández Lores. Y hombre, tiene cierta gracia a veces este tipo de bromas, pero cuando uno le pone la basura delante de su casa, a mí no me haría ninguna gracia. No, a usted le hace gracia. Usted está riendo, sí. Está riendo de los vecinos.
Y me da pena, pues a mí me dan pena los vecinos, ¿qué quiere que le diga? Y yo le dije que esperábamos, se lo dije en este pleno, en otra interpelación que usted agradece tanto, pues le haré más, porque ya que lo agradece, se las voy a dar. Y usted dijo, perdón, dije yo, le dije que esperábamos que usted aprendiera de la experiencia de Monteporreiro y que esto no volviera a ocurrir, y así se lo dije. Y no ha aprendido nada, nada. Fue Monteporreiro, luego Eduardo Pondal, luego Camino de Ferro, luego Ponte Bolera. Está usted tropezando 4 veces en la misma piedra y no se da cuenta. No se da cuenta. Entonces no diga que andamos moviendo nada. No andamos moviendo nada porque, hombre, o mucho poder de convocatoria tenemos porque en 4 días 700 firmas, vamos, eso no lo consiguen ustedes. Y lo que le digo es que escucha a los vecinos y es una pregunta que no atiende usted. Y lo que le pregunto es por qué no lo recibe, porque le consta, no me diga que es que no hay ningún escrito, mire bien los escritos, consta que hay firmas y si no, tiene usted los periódicos que sé que los lee. Además sé que me buscan a mí en todo lo que salgo y todo lo que digo, que lo puntean, porque me han dicho aquí frases literales mías y para mí es un honor que ustedes me sigan. Pero eso no es lo importante es que los vecinos de Pontevedra que votaron al alcalde de Pontevedra están viendo cómo el alcalde de Pontevedra no les escucha. Tiene que haber reciprocidad. Nada más y muchas gracias, señor presidente. Pero eso xa é unha norma. O sea, cando lle explicas a legislación, lle lees as leis, non valen. Claro, é imposible debatir con vostede. Non? Eu, en todo caso, agradecerlle que se preocupe polos meus votantes ou polos nosos votantes. Home, non é de creer. Non é de creer. Porque, claro, que a xente diga que non nos vota, estaría encantado. Usted estaría encantado se a xente que nos votou non nos volva a votar. Estaría encantado. Por lo tanto, non é de creer a súa preocupación. E logo, eu tampouco me atrevo a darlle consellos. De verdade, eu digo que non me atrevo a darlle consellos. Porque sería dunha prepotencia grande. Pero eu creo que se están equivocando sistemáticamente. Calculan máis, non? Calculan mal, e logo pensan que teñen aí agarrado un oso, un cacho carne, teñen un oso que é indestructible. Non ten, o sea, caen sempre no mismo erro. E logo, pois, o de dicir, yo estaba a favor de la peatonalización, estaba a favor de la seguridad vial, estaba a favor del compostaje. Oiga, pero de quen se cree? O sea, si estuvieron amenazando que a planta de compostaxe iba para todas as parroquias, hombre. E estuvieron movendo a xente en todas as parroquias para que non fuera a planta de compostaje para allí. E cando foi para Canicovas, levaron, iba a decir, un carallo como un camión. Directamente. Pero siguen na misma. Vale? Siguen na misma inventando cousas, e, bueno, pois alá ustedes. En todo caso, eu teño a conciencia tranquila, porque contestei a todas as súas preguntas. A todas e cada unha das súas preguntas. E con argumentos e con legislación. E se usted non me escoita, pois non me escoita, que llevo a facer? Xa yo dixen, eu xa sabía que non iba a escoitar. Pois eu xa avisei ao principio. Sigue con o mesmo rollo, sigue con o mesmo rollo. E eu, con todos os respetos, eu creo que non está en condiciones usted de subirse un pouco a nada, non? Con todo o respeto, non está en condicións de subirse a nada. E eu non quero meter o dedo no ollo de nada, pero non está usted en condicións de meterse con nada. Non sei se me entende. Claro, eu prefiero calar a boca, pero non está en condicións. Claro, entón, poñerse aí en plan chulo que llevamos, oiga, non está usted en esas condicións. Bueno, en todo caso, eu non teño nada máis que decir e non sei, se non hai máis preguntas e tal, levantamos a sesión. Aí sí que hai preguntas. Bueno, xa me parecía moito. Bueno, entón pasamos ao apartado de rogos e preguntas. Ou preguntas, perdón. Primeiro, preguntas. Primeiro, preguntas. Quen ten que fazer alguna pregunta? Nadie. Por lo tanto, pasamos a rogos. Señora Teso. Moitas grazas, señor alcalde. Boa tarde xa, casi a todos, non? Bueno, este rogo é espontáneo. Quería rogarlle ao señor Mosquera que non fale por nós, que garde o seu machismo paternalista para defender as súas compañeiras cando lles faga falta, aínda que sei que saben defenderse soliñas. Xa que quere defender algo, pudo vostede defender que o alcalde me deixara falar cando pedín a palabra por alusións.
que non sería por non deixar falar aos demais. O resto dos membros desta corporación hoxe falaron cando quixeron, como por exemplo o señor este que tuvo que romper unha foto para poder sair na prensa, porque darse conta de que está moito sociño e precisa atención. De todos os xeitos, o señor Mosquera, quero informalo de que as mulleres do PP sabemos defendernos solas e non nos fai falta ninguén. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Teso. Pido as miñas disculpas por non deixar a decir cousas tan importantes. Será a última vez que ocurra eso. Lle deixarei falar todo o que queira. Non vai a ser que sea a excusa esa para... Señora Beigón, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Después del receso del último pleno, del pleno del mes pasado, nuevamente queremos trasladarle la petición de los vecinos de la calle Castelao, que insisten en la necesidad de que se les repongan los contenedores de basura que se habían retirado en la citada calle y que después de estar pidiéndolos cerca de 1 año y medio, a día de hoy siguen sin estar instalados. Yo, la verdad, señor alcalde, no sé cómo pedírselo. Llevo más de 1 año y medio pidiéndoselo y creo que me queda otro año. En cualquier caso, si quiere que para el próximo pleno le redacte una poesía o le componga una canción, si esta es la solución, no tendré ningún inconveniente en ponerme a ello. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Abeigón. Señora da Silva, ten a palabra. Moi brevemente, é simplemente para deixar tranquilo o señor Abeigón o respecto dese rogo que reitera pleno tras pleno tras pleno, pero, bueno, primeiro teremos que preguntarlles a todos os veciños desa rúa se queren que volvan os colectores pa diante da súa porta.